Ben, moi bo día. Imos a comezo esta sesión plenaria e, infelizmente, como acontece de maneira demasiado habitual, imos guardar un minuto de silencio polas vítimas de violencia machista. Ben, e antes de iniciar o que é a orde do día concreta da sesión plenaria, hai dúas peticións para intervir no pleno. A primeira de José Manuel López Vilas como presidente da plataforma Santa Marta Segura, ao abeiro das proposicións en que imos falar da inseguridade cidadá no barrio e as mortes por sobredosis. Cando queira, ten 5 minutos. Buenos días a todos, soy Alfonso López, no soy el presidente de la plataforma y hoy me han prestado la voz para intervenir, o en todo caso me han pedido prestada la voz para intervenir en este pleno. Hoxe, señora alcaldesa, Espere un minuto, vamos a pedir que paren as obras porque... Espere un minuto. Se escoita mal, non? Pouco. Espere un minuto antes de comezar, senón... Vale. Pode comezar xa cando queira. Moi ben, excelentísima señora alcaldesa, señores e señoras concelleiros, hoxe non veño na miña condición de abogado, non veño na miña condición de persoa especialmente vencellada ao mundo do deporte na cidade de Santiago de Compostela, veño en nome dunha plataforma, veño como cidadán de Compostela, como cidadán do barrio de Santa Marta, veño a que polo menos escoiten e atendan e podan actuar ante o grave problema que se está dando non só no barrio de Santa Marta, senón na cidade de Santiago de Compostela. O primeiro que quero salientar é darlles as grazas a todos porque me escoiten, porque teña a posibilidade de intervir neste pleno, pero máis se cabe porque me atendan e que se tomen cartas no asunto, porque a situación que estamos vivindo na cidade e no barrio de Santa Marta é especialmente grave e creemos que todos temos que poñer o noso grao de arena para solucionar o problema. Señora alcaldesa, falo en nome de cidadáns de Santiago de Compostela, en nome do barrio de Santa Marta, en nome dunha plataforma que entendo está perfectamente legitimada polo feito de acadar 5.700 firmas nun período de 20 días. Falo nese nome. O problema que hai agora mesmo no barrio de Santa Marta e tamén na cidade é un problema moi grave. Estamos un poquinho fartos de escoitar boas palabras, de chamar a todas as portas e que non se tomen ningún tipo de medidas, polo menos visibles,
que podan acabar con esta verdadeira lacra que está asolando a cidade. Señora alcaldesa, é un problema coñecido, é un problema atemporal, leva moitísimo tempo, non podemos acusala nin a vostede nin a ningún outro membro da corporación, a vida conta que leva moitísimo tempo unhas vivendas vendendo droga no barrio, neste caso de Santa Marta. É un problema dramático, pois non se lle pode chamar de outra forma a que nunha vivenda plenamente identificada, dende fai moitos anos, décadas, se venda morte e destrucción. Este problema creo particularmente que está mal enfocado, porque toda a cidade pensa que se circunscribe a unha zona onde vivimos unha serie de persoas, cidadáns como todos os de Compostela, con un alto poder adquisitivo, circunstancia que é totalmente non verídica, hai de todo nese barrio, pero sobre todo o error que detecto es que creen que es un problema que se circunscribe al barrio de Santa Marta. Es un problema de ciudad, señora alcaldesa, y le explico por qué. Es muy sencillo de entender, desde dos puntos de vista. Es un problema de ciudad porque estamos acostumbrados, vivamos en el barrio al que vivamos, a ver toxicómanos en nuestra ciudad que van hacia el llamado supermercado de la droga. Y es un problema de ciudad, señora alcaldesa, porque solo hay que fijarse, ayer lo hice y es un ejercicio muy fácil de hacer, el acudir a la avenida Rosalía de Castro. En la avenida Rosalía de Castro confluyen dos tipos de peregrinos, señora alcaldesa. Los que van a ver al apóstol, los que llegan a Santiago para ver al apóstol, y los que bajan a San Ignacio de Loyola, al mal llamado Banco do Pobre, a comprar droga. Los dos peregrinos confluyen en esta ciudad, si bien los flujos son diferentes. Los peregrinos que van a abrazar al apóstol menguan en el momento que es invierno en la ciudad. Los peregrinos que van a acudir por su dosis diaria o a coger para poder repartir en otros puntos de la ciudad la droga, menguan solo cuando hay algo de presión policial. Pero al fin y al cabo, lo que tenemos que entender, y por ello estoy aquí, es que no se trata de un problema del barrio de Santa Marta. Hay una plataforma en Santa Marta que defiende la seguridad y que se radiquen esos puntos de droga, pero es un problema de ciudad. Y desde el momento que seamos capaces de comprenderlo, tendremos la esfera plena para poder atajar y buscar soluciones para esta ciudad. Es por ello que estoy aquí. Por otra parte, señora alcaldesa, he de decir, bueno, que me queda muy poco tiempo, que se trata de un problema típico, habida cuenta de que en otros pisos donde la ciudad se vende droga, todos los vecinos están en contra. San Ignacio de Loyola, en esta barriada no hemos encontrado a nadie que haya querido participar o manifestarse en contra de una actividad delictiva que se lleva llevando a cabo muchísimos años. Y sobre todo, señora alcaldesa, es un problema muy grave. Tenemos encima de la mesa, en un plazo de 3 semanas, la muerte de 2 toxicómanos, que yo creo que son, junto a nosotros, a los vecinos de Compostela, los principales víctimas inocentes de este tráfico de drogas impune durante muchos años en la ciudad de Santiago. Y tenemos que pensar en ellos. 2 personas han muerto, niños se han pinchado con jeringuillas, niños conviven a diario, personas mayores y niños, con toxicómanos, hay hurtos, hay peleas y debemos atajarlo. Como me queda muy poco tiempo, he de abreviar. Pero respecto a las medidas que instamos y que aquí venimos a solicitar, señalar 2 o 3. La primera, evidentemente, no le compete a usted, no, por lo menos directamente. Me refiero a las medidas policiales en cuanto a la Policía Nacional como garante de la seguridad ciudadana. A veces, después de haber hablado en multitud de ocasiones con ellos, sinceramente, señora alcaldesa, parece algo rayano en la omisión de perseguir delitos, porque no es comprensible que cada 5 minutos se cometa un delito contra la salud pública en nuestro barrio y lo hagan de esa manera tan impune para su único lucro y regocijo. Porque está claro lo que existe allí, lo que no está claro es por qué no se actúa allí. Y eso nos llama poderosamente la atención. ¿Por qué usted puede actuar indirectamente? Pues porque como alcaldesa, como regidora de este concello, creemos que le compete el impulsar a estas fuerzas del orden, dependientes del gobierno de la nación,
que entren y que hagan operaciones como se hacen en todos los sitios. El otro día vimos una muy llamativa, extremadamente llamativa en Villagarcía, pero son dos circunstancias que aquí en Santiago de Compostela no se han dado, señora alcaldesa, y no entendemos el motivo. ¿Cuáles son las medidas que sí que directamente le competen? Pues me voy a referir simplemente y abreviando a dos. La primera es bien conocida. La UMAD, en los últimos años, la Unidad Municipal de Atención al Drogodependiente perdió prácticamente su virtualidad. La perdió por ineficacia, por falta de personal, por falta de presupuesto o por lo que fuere, me da igual. Y ahora está transferida al Sergas. ¿Por qué digo esto? Creemos que debe haber un plan local destinado a ayudar a estas personas drogodependientes a que salgan de la droga. Creemos que es más importante destinar partidas a este plan local, habida cuenta de que ahora la UMAD está con el Sergas, que no, a lo mejor, a subvencionar fiestas y fastos que pueden incluso fácilmente obtener financiación privada. Esta sería una de las primeras medidas que yo propondría y que yo propongo en este acto. La segunda, señora alcaldesa, y creo que también es muy importante, es la actuación de la policía local. Y le explico cuál. No es una idea de alguien que conozca el mundo del derecho, es una idea normal. Si la policía local actúa, igual que lo ha actuado en los bajos de mi edificio, cuando han intentado pincharse y les han intervenido la droga, ¿por qué no lo hace a diario? Si diariamente una patrulla de la policía local se aposta en las inmediaciones del barrio de San Ignacio de Loyola y aquellos que van a cargar la mochila o que van a consumir droga se les incauta la misma al momento, da igual que incluso le hagan la infracción administrativa porque no la vamos a cobrar en el municipio, pero cuando menos, si día a día sienten esa presión, pues dejarán de consumir o intentaremos que dejen de consumir. Dos últimas cosas, señora alcaldesa, para concluir. E si ten que rematar porque leva casi o dobre do tempo. Teño que rematar. Quero contarlle unha historia, é moi breve. É unha persoa que estudou comigo que fai 1 ano e medio alugou un piso no meu edificio, no 5º piso. Eu non me lembraba dela, estudou comigo na Facultade de Dereito. O seu fillo ten 16 anos. En lugar, isto é unha historia totalmente verídica, en lugar de ir a comprar o Carrefour Express que acaban de abrir na Avenida de Barcelona a Leite, vai a comprar cocaína con 16 anos o Banco do Pobre. Xa están as institucións intentando axudar este rapaz, pero isto é unha evidencia do que temos que combatir. Ano 2027, remato, temos eleccións municipais, temos o Xacobeo. Eu pídolle e prégolle en nome da plataforma, en nome dos cidadáns de Compostela e en nome propio como veciño de Santa Marta, que non se busque un rédito político, que dé un golpe na mesa e que faga todo o que poda facer para tallar ou paliar este problema dende os eidos que eu lle acabo de comentar. E pídollo para un rédito persoal e moral. É todo o que teño que decir hoxe neste pleno. Moitas grazas. O asunto a que se refire debaterase máis tarde ao longo da mañá de hoxe. Digo, xa sabe que se retransmite por streaming, tanto se quere quedar aquí ou se quere pois verlo por streaming, e falaremos destas cuestións que evidentemente nos ocupan e que nos preocupan. Pasamos logo á segunda das solicitudes, unha solicitude da plataforma de pensionistas para justamente falar dunha declaración institucional que logo aprobaremos a continuación. É unha declaración institucional do Concello de Santiago en Compostela polo Día Mundial da Toma de Conciencia do Abuso e o Maltrato na Vellez. Ten a palabra Manuela Fraguela cando queira. Bos días a todos, gracias por invitarnos a participar neste pleno e agradecer en primeiro lugar á presidenta do Consello Municipal de Persoas Maiores de Santiago e aos membros dese Consello que fagan posible que hoxe, co galo do cumplirse 20 anos da proclamación do Día Mundial da Toma de Conciencia do Abuso e Maltrato á Vellez o 15 de xuño, declaración que asumeu a Organización Mundial da Salud e máis tarde a Asamblea Xeral das Nacións Unidas, hoxe podamos neste pleno plantexar
unha declaración institucional que ten como obxectivos fundamentales promover a saúde, o bienestar, a dignidade das persoas maiores, sensibilizar a poboación e prevenir o maltrato neste grupo de idade. Cando esta plataforma plantexouse en novembro de 2025 convocar a primeira xornada sobre o maltrato ás persoas maiores, contando coa colaboración que agradecimos deste Concello, sabíamos que o problema era grave. Deste problema que non se ve, non se fala e non se escoita casi sempre ou sempre na sociedade. Unha sociedade que vive de espaldas ao problema deste maltrato, xa sexa físico, emocional, farmacolóxico, sexual, de financiero, de abusos, de negligencias ou simplemente puro edadismo. Un maltrato que, ademais, non se denuncia casi nunca a través dos familiares, dos veciños ou do núcleo máis cercano, que é donde debería e, ademais, é donde se detecta. Senón que a maioría das veces, por non estigmatizar, por partir de que a persona que o padece ou ten deteriorada a súa saúde mental ou está dentro dun ciclo de soidade non desexada que non o fai fiable, ou simplemente porque os servicios que se lle prestan no eido social, sanitario ou dependente non son suficientes, ninguén dá o paso de facer esta denuncia. Pero curiosamente, nestes tres últimos sitios, es decir, nos servicios sociais, nos servicios sanitarios e nos servicios de dependencia, é donde normalmente solen detectarse. E aí é onde hai que incidir para que, unha vez detectados, se denuncian e de alguna maneira se fagan visibles para poder combatilos. Isto que digo é grave e acontece de espaldas á sociedade, aínda así, como non temos datos moi fiables, que é outro dos grandes problemas deste tema, si se atreven a decir os que están estudiando que entre o 3 e o 5% dos maiores de 65 anos en algún momento da súa vida teñen e sufren estes maltratos, que ademais e casualmente nun 85% dos casos son mulleres. Esta plataforma tamén valora moi positivamente que últimamente, fai cosa dun mes, no ámbito judicial se creara un grupo de traballo multidisciplinar, dada a complexidade deste tema, para detectarlo e abordalo. E este maltrato en persoas maiores, sexa cal sexa o ámbito no que se dé, a título familiar, no eido social ou no eido institucional. Este grupo de traballo que empeza a analizar o tema neste ámbito municipal e que intentará estendelo despois a toda Galicia, podrá facilitar, sobre todo, algo do que hoxe cadecemos, non só en Galicia, sino tamén no Estado, que é de instrumentos, de técnicas, que de alguna maneira permitan primeiro conocer o problema e despois abordalo. E estes tipo de instrumentos van desde contar con protocolos de actuación, datos fiables. É importante conocer a realidade para poder resolvela. É importante contar con profesionales especializados. É moi importante dar formación aos profesionales e aos que cuidan destas persoas maiores. E, sobre todo, e fundamentalmente, alternativas de convivencia cando se detecta, cosa que suele denunciarse ante os servicios sociales, que a convivencia habitual entre o maltratador e o maltratado é prácticamente inviable. Detectar que moitos maltratadores normalmente son familiares da vítima. Con esta situación, de alguna maneira, creemos que é importante
que outros concellos, imitando o que hoxe está pasando no Concello de Santiago, se animen a presentar propostas e iniciativas. É importante e urxente que se vexa este problema, que se fale deste problema e que se actúe sobre este problema. Pero non nos engañemos, abordar este problema necesita da máxima complicidade posible. É necesario que a sociedade, a familia e as institucións unidas e traballando no mesmo sentido den solucións a un problema que tal vez, e non dentro de moito, algúns de nós tamén nos poda afectar. Quero rematar agradecendo a unanimidade do apoio que esta corporación presta a esta declaración institucional, que nos parece un punto importante para dar o salto, para visualizalo na sociedade. Se a sociedade sigue de espaldas, se a sociedade non asume que existe este problema, vai ser difícil solucionalo. Pero non nos engañemos, fan falta instrumentos para poder abordalos. E os concellos, que é o ámbito máis cercano al maltratador e al maltratado, serían un pouco os que deberían ir de cabeza de lanza nestas defensa e neste obxectivo que hoxe a todos nos une aquí, que é loitar contra o maltrato e o abuso dos maiores. Quero, sobre todo, dar as gracias a esta corporación municipal pola unanimidade que demostra cando asume e defende esta iniciativa que en todo momento vai ser apoiado pola nosa plataforma e na medida de que podamos estaremos aí presentes. Tamén quero anunciar que dado no ámbito desta iniciativa acabase de crear no seno do Consello Municipal de Persoas Maiores unha comisión para traballar sobre este tema do maltrato. Supoño que na medida en que quepa dentro do reglamento a presencia de quen desexe participar, quedan todos invitados a traballar e a intentar entre todos que isto deixe de ser, sobre todo no futuro, un problema, que podamos entre todos resolvelo. Moitas gracias. Ben, pois moitísimas... Perdón, un segundinho. Sí. Quería decir que deixamos uns folletos na mesa, porque non nos íbamos a poder repartilos. Son as conclusións desas primeiras xornadas. Non os repartimos porque xamos nós os que fixemos as xornadas, senón porque é o primer resumen que hai deste tema, que de alguma maneira permite tomar conciencia de como está plantexado. Moitas gracias outra vez. Vale, pois moitas grazas, como moi ben dicía, a continuación pois aprobarase por parte de todos os grupos, porque de todas as persoas que conforman a corporación xa así o manifestaron, esta declaración institucional do Concello de Santiago polo Día Mundial da Toma de Conciencia do Abuso e o Maltrato na Vellez, e agora imos parar justamente un minuto o pleno para que se repartan eses folletos. Nada máis un minuto, pero que todo o mundo quede sentado nos seus lugares, vale? Cortamos a transmisión uns minutiños, Isidro.
Ben, pois recuperamos a sesión. Xa antes do que son a orde do día do pleno, hai dúas cuestións que queremos someter á consideración do conxunto da corporación para declaralas como cuestións de urxencia. A primeira é a declaración institucional do Concello en Santiago de Compostela polo Día Mundial da Toma de Conciencia do Abuso e o Maltrato na Vellez, a que acaba de referirse justamente a presidenta, a representante da plataforma de pensionistas. Se non teñen ningún problema, aprobámola, se lles parece. E a segunda cuestión que queríamos someter tamén como de urxencia a consideración de todas as persoas que conforman o pleno é o expediente de aprobación de disponibilidade de créditos no orzamento do Concello do ano 2026 por importe total de 3.317.228 euros con 44 céntimos, financiados con entregas a conta da nómina PIE. Se ninguén ten ningún problema, tamén a aprobamos, se lles parece. Ben, e pasaríamos daquela a orde do día. O primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior. Se ninguén ten nada en contra, tamén queda aprobada. O segundo punto da orde do día, a modificación da sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao mes de xullo de 2026, tal e como foi comentado e como aparece no expediente. A idea sería cambiar esa sesión ordinaria do Pleno da Corporación para o día 21 de xullo, pola coincidencia tamén coa época de festas principais do ano en Santiago de Compostela. Esta cuestión, en principio, quedáramos de facela sen debate, se lles parece, estamos todo o mundo de acordo. A continuación temos a proposta da Alcaldía para a concesión dos galardóns Alba de Compostela 2026, unha cuestión que tamén quedáramos de aprobalas en debate, onde, sen máis, lembro que nomearíamos estas seguintes 4 persoas como persoas ás que se lle conceden os galardóns Alba de Compostela neste ano 2026, que serían don Ricardo Gurriarán Rodríguez, dona Susana Gesto Beiroa, coñecida como Susi Gesto, don Camilo Nogueira Román e dona Concepción Rozas Cesar. A continuación, o seguinte punto da orde do día é a aprobación definitiva da ordenanza reguladora do Centro de Acollida e Inclusión para Persoas en Situación de Desenfogarismo do Concello de Santiago de Compostela. Tamén acordaramos esta cuestión, pois, sometela a consideración do conxunto da corporación sen debate, pero pasamos á votación, se quere, señor secretario. Aprobación definitiva da ordenanza reguladora do Centro de Acollida e Inclusión para Persoas en Situación de Desenfogarismo do Concello de Santiago de Compostela. Votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta, Socialista e concelleiras e concelleiro non adscrito. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupo municipal do Partido Popular. Apróbase a ordenanza. Pasamos ao apartado de proposicións. A primeira é presentada polo concelleiro non adscrito don Gonzalo Muiños Sánchez para dar resposta urxente aos problemas de conflitividade en Santiago e impulsar un pacto local pola convivencia. Cando queira, señor Muiños. Sí, bo día a todas e todos. Saudar a Alfonso e máis a Manuela que interviñeron ao principio deste pleno. Escoitando a intervención de Alfonso, dábame ganas de que realmente este tempo volverlo a ceder para que nos concienciara un pouco máis a todos, porque ainda que falou, excedeuse no seu tempo, a verdade é que todo o que estaba contando é moi interesante. Cremos sinceramente que o goberno local erra ao querer reducir ou subestimar o problema da seguridade en diferentes puntos do noso concello. Non é unha decisión responsable, non é unha decisión lóxica, pero creo que sí que é unha decisión intencionada. Non é responsable porque os feitos son teimudos e incuestionables. Non se pode falar de percepción, como puidemos escoitar semanas atrás ao subdelegado do goberno, dicindo que en Santiago a inseguridade é unha sensación subxectiva, porque non é. Nos presentamos esta proposición o 5 de maio e vou enumerar certos feitos. A agresión homófoba das últimas semanas non é subxectiva. O intento de asalto a unha vivenda en Vista Alegre tampouco foi. A pelexa que se produciu na Praza Roxa con arma branca non é de inteligencia artificial. As pelexas reincidentes no Toural tampouco.
As persoas en vida que apareceron na contorna de Santa Marta da Choupana son moi preocupantes. As xiringas que se teñen atopado familias por esta zona tamén. O intento de agresión no casco histórico a unha rapaza segue sen ser subxetivo. A agresión sexual que se produciu nun autobús hai pouco é suficiente grave para actuar. Ocupas en García Blanco, incendio ocupas Monte de Conxo, etc., etc. E isto o que sai reflexado nos medios de comunicación, que aseguro nos distintos partes de que poida dispoñer tanto a alcaldesa como o concelleiro responsable, haberá moito máis. Polo tanto, non son nin sensacións nin percepcións, tampouco son feitos illados. Existe un problema, e trátase dun problema que vai a máis porque hai quen fai deixade de funcións, non só no Concello, senón tamén por parte da delegación do Goberno. Tampouco é unha decisión lóxica. Están vostedes deixando que o discurso da inseguridade se apodere da xenda pública sen facer nada, sendo conscientes de que un discurso non arranxa este problema. O que arranxa é traballar, reforzar servicios de seguridade, sentarse a negociar con outras administracións para que sumen esforzos, actuar desde o social para previr situacións de riscos que desembocan en problemas de convivencia a través da asistencia temperá no caso da drogodependencia ou educación e sensibilización noutros casos, etc., etc. Sabemos que non é un problema de fácil solución, pero por iso a nosa proposta pasa polo debate. Pasa por crear unha mesa de diálogo onde todas e todos, veciñanza, expertos, corporación, corpos e forzas de seguridade, técnicos sociais e servicios básicos, busquemos acordos e respostas. Non estamos polemizando, querémolo deixar moi claro. Propoñemos ferramentas para acertar na resposta, asumindo a dificultade do reto. Pero miren, como decía, tamén creo que é unha decisión intencionada e o Gallá está equivocado, pero só así podería entender que a alcaldesa no anterior pleno municipal non quixese abordar ela este debate, a pesar de ser ela a máxima responsable da seguridade neste concello, a pesar de ser a máxima responsable das relacións con outras institucións, sexa goberno, xunta, coas que debería tender pontes para procurar recursos, pero non, sen vella que non vai con ela o tema da seguridade. A veciñanza está denunciando inseguridade entre o alarmismo que algúns queren crear interesadamente, que tamén os hai, e a autocomplacencia doutros que non quere ver a realidade. Debemos abordar este problema dende o rigor que merece, dende o sentido común. Nós só propusemos hai un ano e volveremos traerlo a pleno, un pacto local pola seguridade, no que retiremos este tema da confrontación partidista e que xurda dun acordo entre todos e todas as representantes que formamos a Corporación Municipal, con medidas concretas que xurdan do consenso e da escoita da cidadanía. Esa é a proposta que teremos hoxe aquí, que traballen e que nos deixen aportar aos demais, que lideren un proceso do que, xa yo decimos tamén, nos queremos facer parte, arrimando o ombro na procura de solucións. Que haberá erros, seguramente, que non acertaremos a primeira. É probable que custará moitos esforzos, correcto, pero a alternativa a isto non é sentarnos de brazos cruzados, é o que están facendo. Grazas, señor Muiños. Ten a palabra o señor Duro, cando queira. Grazas, alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Saudar a José Manuel López Vilas da plataforma Santa Marta Segura e a Manuela Fraguela da plataforma de pensionistas que falaron ao inicio. Señor Muiños, en primeiro lugar, que non se abordara este tema no pasado pleno foi por motivo de unha operación que estaba de baixa en ese momento, se plantexou na xunta de voceiros e se acordou non tratalo. Creo que está totalmente fora de lugar os comentarios que acaba de facer ao respecto. Foi un acordo de xunta de voceiros. En fin, non sei que necesidade hai, bastantes problemas ten a cidade, bastantes problemas ten, que necesidade hai de facer este tipo de alusións e de comentarios. Vostede foi, non hai demasiado tempo, concelleiro de Seguridade, e de verdade que debía de recordalo cando escribe unha proposición como esta. E non yo digo tanto polo que propón como polo relato que fai na exposición de motivos, porque fala vostede do Banco do Pobre e atrévese a sinalar que houbo actuacións cando a problemática da venda de drogas estaba na xenda pública. Eu recomendaríalle botar a vista atrás
Por exemplo, un artigo da Voz de Galicia do ano 93, onde o xornalista Xurxo Melchón fai un repaso da historia do Banco de Pobre e fala das últimas 3 décadas. No mesmo artigo, pois fala dunha intervención policial con detencións e fai un repaso das outras importantes operacións de policiais que hubo nese sitio, pois desde o ano 93. Así que non é tanto actuar cando o temo está na xente e esquecerse cando despois o asunto desaparece. Non o fai a policía agora, nin o facía tampouco cando vostede era concelleiro. Estou seguro absolutamente que non o fixo ao longo das 3 décadas que di, tanto a di como a Voz de Galicia, como sabemos todos a todas, pois o Banco do Pobre ven sendo un punto de mudante ou mudado ou mudándose as persoas que o fan, pero é un punto de venda de droga. E non fago este relato en absoluto desde o conformismo nin desde a despreocupación, todo o contrario. Pero creo que para resolver os problemas non se pode caer na superficialidade nin na análise simplona, senón que debemos ir ao fondo da cuestión. E vostede, que foi concelleiro de Seguridade e que estou seguro de que falou do Banco do Pobre dúcias de veces que as forzas de seguridade, sabe perfectamente que a solución non é doada. E sabe tamén que aquí estáse mesturando un problema de seguridade con outro problema igual ou máis importante, que é o de saúde pública. Porque se hai puntos de venda de droga, e vou dicir unha perogrullada, é porque hai demanda. E lamentablemente hai na cada vez máis. Se hai máis consumo, hai máis venda. Sí que comparto con vostede que a abordaxe desta situación non é únicamente unha cuestión policial, senón que debe ser unha abordaxe integral, coordinada e sostida no tempo. Require un maior esforzo en prevención e sensibilización, aí o Concello ten as súas competencias, e require tamén unha maior implicación da Xunta de Galicia e do Sergas na atención ás persoas con adiccións. Unha abordaxe integral sostida no tempo, como din na exposición de motivos, aínda que despois, pois nos puntos de acordo, fala dun plan de choque con medidas urxentes. Sei que o do plan de choque soa moito máis vendible, coloca un mellor titular, pero a realidade é que xa se está traballando con todos os medios policiais disponibles para que os datos de seguridade sigan mellorando e que se manteña a tendencia que vimos no primeiro trimestre do ano. E os feitos están aí. Nos últimos meses pecháronse puntos de tráfico de droga en Rodríguez de Vigure, no Avío, na Rosa, en Laraño e en Alfredo Brañas. Hai detencións con posta a disposición xudicial. Doulle un dato deste ano, desde o 1 de xaneiro deste ano, a Policía Local fixo 51 detencións, sin contar as detencións por delitos a seguridade viaria. 51 detencións. Están poñéndose a persoas a disposición xudicial, estáse facendo un esforzo de patrullaxe, etc. Estáse facendo o traballo. Sabe tamén que as intervencións policiais, porque, insisto, foi concelleiro deste ramo, que as intervencións policiais deste tipo son a longo prazo, si se quere erradicar o problema. Tamén reclama na moción a convocatoria da Xunta Local de Seguridade. A alcaldesa me resta da intervención segunda, a convocatoria da Xunta Local de Seguridade, que xa sabe que se reuniu o pasado 3 de xuño e, por suposto, nela abordáronse todas as problemáticas de seguridade de toda a cidade, incluído o barrio de Santa Marta. Fala de instar ao Goberno a reforzar os medios destinados á seguridade cidadá en Santiago de Compostela. Concordamos que así debía ser, e tamén así se lle trasladou na Xunta Local de Seguridade, e tamén sabe que a Delegación de Goberno anunciou ese reforzo e os datos que o acompañaban. E por último, pois reclama unha comisión permanente para a seguridade e a convivencia e un pacto local pola seguridade e a convivencia. Varias consideracións ao respecto. A interlocución cos colectivos e coas entidades veciñais é continua, con distintas xuntanzas, tanto individuais como colectivas, con participación dos corpos de seguridade en algunha delas. Mesmo eu tive a última xuntanza hai 15 días ca Asociación Veciñal Raigame. Entón, a coordinación entre as forzas de seguridade existe, a coordinación entre o personal técnico existe. Pódese facer máis? Sí, e a nosa vontade é seguir explorando vías de traballo para que a situación mellore, para que os datos de seguridade sigan sendo positivos, para que a percepción e a sensación da veciñanza mellore e para que se produzcan menos incidentes e garantir unha mellor convivencia, pero sempre desde o realismo, non desde o titular fácil. Grazas, señor Duro. Señor Guinarte, cando queira. Bos días a todas e a todos. Un saúdo en primeiro lugar para José Manuel López Vilas e Manuela Fraguela por as súas intervencións. Logo me referirei a
do representante da plataforma Santa Marta Segura. Bueno, esta proposición é parcialmente coincidente con unha que se presentou no pleno municipal polo Grupo Municipal Socialista, que defendeu entonces o señor Muiños, e que pois coincide nos puntos 1, 4 e 5 con aquela proposición e engade dous apartados novos, o 2 e o 3. Hai que decir, en primeiro lugar, que daquela proposición que foi aprobada no pleno municipal cos votos a favor do Grupo Municipal Socialista e do Partido Popular e a abstención dos grupos que integran o goberno, realmente só se cumpliu a que fai referencia, ou acordo que fai referencia a convocatoria da Xunta Local de Seguridade, porque nin se creou unha comisión permanente para a seguridade e convivencia, nin tampouco se elaborou e aprobou un pacto local nun prazo breve, como se pedía naquela proposición. Agora engádense outros dous apartados, un que plantexa un plan de choque en materia de seguridade e convivencia, e outro que insta o Ministerio do Interior a reforzar os medios destinados á seguridade cidadana. Nos imos votar a favor desta proposición, que, como digo, é parcialmente, pero sustancialmente coincidente con aquela que se presentou en febreiro do ano 25, e que engade estas dúas cuestións. En fin, respecto da primeira, non estamos esencialmente en sintonía coa utilización desta linguaxe de plans de choque, que, como ben decía o representante da plataforma, ten que facer frente a un problema atemporal que leva moito tempo existindo, e no que se refire a instar o Ministerio do Interior, pois por suposto que estamos a favor, partindo, eso sí, tendo en conta que precisamente, según se informou nesa Xunta Local de Seguridade, actualmente hai máis axentes da Policía Nacional en Santiago dos que houbo nunca. No ano 18 había 241 axentes, na actualidade hai 293, cun aumento de 53, un 21,3%, eso sin ter en conta os comprometidos nesa Xunta Local de Seguridade, que serían 58 máis, 25 da UIP, 18 policías nacionais en práctica e 15 axentes incorporados por concursos de traslado. O que menos nos gusta, digo así, despois de decir que imos votar a favor, o cambio de tono da exposición de motivos, porque naquela exposición de motivos de fai algo máis de un ano se poñía máis o acento non só en cuestións punitivistas ou policiais, senón en outros ámbitos, e por eso, en fin, me parece especialmente salientable e quero poñer en valor e agradecer, desde logo, dentro do Grupo Municipal Socialista, a intervención do representante da plataforma Santa Marta Segura, porque fixo unha intervención equilibrada, é unha intervención que puxo acento, vou a repetilo, me desconta tamén do segundo turno, se fose necesario, despois de manifestar que estamos diante dun problema que leva moito tempo existindo. Eso, en fin, eu creo que dá conta para calquera de que non é un problema de fácil solución, pero falou dos toxicómanos como as últimas víctimas, ou as víctimas xunto cos veciños, evidentemente, dese entorno e de toda a cidade. As víctimas principais do problema son os toxicómanos, que son adictos, son enfermos, non son delincuentes. Falou da necesidade de que haxa actuacións de axuda aos toxicómanos levadas a cabo polo que
polo que era a UMAZ, agora transferida ao Sergas, que, por tanto, leve a cabo unha intervención específica no ámbito local, falou tamén da necesidade de actuación preventiva da policía local. Non é fácil, porque evidentemente os policías locais poden intervir a droga as persoas que saen de comprala, pero como levan doses de autoconsumo, pois non cometen ningún delito e, por tanto, non poden detelos, poden, en fin, poñerlle unha sanción administrativa como moito. E falou, finalmente, e eu creo que iso é moi importante, falou de que non se busque un rédito político con isto, porque eu creo que esta é unha cuestión moi importante. Está moi demostrado que cando se achegan os procesos electorais, o discurso sobre a seguridade gana protagonismo. En todos os debates, en todos os países, non vivimos nunha illa, Santiago está no mundo, o debate sobre a seguridade gana protagonismo, porque o debate sobre a seguridade dá votos a determinadas forzas políticas ou a determinados ámbitos políticos. E eu creo que falar de que non se busque un rédito político neste tema, pois é moi importante e demostra que as persoas que representan o barrio que se considera máis directamente afectado por este problema queren enfrentalo desde un punto de vista integral, desde un punto de vista consensuado, e non precisamente buscando eso que eu creo que sería nefasto, que é buscar rédito político. Probablemente quen máis se beneficie dese rédito político nin siquiera estaría representado ou está representado agora neste pleno. Así que a tomar nota. Grazas, señor Guinarte. Consumiu boa parte da segunda intervención. Polo Partido Popular, señor Berea, cando queira. Grazas, presidenta. Señora alcaldesa, é positivo que haxa distintos grupos desta corporación que coincidimos en que existe unha preocupación real pola convivencia e a seguridade. Hai unha preocupación real pola convivencia e pola seguridade en Santiago, porque o primeiro erro sería está a ser negar a realidade. E durante demasiado tempo o goberno municipal está instalado precisamente niso: minimizar o problema, mirar para outro lado ou responder aos veciños acusándoos de alarmismo. Isto non vai de alarmismo, isto vai de asumir a realidade e de ter responsabilidade. Santiago segue sendo unha boa cidade para vivir. Claro que sí. Pero isto non pode ser excusa. Non pode ser excusa para negar a realidade. Nos últimos anos produciuse un deterioro evidente da convivencia e da seguridade en moitas zonas da cidade. E volvo a repetilo. Nos últimos anos produciuse un deterioro evidente da convivencia e da seguridade en moitas zonas da cidade. E non estamos falando só de percepcións, non estamos falando de subxectividade, non estamos falando de sensacións. Os datos oficiais son claros. En 2025, Santiago volveu superar o máximo histórico de criminalidade. Acumulando varios anos consecutivos de incremento dos seus índices delictivos. Especialmente preocupante o aumento de pelexas e rifas tumultuarias. Creceron un 40% no último ano. E máis dun 120%, pelexas e rifas tumultuarios desde 2019. Todo isto significa algo. Temos que analizar estes datos.
hai un problema que merece ser afrontado con seriedade. Gobernar consiste en actuar. E os veciños están cansos, hoxe escoitámolos, hai un rato, están cansos de que determinadas situacións se repitan unha e outra vez sen resposta do goberno local. Nos levamos tempo facendo propostas concretas nesta materia. Entendemos que a nosa responsabilidade liderando a oposición e como alternativa de goberno, reforzar os efectivos e maior presenza policial nas rúas e nas zonas conflictivas. Claro que sí, claro que a presenza policial axuda, como escoitamos aos representantes veciñais. Ampliar as cámaras de videovixiancia, claro que sí. Non pode haber cámaras en todas as esquinas, por suposto, pero pode haber máis. E poden estar en sitios estratégicos. E claro que teñen unha función de prevención e tamén a hora de cazar o delincuente. Mellorar a iluminación, crear espazos permanentes de diálogo coa veciñanza. E sempre atopamos a mesma resposta. Levamos tempo insistindo e sempre atopamos a mesma resposta. Negación, pasividade ou votos en contra. E quero ser claro, isto non é un problema técnico. Non é un problema técnico. Os corpos e forzas de seguridade están facendo o seu traballo e desde aquí queremos recoñecer expresamente o esforzo e profesionalidade da Policía Local e da Policía Nacional. E aquí o que temos é un problema político. Un problema político. E o problema é que algúns queren seguir negando a realidade e instalarse nesa confortable sensación de aquí non pasa nada. Merecemos algo máis, merecemos algo mellor, un goberno que escoite cando os veciños alertan dun problema, un goberno que actúe con firmeza e merecemos unha estrategia seria en materia de seguridade. A seguridade forma parte da calidade de vida dunha cidade. E os veciños queren rúas seguras, zonas iluminadas e barrios tranquilos. E merecen un goberno que recupere esa tranquilidade, esa convivencia que sempre caracterizaron a esta cidade. Moitas gracias. Grazas, señor Berea. Señor Muiños, ten 15 segundos menos cando queira. Ben, señor Duros, estuven aquí repasando a miña intervención e non fixen nin a máis mínima alusión a vostede, porque penso que a máxima responsabilidade de seguridade, como así ademais o distinto regulamento, é a alcaldesa, e ten a capacidade suficiente para que o pasado mes puidera haber respondido a esta proposición. De aí xa o primeiro punto dos acordos, que existe o goberno local a convocar de forma urxente, porque esta foi presentada o 5 de maio. Xa sei que houve esa xunta local de seguridade a posteriori, na que ademais, e tristemente, o subdelegado de goberno fala de percepción subxectiva, cando acabo de relatar todos esos feitos. Penso que non son subxectivos. Por iso é unha mágoa que este tempo que me toca a mí respostar, pois non poidera seguir respostando o representante veciñal, Alfonso, para que realmente superamos toda a problemática pois que está a facer. E tamén o dixen na outra intervención, na primeira intervención, que isto queremos quitar, que retiremos este tema da confrontación partidista e que xurde un acordo entre todos os representantes que formamos parte da corporación. Dixen que iba a ser lento, que iba a haber erros, que non acertaríamos a primeira, que costaría moitos esforzos. Pero penso que é o momento de tomar cartas no asunto. Coidamos que non é certo, pois que o goberno local pois está actuando dun xeito riguroso. E o digo con rotundidade que me podo permitir despois de escoitar moitas veces tanto os veciñas como cos veciños de distintas zonas afectadas que nos falan de picos de presenza policial cando saen esas novas nos medios e a desaparición deses recursos cando se fala menos do asunto deste tema.
E vou insistir unha vez máis en reiterar esta proposta, que, repito, procuro ofrecer puntos en común, retirar este asunto, e así o digo alto e claro, da crispación política e traballar conxuntamente para topar solucións e recursos. Se iso non lles parece razoable, a responsabilidade aquí será única e exclusivamente súa e, sobre todo, da máxima responsable na seguridade da cidade de Santiago, que é a alcaldesa de Santiago, a señora Goretti San Martín. Grazas, señor Muiño. Voulle poñer 2 minutos e ten 15 segundos máis, señor Duro, cando queira. Ten 15 segundos máis. Grazas, alcaldesa. Señor Muiños, eu de responsabilidade creo que neste goberno dimos sobradas mostras neste asunto. Si confunde responsabilidade con discreción e non será ruído innecesario deixar as forzas e corpos de seguridade traballar, deixar os servicios sociais traballar e intentar a base de non confrontar en este tema, evidentemente sacalo da axenda electoral política, pois entón aí recoñézome perfectamente. E señor Berea, se hai algo que non é confortable, garantollo, é ser concelleiro. Confortable non é. Pode dicir o que queira, pero confortable non é. Fálame do ano 2025 e os datos non os discuto, son así, pero esquécese que xa estamos no 2026 e hai unha nova saída de datos do primeiro trimestre onde que se constata que a criminalidade convencional en Santiago baixou case un 20%, case un 20% no primeiro trimestre, fronte a un 1,7% do conxunto de Galicia. Somos a cidade galega que é máis baixa. Temos baixadas moi importantes en diferentes tipoloxías, xa non vou recorrer todas, pero quero pararme nun punto porque vostede mencionou e utilizan moito para xerar confusión entre a cidadanía, e cando se refiren as riñas tumultuarias, quero dicir, o epígrafe do Ministerio Interior fala de delitos graves e menos graves de lesións e tamén de riñas tumultuarias. É un conxunto de elementos, non só riñas tumultuarias, poden ser agresións entre dúas persoas, agresións entre irmáns, pelexas por lindes, o que seña entra dentro dos delitos de agresión, non só as riñas tumultuarias. E vos tedes están trasladando continuamente que aquí os fines de semana é unha batalla campal á rúa, e non é certo. Pero quero deixar claro tamén que con isto non somos en absoluto triunfalistas, como tampouco fun catastrofista cos datos anteriores. É seguir traballando con discreción, con seriedade, coordinándose con todas as administracións que teñen competencias nisto, que a Policía Local é a que menos ten, e seguir dando pasos adiante. Grazas. Grazas, señor Guinarte, ten 50 segundos. Espere, vou poñar cando queira. Sí, bueno, decía o señor Berea que non se pode negar a realidade. Estou totalmente de acordo. O sea, cando hai un problema ou cando hai a percepción de que hai un problema, evidentemente negar esa realidade non axuda nin a resolver o problema nin a cambiar a percepción da existencia dese problema. Por tanto, eu entendo que obviamente é unha cuestión da que hai que falar, pero hai que falar sen botar leña ao lume nun tema de tanta sensibilidade. Alégrame que diga que Santiago é unha boa cidade para vivir. Eu creo que hai que decir, ademais, que é unha cidade segura. Eso non abonda decir que é unha cidade segura e que non hai que facer nada. Pero, claro, non se pode decir ao mesmo tempo eso e decir que hai un deterioro da seguridade e un incremento dos delitos. Non é verdade do 25 ou 26. Sí, en conxunto polos ciberdelitos, pero non por delitos que se ven magnificados tamén polas redes sociales, porque, claro, cando hai unha rifa, eso vese miles de veces a través das redes sociales e parece que está, evidentemente está magnificado, que non lle quito nada de gravidade o tema, pero hai que abordalo con responsabilidade. Grazas, señor Guinarte. Ten 2 minutos 20 segundos cando queira, señor Berea. O preocupante non é que non lle gusten ou que discrepen das propostas, é que, pois,
sigan máis preocupados en acusar os demais, non? En alarmismo. Di que, pois, isto non é todos os fins de semana, pero, vamos, eu pedinlle á alcaldesa, públicamente, que un domingo ás 11 da mañá pase por diante do Estilo. Os meus pais viven nesa rúa. Eu aparco, cando os vou a ver pola mañá, cos rapaces, aparco nun garaxe que hai diante do Estilo. Eu pido á señora alcaldesa que un domingo ás 10:30 ou ás 11 da mañá se poña diante do Estilo. Pido públicamente, ou o señor concelleiro, para que nos expliquen o resto da cidadanía se hai un problema ou non hai un problema nesta cidade. Porque aquí falase moito, levan vostedes gobernando non sei cantos anos, pero os veciños teñen que sufrir eso, día sí e día tamén. Pedinllo fai meses, que estivera ali ás 10:30 da mañá, 11 da mañá, 10 da mañá, un domingo. Fernando III Santo, no último tramo de abaixo. E veñan aquí ao pleno e digan que isto non pasa todos os fins de semana, que isto é alarmismo. Dicíanos tamén que non busquemos rédito político porque isto dá votos. Pero se hai un problema, a nosa responsabilidade será traelo á xenda pública. Ou negamos o problema. Miramos para outro lado. Deixamos traballar, porque aquí deixar traballar, o traballo silencioso, pois di que non, di o goberno que non lle gusta ser concellado, que non está cómodo deste goberno, porque traballa silenciosamente, supoño. Pero como non imos traer á xenda pública un clamor como este, cun incremento da sensación de inseguridade e dos datos de inseguridade que estamos vendo todos? E, bueno, xa, pois a guinda é facer triunfalismo dun trimestre. 11 trimestres seguidos de incremento de criminalidade. 11 trimestres seguidos. Se ven aquí co dato do primeiro trimestre, non? Pois o gallá se manteña ao longo dos anos e comece a baixar a curva de criminalidade, pero a realidade é que unha visión obxectiva, unha visión seria dun problema, pois o que temos é un incremento constante e acelerado dende o 2023 que vostedes chegaron de todos os índices de criminalidade nesta cidade. Grazas, señor Berea. Eu penso que é máis que evidente que tanto o concelleiro de Convivencia como a min mesma, como o conxunto do goberno, este é un tema que nos preocupa e que nos ocupa. Creo que levamos dado mostras diso, facendo reunións coa veciñanza, facendo reunións entre a veciñanza e os corpos de seguridade, facendo xuntas locais de seguridade, que xa estaban prevista esta xunta local de seguridade, porque, como é sabido, estaba aí o son do camiño, e cando se fai esa xunta sempre se fai repaso específico de como vai a situación de seguridade. Se non houvese, faríase unha para ese tema, pero tamén a min, creo que é bo que debatamos nestes termos, non? En que aquí foron expostos, sabendo todo o mundo e recoñecendo que este é un problema complexo, que non se soluciona, como ben dixo o señor Muiños, pois nin nun mes nin en dous, que este é un problema que ademais inclúe moitos ámbitos e non só o ámbito policial, en que podemos pois facer todos eses reforzos e toda esa coordinación, pero onde tamén temos que traballar e actuar en prevención e en cuestións que aborden desde unha maneira integral ese dereito á saúde que ten que ter todo o mundo. Eu creo que todas esas cuestións son cuestións que nos ocupan e que nos preocupan no día a día, e eu creo que niso poden ter o compromiso a veciñanza de Santa Marta e a veciñanza do conxunto de Compostela de que imos seguir, de que imos estar aí no día a día con ese diálogo e con ese traballo para un problema que nin tan sequera é só de Santiago de Compostela. É un problema que, como ben saben, afecta a moitos máis lugares, a moitos máis territorios, e un problema, ademais, que ten pois algún elemento de repunte no que se refire pois ao consumo de drogas, que xa digo que ten que ser abordado dun xeito integral. Eu creo que hoxe podemos quedar coa idea de que imos continuar traballando na colaboración entre as administracións, entre os distintos corpos policiais, e tamén en facer unha abordaxe integral absolutamente necesario, e tamén con unha idea que creo que non é menor e que tamén me agradezo que aquí se recoñeza, e é que Santiago é un bo concello, é unha boa cidade para vivir. Pasamos á votación, señor secretario.
Proposición presentada polo concelleiro non adscrito Gonzalo Muiños Sánchez para dar resposta urxente aos problemas de conflitividade en Santiago e impulsar un pacto local pola convivencia. Votos a favor? Concelleiro non adscrito, Grupo Socialista e Grupo Municipal do Partido Popular. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Grupos municipais, BNG e Compostela Aberta. Apróbase a proposición. A seguinte proposición é presentada pola concelleira Mercedes Rosón Ferreiro para a planificación integral da mobilidade dos aparcadoiros na contorna de Salgueiriños. Cando queira. Moi bo día a todas e a todos. Tamén un saúdo a Alfonso López da Plataforma de Santa Marta Segura e a Manuela Fraguela da Plataforma de Pensionistas de Compostela e a todas as persoas que nos siguen dende o streaming. O proxecto para construir vivenda pública anunciado recentemente pola Xunta de Galicia para Salgueiriños, na parcela situada a carón da Administración de Facenda, alén de chegar despois dunha década e media, realmente 17 anos de gobernos do Partido Popular sen construir unha soa vivenda pública, é unha boa nova, pero non exenta de afeccións. A principal é a desaparición do aparcadoiro de autocaravanas e autobuses de Salgueiriños, un espazo relevante para a mobilidade da zona norte e tamén para o turismo itinerante, sobre todo para disuadir que ese turismo itinerante remate afectando a outros espazos de maneira incorrecta. Planificar, pensar e deseñar con perspectiva. Non pode ocorrer que este aparcadoiro desapareza sen existir previamente unha alternativa organizada. Por iso, o que hoxe propoñemos é que desde o Goberno Municipal se elabore con urxencia unha planificación alternativa para este estacionamento. Quero lembrar que nos xa incorporamos esta preocupación durante a negociación dos orzamentos municipais que non fructificou, pero formulábamos expresamente a proposta de creación do aparcadoiro disuasorio destas características, procurando a colaboración de outras administracións para a súa planificación, financiamento e execución. Paralelamente, tamén creemos que esta situación debe servir para abordar dunha vez a mellora da mobilidade nesta contorna. O aparcadoiro anexo a este outro, onde se celebra un mercadillo semanal do xoves, está infrautilizado gran parte da semana. O que propoñemos tamén é habilitar unha nova entrada e saída cara a rúa Manuel María para mellorar os accesos e facilitar o aproveitamento por parte da futura factoría Moza e de todos os equipamentos públicos que hai nesa rúa. De novo, planificar, pensar e deseñar con perspectiva. Esta actuación non só permitiría optimizar o uso dun espazo público infrautilizado, senón tamén mellorar a circulación na contorna e facilitar a conexión, como digo, con esta futura factoría Moza. E facer isto escoitando a veciñanza da zona. Esta proposta xurde precisamente de escoitar o que propón a xente que vive ali e que fai uso destas dotacións públicas. Non estamos inventando nada. Trátase de planificar con visión de futuro e con luces largas, algo do que o goberno local predica pero non practica. Agardamos o voto favorable de todas e todos. Nada máis e grazas. Grazas, señora Rosón. Señor Duro, cando queira. Grazas, alcaldesa. Vou ser breve porque o pleno, a verdade, é que é longo. Con sorte este goberno ten luces cortas, medias e longas. Depende do problema que teña diante. E xa pedimos hai tempo ao Departamento de Obras que nos fixera unha primeira aproximación aos custos derivados da apertura dun acceso ao aparcadoiro no que se desenvolve o mercado de Salgueiriños. Esta apertura proposta realizaríase a través da esquina suroeste do predío, porque así o impacto sobre o espazo verde e o río sería mínimo, xa que nesa zona atópase entubado. De calquera xeito, para reflexionar este espazo tamén hai que ir acompasados co concurso de ideas que convocou a Xunta para o deseño desa intervención, que é algo que tamén debemos ter en conta para adoptar unha solución definitiva. E sobre o espazo de aparcamento de autocaravanas, actualmente existe xa outra finca urbanizada, pero sen uso habitual, que está na fachada norte do edificio de Facenda, que permite preparala de xeito similar ao que xa había e ao que xa está utilizando actualmente. A suma desta
finca cá onde se desenvolve o mercadillo de Salgueiriños, pois ofrece un espazo de máis de 13.000 metros cuadrados, que é maior que o actual, que son 12.100 metros cuadrados. Entón, nesa liña estamos traballando. Gracias. Grazas, señor Duro. Señor Abal, cando queira. Moitas gracias, alcaldesa. Bueno, saludar en primeiro lugar a José Manuel López da plataforma de Santa Marta Segura e a Manuela Fraguela da plataforma de pensionistas que, bueno, expuxeron moi ben aquí neste pleno dúas preocupacións que estou segura que nos preocupan e nos ocupan a boa parte dos que estamos aquí. En relación con esta proposición, bueno, vamos a apoiala porque, bueno, é evidente que debe ser apoiada. Salgueiriños non é só unha área de estacionamento para turismos, é tamén unha área para autobuses e para autocaravanas. No caso das autocaravanas, ademais, dispón de servicios específicos como a toma e evacuación de auga que permiten ordenar mellor a presencia deste tipo de vehículos na cidade. Pero, ademais, Salgueiriños é área de estacionamento de referencia tamén para os autobuses que deixan pasaxeiros na dársena de Xoán 23 e, polo tanto, a súa desaparición non só afecta ao estacionamento ordinario de turismos e de autocaravanas, senón tamén ao sistema de acceso turístico ao centro histórico. O aparcadoiro de Salgueiriños, como aparcadoiro de bordo, tal e como foi concedido, cobre, polo tanto, necesidades esenciais nunha cidade como Santiago, cuxo centro, pois, soporta un tráfico intenso para unha cidade patrimonio e tamén uns fluxos turísticos moi elevados. E, polo tanto, era ata o de agora un recurso esencial para a política de mobilidade. Polo tanto, é urxente pois a búsqueda de alternativas. Agora ben, estas alternativas pois non deben de ter en conta únicamente posibles localizacións, sino tamén que deben de analizar a afectación á mobilidade xeral da cidade, aos fluxos de autocares, as necesidades de autocaravanas e a demanda tamén que cabe esperar no próximo ano Santo Xacobeo 2027. Non se trata só, polo tanto, de buscar unha parcela sustitutiva, sino de garantir unha solución funcional para o conxunto de sistema de mobilidade. Bueno, xa o anunciaran a principios deste ano e tamén o acaba de decir agora o concelleiro de mobilidade. Bueno, estánse valorando opcións diferentes pois para acoller aos vehículos que deixarían de poder utilizar esta parcela cando a Xunta o precise. Polo tanto, a necesidade de buscar alternativas non aparece agora de modo inesperado, sino que é unha cuestión xa coñecida e que require pasar das valoracións xenéricas a unha planificación concreta. E para nós a clave pois está aquí, non se pode pois actuar a golpe de urxencia, non podemos responder solo cando o problema xa está en riba da mesa, senón en base a unha planificación ordenada da mobilidade. En este caso, esa planificación en este ámbito en concreto é imprescindible por varias razóns. En primeiro lugar, a parcela que se estaba destinando a aparcamento disuasorio pois estaba en unha situación de precaria, é dicir, dentro do ano 2014 a cesión da Xunta de Galicia ao Concello de Santiago pois estaba nunha situación precaria, polo tanto non se pode decir que fose pouco ou nada previsible que a administración propietaria, neste caso a administración autonómica, decidise destinar a parcela a outros usos. Inicialmente, bueno, estaba destinado a equipamento ou solo dotacional, agora, a raíz da modificación que se fixo na normativa autonómica, pois se vai a destinar a política de vivenda. En segundo lugar, hai que tamén actuar con planificación e a largo plazo, porque tal e como recollo o PEMUS, promover aparcadoiros de bordo combinados con unha boa oferta de transporte público pois é crucial para mellorar a calidade do espazo público en superficie, reducir a conxestión e mellorar a calidade de vida. De feito, o propio PEMUS promover o uso de aparcamentos disuasorios conectados co transporte público. O PEMUS propón 2 aparcadoiros na zona sur. Evidentemente, a vista das necesidades que temos agora na zona norte, esta proposta debe de ser complementada coa previsión de aparcadoiros disuasorios na zona norte, e esperemos neste sentido que os ingresos que procedan da xestión directa por parte do Concello dos aparcadoiros da Praza de Galicia e da Praza de Vigo pois se destinen en boa medida a mellorar esta oferta de aparcadoiros e disuasorios. Pero, ademais, quíteme da seguinte intervención,
Hai outros factores tamén inmediatos que van a incrementar a mobilidade da zona. Por un lado, pois, bueno, de xeito inmediato está o Xacobeo no ano santo 2027, que obriga de xeito inmediato a tomar unha decisión sobre esta zona, pero por outro lado tamén están previstos neste ámbito pois, actuacións que van a incrementar a presión da mobilidade nesta zona norte. O plan Horizonte que ten enriba da mesa o goberno do Concello de Santiago, a promoción de vivenda pública en Mallou, polo que, bueno, todo isto significa que a proposta de mobilidade que se fai no punto 2 en concreto, pois pode quedar obsoleta se non se fai, se non se marca nunha planificación máis ampla, porque todas estas cuestións que acabo de decir e que van a acontecer nos próximos anos, pois obrigan a repensar a mobilidade dun xeito máis integral e tendo en conta todos estes factores, repensar a mobilidade, insisto, dun modo máis amplo e máis ambicioso do que se fai no punto 2 da proposición. Nada máis. Grazas, señora Val, polo Partido Popular. Señor Villa, cando queira. Moi bo día. Bueno, pois a verdade é que eu creo que algo moi concreto, fora de entrar aquí a falar gastar toda a intervención en falar da mobilidade, que poderíamos, estamos totalmente de acordo con esta proposición, cos seus puntos, e imos de feito a votar a favor. Pouco hai que dicir, a parcela está aí, era da Xunta de Galicia, vai dispoñer dela, cando comece a construción destas vivendas, pois o Concello de Santiago non poderá dispor dese aparcamento para coches e caravanas, pois o de sempre, están a tempo. De momento dispoñen do parking. Non empezaron as obras. Bueno, non quero facer o spoiler, pero poñas as pilas. Moitas gracias. Grazas, señor Villa. Señora Rosón, cando queira. Señor Duro, luces cortas, medias e longas. Pois informen a veciñanza, porque realmente están moi preocupados. Non únicamente as veciñas e veciños da contorna, non únicamente de Salgueiriño, senón da zona de Misonfrío e outros ámbitos da zona norte de Compostela, porque efectivamente o desenvolvemento da zona norte de Compostela está aí xa. Coñecemos perfectamente todo o procedimento que neste momento a Xunta de Galicia está tramitando. Sabemos por la información do mes de abril que se presentaron 40 propostas de proxecto a un ámbito, a esa parcela que vai a incorporar 224 vivendas e unha residencia para 150 usuarios xóvenes, e iso evidentemente vai a condicionar absolutamente a mobilidade de todo ese ámbito. Dende logo, creo que temos que traballar sempre con eso, con luces longas que nos permitan afrontar as consecuencias de toda a transformación da nosa cidade, que no caso da zona norte é, como sabemos, inminente. Moitas grazas. E grazas tamén polo apoio a esta proposición. Grazas. Grazas, señora Rosón. Señor Duro, cando queira. Simplemente porque non indiquei o voto, pois estaremos atentos evidentemente a todas as evolucións que de este proceso e as posibilidades que podamos ter en outras zonas da cidade, pois de seguir ampliando esos aparcamentos de bordo que creo que a implantación do novo sistema de transporte urbano pois van a ser unha peza fundamental para intentar reducir o volumen de tráfico privado no noso municipio. E, bueno, pois ao estar algo que estamos tamén facendo, pois o noso voto será a favor. Señora Aval, ten 2 minutos 4 segundos, cando queira.
Gracias, alcaldesa. Bueno, nada, nos simplemente decir que apostamos por unha planificación da mobilidade non só para resolver o problema inmediato, sino ten que ser a medio e longo prazo, e porque realmente adoptar decisións, executalas leva tempo. Entonces, bueno, implica evidentemente tempo que non se pode perder. Volvemos a insistir na idea principal. Non era descabellado que a Xunta decidise facer uso dunha parcela da súa propiedade. Bueno, con lo cual, bueno, esperemos que esa planificación que está, ou esa previsión que está anunciando o Goberno municipal chegue a bo porto, se melloren as frecuencias do transporte público e, bueno, pois a mobilidade de Santiago se vexa mellorada co uso intensivo e coa creación de novos aparcadoiros de bordo. Grazas, señor Villa. E nada, xa para rematar, como falamos de luces, eu reitero ao Goberno, isto xa non é unha cuestión de luces longas, é unha cuestión de luces de cruce. Por lo tanto, señor Duro, revise o vehículo, que teña as luces de cruce ben a orden, que estén funcionando, porque ao final vai escoller o toro con este tema, se non ao tempo. Pasamos á votación, señor secretario. Proposición presentada pola concelleira non adscrita Mercedes Rosón Ferreiro para a planificación integral da mobilidade dos aparcadoiros na contorna de Salgueiriños. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. A seguinte proposición é presentada polo Partido Popular para a elaboración dun plan municipal de seguridade e convivencia en Santiago de Compostela ante as situacións de inseguridade que sofren diferentes zonas da cidade. Señor Berea, cando queira. Grazas, presidenta. Señora alcaldesa, despois do debate anterior hai algo que é evidente, ou que esperamos que sexa evidente. O importante xa non é discutir, esperemos que o importante xa non sexa discutir se existe ou non un problema, o importante é decidir se imos actuar. Eu espero que despois, xa non do anterior debate, senón da intervención dos veciños, todo o que levamos vivindo nos últimos meses, pois quede claro que temos un problema, e que non se pode negar que hai un problema. Por lo tanto, o que toca agora é decidir se imos actuar, ou nomeadamente a quen lle corresponde, ao Goberno, que ten as funcións executivas, se vai a actuar, e nós pedimos que actúe dende a alternativa de goberno. Santiago necesita pasar das palabras aos feitos. Dicíamolo no debate anterior. Por iso levamos tempo propoñendo un plan serio, unha estrategia firme de seguridade para Santiago. Unha estrategia clara. Os problemas de seguridade, os problemas de convivencia, non aparecen dun día para outro. Van medrando pouco a pouco nos barrios, nas rúas, nos espazos públicos, e o peor que pode facer un goberno é acostumarse a eles ou mirar para outro lado. Dicíamolo tamén no debate anterior, non? Esa confortabilidade de aquí non pasa nada. Aquí non pasa nada, todo isto é alarmismo de los vecinos e de la oposición. E non estamos falando de percepcións. É importante insistir, subliñar, apuntar, marcar. Non estamos falando de percepcións nin de sensacións. Estamos falando de datos oficiais. Datos oficiais como que Santiago converteuse na cidade galega con maior ratio de delito por habitante. Volvo a repetir, Santiago converteuse na cidade galega con maior ratio de delito por habitante. E acumula 7 anos seguidos de incremento da criminalidade. Cunha cuestión que preguntamos en varias ocasións e volvemos a preguntar. Por que dende 2023? Por que dende 2023 que cando chega este goberno a poñerse o mando do Concello
dispáranse os datos de criminalidade. Haberá algunha explicación. Isto non é unha opinión, son datos obxectivos. Dende 2023, aí está a curva de criminalidade, dende 2023 hai unha aceleración, incremento dos delitos na nosa cidade. Preguntamos se hai algunha explicación que nos poidan trasladar. Mais alá das estadísticas hai unha realidade que coñece calquera persona que viva a cidade. Barrios onde a convivencia deteriorouse, comerciantes preocupados, comerciantes asustados. Eu estou convencido que os membros do goberno falan cos comerciantes desta cidade. Teñen que ter a mesma información que temos nós. Todos estamos en contacto cos veciños, neste caso cos comercios. Están preocupados. Hai moitos comercios asustados. É unha realidade. É unha realidade. Persoas maiores que deixaron de pasar por determinados lugares. Claro que sí, todos coñecemos. Persoas maiores que mudaron os seus hábitos. Unha sensación crecente dun concello completamente desaparecido, porque a seguridade ten que ver, e volvemos a dicilo, coa presenza policial. A presenza policial é fundamental. O estado das rúas, dos espazos públicos, a iluminación, as cámaras de videovixiancia, pero sobre todo a presenza policial, con ese carácter preventivo, con ese carácter de transmitir tranquilidade, porque a presenza policial non xera inquietude, como escoitamos nalgúna ocasión este goberno, decir que a presenza policial pode poñer nervosos os veciños. O que xera inquietude é esa sensación de que non hai control. Non hai control e os problemas repítense unha e outra vez sen resposta. A inmensa maioría dos veciños o que queren é vivir tranquilos e queren un goberno presente, un goberno atento e un goberno disposto a actuar cando aparecen os problemas. Por lo tanto, insistimos nas nosas propostas, están aí, son coñecidas, repetímolas cada vez que temos a oportunidade e a responsabilidade de ter unha intervención pública, maior efectivos e, sobre todo, maior presenza da policía local, máis cámaras de videovixiancia, iluminación e diálogo cos veciños. Nesto consiste gobernar, anticiparse, actuar e dar tranquilidade. Gracias, señor Berea. Señor Muiños, cando queira. Sí, bo día de novo. A proposta deste acordo, desta proposta do Partido Popular dun plan municipal de seguridade, fora de que é unha versión máis light, ou por definirla así, ou descafeinada do pacto local que nos propuxemos antes, deixando pois de lado de que supón cargar a responsabilidade de ofrecer solucións exclusivamente ao goberno local, como se o resto da corporación non estivésemos aquí para servir. Fora diso, nos ás veces non comulgamos pois con esa exposición de motivos que fai o Partido Popular, porque quero argumentalo, non? A veces pois a linguaxe non é baladí, e sábeno. Falar así desa actividade criminal, dunha situación que escalou peligrosamente, coidamos que non é nin productivo nin aporta solucións. Xera aínda máis alarma. Máis de que xa ten pois gran parte da cidadanía, como aquí quedou amosado. Nós non imos comulgar nunca co relato sensacionalista, con afirmacións así grosas que poden xerar titulares, xa o dixen no anterior debate. Non queremos sacar ningún tipo de rédito político. O que vemos e cremos é que realmente existe un problema que está indo en auxe, require unha resposta integral, transversal, de moitos departamentos e de implicación tamén de institucións. Deixando isto claro, o noso voto exclusivamente pola proposta do acordo vai ser tamén, como non pode ser de outro xeito, a favor. E si que gustaría pois facerlle unha pregunta á alcaldesa, que volvo a decir, é a máxima responsable de todos os cidadáns e cidadás, é a máxima responsabilidade da seguridade. Me gustaría
que respostara que falaba antes de que se reunía, non, cos distintos corpos. Me gustaría saber cada canto tempo se reúne co máximo responsable ou cos mandos da policía local da nosa cidade. Gracias. Grazas, señor Muiños. Ten a palabra o señor Duro. Gracias, alcaldesa. Levamos moitos meses dicindo que todo o que ten que ver coa seguridade, utilizou esa expresión a alcaldesa antes, nos preocupa e nos ocupa. E da mesma maneira, e insisto que levamos tanto dicindo tamén que en cuestión de seguridade unha cousa son os datos e outra son as percepcións, e as percepcións son máis importantes que os datos. Hai componentes subjetivos que non ten, no que ten que ver, ca seguridade, que non se poden recoller nun Excel. E iso é un problema. Nunca negamos a existencia deste problema, nunca. A diferencia é a dimensión que lle damos a este problema e a quen culpamos do problema. O goberno municipal nunca mirou para outro lado, nunca dixo aquí non pasa nada. Pero bueno, tamén hai que recoñecer que hai un certo interese en xerar alarmismo. E o modus operandi habitual do Partido Popular en todo o que ten que ver coa seguridade. Poño un exemplo, claro, a toda a maquinaria que puxeron en marcha para facer ver que existe un enorme problema de ocupación, puxeron un teléfono de atención ás vítimas e ese teléfono recibe 3 chamadas nun ano. 3 chamadas nun ano. Fala de datos. Do ano 24 ao ano 25 a criminalidade convencional medrou en Santiago 1,3%. Significa que se cometeron 13 delitos máis. Do 23 ao 25 a suba foi de 37 delitos. De verdade, cree que isto é unha escalada peligrosa ao nivel que o están poñendo? É unha escalada? Sí, é unha escalada peligrosa. 37 delitos en 2 anos, en xeral de todo tipo de delitos. Eu creo que están xogando a xerar máis alarma, ademais metendo, pois mesturando tipoloxías de delitos, metendo no mesmo saco a delitos como a cibercriminalidade, que sabemos que ten outras chaves. O que sempre fixen tamén aquí foi defender que as forzas de seguridade fan un traballo coordinado e intenso, que tal vez para os veciños non sexa tan visible ou tan áxil como desearían, pero que existe. E de todo isto falamos na pasada Xunta Local de Seguridade, o día 3 de xuño, e saímos con compromisos claros por parte da Subdelegación de Goberno e da Policía Nacional para intensificar a presencia policial naquelas zonas que se consideran máis sensibles. Falouse da incorporación de 40 axentes á comisaría nas próximas semanas a través de diferentes vías como traslados, cobertura de vacantes e incorporación de policías en prácticas. E de todo isto falamos tamén todas as semanas nas xuntatas de coordenación que se manteñen entre a Policía Local e a Policía Nacional, e tamén, como dixen antes, nas múltiples xuntadas que mantivemos cas entidades veciñais e plataformas. Respecto aos datos, dixen yo antes, pero quero dicir con máis calma para que queden máis claros. Publicáronse a principio de mes os datos do primeiro trimestre do 26 e creo que son datos positivos. A criminalidade convencional baixa case un 20% frente a 1,7% do conxunto de Galicia. Somos a cidade galega na que máis baixa a criminalidade. Temos baixades moi importantes en distintas tipoloxías. Nos delitos graves e menos graves de lesións e riñas, 37% menos. Delitos contra a liberdade sexual, 35% menos. Roubos con violencia e intimidación, 47% menos. Roubos con forza en domicilios e establezamentos comerciais, 38% menos. Os datos son bons. Os datos son bons comparándoos co primeiro trimestre do 2025, comparándoos co conxunto de Galicia e comparándoos con outras cidades galegas. E aquí querome parar nunha das tipoloxías que recollen os balances do Ministerio, que é da que máis fala o Partido Popular habitualmente nas súas intervencións, que son os delitos graves e menos graves de lesións e riñas tumultuarias. Neste trimestre, como dixen antes, baixou case un 37% esta tipoloxía, na que viñamos, como ten interés en recordar o Partido Popular, dunha suba do 40% o ano pasado. E quero pararme neste punto porque o PP quere confundir propositadamente cando fala desta tipoloxía de delitos. E tamén o fai na proposición que traen hoxe o pleno. No balance do Ministerio do Interior aparecen no mesmo epígrafe os delitos graves e menos graves de lesións e tamén as rifas tumultuarias. Este último, o das riñas tumultuarias, é un delito moi distinto dos anteriores. E de feito, nin tan sequera ten que
concretarse en que se produzcan ningunha lesión, senón que abonda con que se xera unha situación de riscos. Delitos de lesións tamén pode ser un atropelo por imprudencia, e está recollido na mesma estadística. E eu creo que se amparan irresponsablemente neste dato para trasladar a idea que en Santiago unha batalla campal todos os fines de semana. E iso é simplemente falso. Os datos do primeiro trimestre deste ano falan de 12 delitos graves e menos graves de lesións e riñas tumultuarias. Non todos esos casos son pelexas, porque como seguro que o Concello PP sabe, mellor que a min, os delitos de lesións poden producirse por múltiples circunstancias. Insisto, 12 delitos nesta tipoloxía. En Ferrol, onde gobernan vostedes, houbo 10. Santiago ten 100.000 habitantes, Ferrol 65.000. Datos, que era o que falaba vostede. E con isto quero deixar claro tamén, descónteme a alcaldesa da segunda intervención, que non somos en absoluto triunfalistas despois dos datos deste primeiro trimestre, como tampouco fomos catastrofista diante dos datos de outros trimestres, porque sabemos que son unha foto fixa dun momento puntual, e nesa foto fixa influen moitísimos factores. Piden un plan, un máis da lista de plans que levan pedidos neste mandato, e eu digolles que as medidas están tomando, insisto, en coordinación coa Policía Nacional, e que é a que ten competencias en seguridade cidadá, e vostedes sabenlo perfectamente. Tamén eu creo que é bastante evidente cal é a súa intención e na que a preocupación ou os intereses da veciñanza teñen un peso relativo. Ten que ver ca súa estrategia clara e habitual cando se chegan as eleccións en Santiago e en todas as cidades que non gobernan. Na Coruña denuncian a inacción do goberno socialista diante de récords de seguridade. En Vigo arremeten contra o Concello e a súa delegación porque medran os delitos violentos e tráfico de drogas. En Luga o PP acusaba o goberno bipartito de favorecer os delincuentes. Imagino que os datos serán agora máis magníficos tras esa moción de censura da vergoña que fixeron. E todo isto alimentando con algo no que hai que recoñecer que vostedes son os verdadeiros profesionais, que é a manipulación. É certo que hai delitos, é certo que todos vimos casos preocupantes nas redes sociais, os mesmos casos, e o mencionaba meu compañeiro Sindo Guinarte, repetidos unha outra vez, viralizados en determinadas contas, replicados por medios de comunicación, e especialmente por ese medio de comunicación que debía de ser de todos, pero que o Partido Popular ten amordazado. Así que lle digo, hai preocupación da veciñanza? Por suposto que hai preocupación da veciñanza. E estaden vostedes construir a xerar ruido alrededor deso por intereses que non son das veciñanza? Pois non teño ninguna dúbida. E iso eu chamolle irresponsabilidade. Grazas, señor Duro. Señor Guinarte, cando queira. Sí, bueno, teño intención de ser breve porque realmente estamos repetindo un debate que xa tivemos na proposición anterior. De feito, un dos puntos de acordo da proposición anterior era un plan de choque en materia de seguridade e convivencia. Aquí fálase de elaborar un plan no prazo máximo dun mes en materia de seguridade e convivencia. Non sei se é de choque, pero desde logo é bastante, en fin, imperioso no tempo, non? É certo que a exposición de motivos da proposición pois desliza algunhas expresións, creo que non, xa o dixen antes, sinto repetirme, non, que non van na dirección correcta, porque é evidente que as persoas, sobre todo se viven directamente no seu entorno esas situacións de delitos, de inseguridade, de tráfico de drogas, de pelexas, do que sexa, pois as persoas están absolutamente legitimadas para ter unha sensación e unha percepción de inseguridade, non? A cuestión é cal é a resposta que se lle dá a esa percepción de seguridade. Si se alimenta esa percepción de seguridade, si se lle bota máis gasolina o lume desa percepción de seguridade, ou se trata de contrastar coa realidade, con datos, esa sensación para mantela de xeito que non desborde, digamos, os ámbitos da convivencia. Claro, falar de escalada peligrosa, de actividade criminal, en fin, de falta de resposta contundente,
cando despois na proposta de acordo se falan de cousas que non sei se ten moito que ver, porque claro, medidas, accións concretas para mellorar a seguridade cidadá que garantan o descanso da veciñanza. Bueno, eso máis ben ten que ver con outro tipo de comportamentos que poden ser incívicos, evidentemente, pero que non necesariamente ten nada que ver coa seguridade, non? Falouse antes en fin, da estrategia que a veces se sigue en outros concellos. Eu tamén quería poñer un exemplo. No Concello da Coruña hai un plan municipal de seguridade, pero sobre todo hai unha mesa de seguridade e convivencia que ten como obxectivo principal seguir o cumprimento dese plan de seguridade e convivencia. Unha mesa de seguridade e convivencia da que forman parte, ademais dos responsables políticos municipais, os responsables da Policía Local, os responsables da Policía Nacional, os comerciantes, as asociacións de veciños, os hosteleiros, etc. Eu creo que ese é un marco moi adecuado para falar destes problemas, porque aí pois o interés político partidista queda máis diluído, non? Os responsables dos órganos policiais, sexan do Estado, sexan locais, en fin, da comunidade autónoma, no caso de que tivese algunha responsabilidade que basicamente non a ten, pois tamén aportan unha visión profesional da situación e de como abordar eses problemas, non? Eu creo que o paso seguinte á aprobación deste plan, sexa, pareceme que o plazo máximo dun mes é un pouco realista, pero, bueno, nós imos votar a favor da proposición. Eu creo que ese plan de seguridade e convivencia debería ir seguido da creación de unha mesa de seguridade e convivencia que fose realmente a que de forma continuada valorase as actuacións dese plan e a súa eficacia, non? Insisto, eu creo que non é bo levar isto ao debate partidista, xa se dixo por varias das intervencións, porque os beneficios son en fin, moi claramente para quen son os beneficios deste tipo de debates. Decía o señor Berea que desde o 2023 pois hai os datos de criminalidade son negativos. Obxectivamente hai un incremento evidente, sobre todo pola cibercriminalidade, pero eu non lle vou negar, porque no fondo ven a decir que o goberno socialista anterior xestionaba mellor a seguridade que o goberno nacionalista actual, por tanto non lle vou levar a contraria. O que sí me gustaría conocer de todas formas é cal é a súa hipótesis. Por qué? O sea, é porque restrinxiron a presencia policial na rúa, porque non se falou de ningún outro elemento, en fin, que pode ser, que teña que ver con eso, non? Grazas, señor Guinarte. Señor Berea, ten 2 minutos 10 segundos. Cando queira. Señora San Martín, benvida. Benvida ao sentido común. Benvida ao sentido común. Eu agradezo que por fin se diga, ás veces estes debates sirven para algo. Eu agradezo que por fin se diga que temos un problema coa seguridade e coa convivencia en Santiago. Por tanto, benvido o goberno ao sentido común. Podería decir tamén benvidos ao alarmismo. Pero vou quedarme en benvidos ao sentido común, non? Porque de verdade vostedes non coñecen, dicíamolo antes, non coñecen comerciantes preocupados, non coñecen comerciantes asustados, non coñecen persoas maiores que deixaron de pasar por determinados sitios, que cambiaron os seus hábitos, non coñecen pais preocupados cando volven os seus fillos pola noite. Benvidos ao sentido común. Dicía benvidos ao alarmismo, porque claro,
aquí terán vostedes que aclarar. Son alarmistas os veciños do Ensanche, a Asociación de Veciños? Son alarmistas e irresponsables os veciños e a Asociación de Veciños de Meixón Frío? Son alarmistas e irresponsables a Asociación de Veciños do Casco Histórico? É alarmista a intervención de primeira hora e irresponsable a intervención do veciño de Santa Marta? Por tanto, é necesario que a señora San Martín pois se aclare. Se hai un problema, haberá que tomar medidas para solucionar este problema. E as nosas medidas son claras como alternativa de goberno. Unha maior presenza policial, unha maior presenza notable, firme e contundente da Policía Local, máis cámaras de videovixiancia, máis iluminación e un diálogo sincero cos veciños. Grazas, señor Berea. Señor Muiños. Sí, vou ser moi breve porque xa ao longo pois tanto da proposición anterior e máis pois desta proposición pois a pouco máis queda que decir. Dame mágoa que realmente pois que na intervención por parte do goberno casi todo o seu tempo se limitar a dar cifras. Coido que este tema de seguridade, o problema de seguridade que hai na cidade non é cuestión única e exclusivamente de cifras, non? E realmente os que somos veciños e veciñas de aquí, de Santiago, hai dúas cousas básicas para estar a gusto na túa cidade, e son dúas percepcións que tiñamos que ter todos, é que a cidade pois este limpa e que sexa unha cidade segura. A realidade que a día de hoxe pois a cidade, a percepción é que non está limpa e a percepción así o amosan as distintas plataformas e dos colectivos é que tampouco está a ser segura. Grazas, señor Muiños. Señor Duro, ten 50 segundos, cando queira. Señor Berea, di que máis presencia policial continuada, particularmente da Policía Local. Eu a favor. Non teña dúbida, eu a favor. Pasa que sigo esperando, pedín eu creo que 3 ou 4 veces en pleno, que me explique aquela proposta súa de no primeiro ano de mandato que iba a colocar 100 policías máis. Non me explicou aínda, así que pois deixo como unha para o seguinte pleno se queremos resposta. Na súa moción teñen un parágrafo que eu creo que é particularmente irresponsable e malintencionado, onde que falan da nosa incapacidade ou, quen sabe, falta de vontade para atollar o problema. Eu creo que iso defínese por si mesma, porque volven caer noutra barbaridade. Están poñendo en dúbida o traballo dos corpos e forzas de seguridade cos que tanto lle gusta fotografarse. Están o provendo dúda, porque son a Policía Local que este ano leva 51 detidos, sin contar os de seguridade vial, e a Policía Nacional os que actúan fronte aos delitos do que falan. E sobre esos que asegura vostede que hai unha sensación de impunidade e que non fan nada. Poñen en cuestión a profesionalidade e a independencia da Policía Nacional e da Policía Local. E insinuacións similares valéronlle, acabo ahora mismo, valéronlle a apertura do expediente a algún xuiz que estou seguro que ven vostedes con enorme simpatía. Ten a palabra o señor Guinarte, ten 2 minutos e 15 segundos, cando queira. Sí, moi brevemente. Lamentablemente, o que podemos constatar é que estes debates terminan realmente en liortas partidistas, donde os datos se manexan a antollo de cada parte e realmente eu creo que así non podemos chegar a un plantexamento que a cidadanía, que os veciños e veciñas de Santiago lle sexa útil para resolver o problema que, insisto, é unha realidade, sexa unha realidade simplemente percibida ou sexa unha realidade constatable en datos, que eso tamén é discutible. Por tanto, eu insisto nesa idea, eu creo que hai que camiñar cara a creación dunha mesa de seguridade e convivencia na que participen realmente os veciños e veciñas a través das asociacións, das súas asociacións, os hosteleiros, os corpos e forzas de seguridade do Estado, a Policía Local e todas as persoas implicadas para sacar este debate do debate exclusivamente partidario. Grazas, señor Guinarte. Sí, cando queira.
Eu entendo que a señora alcaldesa, a señora San Martín, non ten por que coñecer a diferencia entre un RPT e un cadro de persoal. Nin tan sequera ten por que coñecer polo miúdo a normativa da taxa de reposición, pero os seus concelleiros son uns auténticos irresponsables cando a mandan aos medios de comunicación a decir que por culpa da taxa de reposición non se poden contratar máis policías locais. Son uns auténticos irresponsables poñer a alcaldesa nesa situación de ridículo. A taxa de reposición é acumulable e, por suposto, que se poden contratar máis policías locais, como están facendo moitas cidades. Díxeno neste pleno en moitas ocasións, díxeno nos medios de comunicación e, polo tanto, eu pido que se deixe de mentir. É unha decisión política. Unha decisión política. Pódense contratar moitos máis policías locais por riba da taxa de reposición que é acumulable, insisto. O que aconteceu neste segundo debate foi que ao Partido Popular non lle pareceu o suficientemente razoável o anterior, que creo que estaba movéndose nos termos que eran adecuados, non? Xa non digo a respecto, claro que se pode superar a taxa de reposición, é algo sabido, pero non contratar 200 policías. Hai moita diferenza entre unha cousa e outra. Superar a taxa de... Por favor, non interrompa, porque eu non o interrompín a vostede. Entón non interrompa. Por suposto que se pode superar e superámola neses casos, nos casos de policías, no caso dos bombeiros, nos casos en que, pero non se poden contratar aqueles que queremos, non se podemos contratar e chegar a 200. Por favor, non me interrompa, non ten a palabra. Non ten a palabra. Recupera as súas intervencións cando decía que nos mentíamos. Por favor, pero non ten a palabra, quere apagar o micro. Pero recoñeza que mentiu. Pero quere apagar o micro. Acaba de decir que a taxa de reposición pode ser superada no caso dos policías locais. Retírolle a palabra. Está vostede tendo unhas formas xustamente intentando provocar, porque o que non pode facer vostede, que o sabe moi ben, non ten a palabra, encender o micro e poñerse a falar. Así que faga o favor de manter o debido respeto ás normas de que nos dotamos. E, por tanto, non interrompa nin se poña a falar cando non ten a quenda de palabra. Xa fixo bastante, creo eu, nesta intervención, suxerindo, deixando caer que foi a chegada deste goberno a que fixo incrementar, facer que haxa máis índices neste caso de conflitividade, utilizando a demagoxia, utilizando a manipulación. Creo que iso xa vale, por non falar da ruindade. Ese tipo de cuestións, de consideracións que pode aplicar vostede, porque xa o fixeron no seu momento, ali onde vostedes non gobernan, este é o sitio máis inseguro, ali onde vostedes non gobernan, isto é xustamente o que quere facer. Entón, pídolle, por favor, que se vostede o que quere é incrementar a tensión e non falar en termos razoáveis, pois eso é o que xustamente pretende con manipulacións, falsidades e mentiras que é onde están instalados. Por outra parte, para contestarle tamén ao señor Muiños, eu falo con moita frecuencia coa comisaria da Policía Nacional, co subdelegado ou co delegado do goberno, con calquera deles. Por suposto que son as reunións de traballo de maneira habitual, agas algunha cada certo tempo, pois descansan, como non pode ser de outra maneira, no concelleiro responsável, no concelleiro de convivencia, pero digolle que non hai semana en que eu non fale ou que eu non asista despois derivado desas conversas con algunha destas persoas, porque, como xa comentei no inicio, na primeira das intervencións sobre este tema, a nós ocúpanos e preocúpanos este asunto. Cando queira, señor secretario, pasamos á votación. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para a elaboración dun Plan Municipal de Seguridade e Convivencia en Santiago de Compostela ante as situacións de inseguridade que sofren diferentes zonas da cidade. Votos a favor, grupos municipais, Popular, concelleiro non adscrito, Grupo Socialista, votos en contra, non hai, abstencións, grupos municipais, BNG e Compostela Aberta, apróbase. Pasamos á seguinte proposición presentada polo Partido Popular de apoio aos traballadores dos centros socioculturais de Santiago de Compostela ante a situación de impago de nóminas que están sufrindo. Señor de la Fuente, cando queira. Bos días a todos. No pleno do pasado mes de abril, o concelleiro do departamento xustificou a aprobación dun recoñecemento especial de crédito
en que era un paso definitivo para resolver o problema do que vamos a falar agora. Pensábamos, polo tanto, que non volveríamos a debatir este asunto no pleno, pero lamentablemente temos que volver a facelo, e digo lamentablemente porque iso significa que os traballadores siguen sin cobrar as súas retribucións. 5 ou 6 nóminas, nada máis e nada menos. Falamos de persoas que durante meses seguiron mantendo vivo un servicio comunitario esencial da cidade mentras non cobraban os seus salarios. Mentres eles cumplían ca súa obrigación, outros non cumpriron ca súa. Non cumpriu a empresa xudicataria, é evidente, pero tampouco cumpriu o goberno municipal. Porque os problemas non apareceron de repente. Houbo meses de incumplimentos e de alertas, e o debatimos aquí en varias ocasións no pleno. Houbo meses nos que o goberno puido actuar e non actuou. Houbo meses nos que pudo exixir explicacións e non as exixiu. Houbo meses nos que puido protexer aos traballadores e non os protexeu. Levamos desde xaneiro de 2024 advertindo deste problema. Que fixo o goberno local durante todo este tempo? A tenor das manifestacións que ten feito o concelleiro cada vez que debatíamos este asunto no pleno, facían todo o que podían. Isto é todo o que podemos esperar deste goberno. Desidia, indiferencia, incapacidade, indolencia e propaganda. Moita propaganda. O resultado coñecémolo todos. Unha empresa que desaparece deixando débedas, un concello que chega tarde unha vez máis e uns traballadores que siguen esperando por un diñeiro que se gañaron co seu esforzo. Como cambian as cousas dun mandato a outro? No anterior mandato, por moito menos, por bastante moito menos, desde logo nada comparable co que estamos pasando agora, non se privaron certos partidos políticos e o seu entorno de alentar e impulsar mismo manifestacións públicas diante do Pazo de Raxoi. Hoxe non parece haber esa contestación. Que lle pasa a este goberno cos contratos de servizos? Que lle pasa? Porque acabamos de coñecer fai poucos días que hai outro servicio dependente do Concello no que empeza a haber tamén problemas de pago aos traballadores. Estou falando dos traballadores do SAF. Que lle pasa a este goberno coa vigilancia e co seguimento dos contratos de servicios? O que pedimos, creemos que é algo bastante sinxelo. Pedimos ao goberno local que se poña de lado dos traballadores dunha vez, que utilice todos os recursos institucionais ao seu alcance para axudarlles e que estudie medidas extraordinarias para atender aos traballadores que están pagando as consecuencias nos seus bolsillos da súa deficiente xestión. O que vimos ata ahora, desde logo, foi pasividade, falta de seguimento e ausencia de control e, sobre todo, unha preocupante tendencia a mirar cara a outro lado. E iso ten unha evidente e clara traducción política. Cando un goberno non controla un contrato público e os traballadores terminan sin cobrar, estamos ante un evidente fracaso de xestión. E iso é unha cuestión que lle cabe reprochar ao goberno. Cando as advertencias se acumulan e ninguén toma medidas e os afectados siguen esperando unha resposta meses despois, por non decir anos despois, estamos ante un fracaso político e iso é unha cuestión que lle cabe reprochar directamente á alcaldesa. A pregunta que temos que resolver hoxe creemos que é moi sinxela. Van seguir escondéndose detrás de excusas administrativas ou van a poñerse dunha vez de lado dos traballadores? Van a seguir dicindo que este problema non vai con vostedes ou van recoñecer que o Concello ten unha responsabilidade política evidente no acontecido? Nós témolo claro. Creemos que quen sostuvo durante meses os centros socioculturais cando o goberno local facía deixación de funcións merecen apoio. Creemos que os traballadores dos centros socioculturais merecen solucións. Creemos que merecen un Concello que non lle dé as costas. Catalogamos algunha vez, ao calor do debate sobre este mismo asunto, ao goberno de incapaz, de indolente, de ineficiente, de inoperativo e de insolvente.
espero non ter que, despois do debate e votación desta proposición, non ter que tildalos tampouco de inxusto cos traballadores. Pedimos o voto, coñecen o contenido que lles acabo de expoñer da proposición e solicitamos aos grupos o voto favorable. Gracias, señor de la Fuente. Polo... non sei, sí. Señora Rosón, fala vostede, cando queira. Bueno, é terrible que despois de 6 meses teñamos que volver a este pleno a falar da débeda que este Concello mantén coas traballadores e traballadores dos centros socioculturais. 6 meses desde que lles crearon unhas expectativas de pronto pago e prometendo solucións que hoxe seguen guardadas nun caixón. No pleno de decembro, o Goberno local aseguraba aquí que, co diñeiro das facturas retidas, a anterior empresa íase pagar directamente a xente. A realidade é que hoxe, a menos que nos sorprendan cun pago in extremis, non recibiron absolutamente nada. No pleno de decembro, o Goberno local aseguraba aquí que, o que é peor, non sabemos como se van a xestionar as nóminas de xaneiro e febreiro deste ano. Xa nos contarán. Eu quero ser moi xusta coa análise desta xestión. Non houbo falta de control ou de supervisión. O problema ven de orixe. O problema é que faltou a planificación, as luces largas das que falaba antes. Vostedes dilataron o máximo o prazo para iniciar a tramitación dos pregos dos centros socioculturais e despois veuselles o tempo en riba. Foi falta de planificación, de previsión e agora falta de interese para atender unhas expectativas xeradas pola incontinencia verbal de algunhas persoas do equipo de goberno. E permítanme decilo, o concelleiro responsable, o señor Duro, que me consta que realmente se preocupou e sufriu con todo este tema, cometeu o erro enorme na previsión e planificación deste proceso de contratación. Pero a responsabilidade tamén foi da dirección política que xestionou os servizos posteriores, xurídicos, intervención e tesourería, onde o expediente de pago permaneceu paralizado estes meses. Por iso, tamén sería oportuno que a alcaldesa dera explicacións. Foi ela quen asumiu un compromiso directo co comité de empresa, quen comprometeu prazos públicamente cando a resolución non dependía só do concelleiro de Quenda. Resulta que temos a máis de 50 traballadoras a día de hoxe que o Concello se comprometeu a non deixar esquecidos e se responsabilizou de pagar no lugar da empresa a través da retención das facturas deste contrato de dinamización da rede de centros socioculturais. Canto hai que a empresa cedeu as facturas ao Concello? Canto hai que se rematou o expediente para resolver o pagamento? Por que aínda non se procedeu ao pago das nóminas pendentes? Que impide avanzar? Por que non se está facendo seguimento dos servizos económicos e xurídicos deste Concello para axilizar os procedementos? Que se está a facer desde a alcaldía, xa que tamén é un compromiso da alcaldesa co comité de empresa? Digo máis, por que promete e compromete prazos o goberno local cando non só depende da dirección política a resolución deste problema? Apuraron os prazos ata o límite, como un estudante que deixa todo para o último día. Comprometeron pagamentos que, 6 meses despois, aínda non se fixeron efectivos como un ilusionista cutre. E hoxe agardo que non fagan deixadez de funcións, que dean a cara, asuman o erro e se poñan a traballar para desbloquear este pagamento. Porque de disculpas públicas e boas palabras non se vive. Estas 50 persoas creo que xa demostraron dabondo a súa paciencia, aguante e vocación de servizo. Tocalles cobrar. Grazas, señora Rosón. Ten a palabra o señor Duro cando queira. Ben, gracias, alcaldesa. Teño que ser sincero e hai partes desta exposición de motivos da proposición do Partido Popular cos que podo ter coincidencia. Hainas. Coincido en que a rede de centros socioculturais é un dos principais espazos de participación veciñal e cohesión social. Coincido en que a situación de impago de salarios por parte dunha empresa ao persoal traballador é totalmente inaceptable e coincido
en que a nova licitación, aínda permitindo garantir a continuidade do servicio e que volvan a cobrar desde outra empresa, pois non resolveu o problema de fondo para as persoas afectadas, aínda que, bueno, confío en que sobre iso sexas as cuestións de días para que se resolva. E ata aquí é onde podo estar de acordo. Hai outras afirmacións nas que ou minten conscientemente ou non estiveron atentos aos debates deste pleno, ou ambas cousas, xa non sei. Digo isto porque eu non podo aceptar a afirmación de que o Concello mantivo unha posición pasiva ou contemplativa diante deste conflito. Básicamente porque iso é faltar a verdade, señor de la Fuente. Podelles conceder, sen dúbida, que a velocidade de tramitación deste Concello non é a que todos desexaríamos, que o Concello foi lento, pero que o Goberno foi pasivo e inactivo, ou que este Concellero foi pasivo e inactivo, iso non yo acepto. Xa sei que, bueno, ao Partido Popular lle interesa non é tanto que os servicios funcionan ou non, ou se o persoal traballador cobra, é o ruído e o desgaste. Pero eu penso, cada vez que pensan unha proposta deste tipo, fanse unha pregunta interna: que faríamos nós neste caso? Ou aínda mellor, que fai o noso partido cando se dan situacións similares nas institucións que gobernamos? Que fai o Partido Popular cando hai impagos en concesionarias de concellos, diputacións ou da Xunta de Galicia? Fanse vostedes a pregunta? Preguntan aos seus compañeros que farían eles. Eu dubido moito, pois senón non entendo este tipo de emocións. Por iso non sei si menten conscientemente ou non estuveron atentos, porque no que vai de ano creo que non houve outro tema do que se falara máis neste pleno, con mocións, con proposicións, con interpelacións de todas as cores políticas e para todos os gustos, porque aquí propuxeron agilizar os trámites cando o contrato xa estaba xudicado, propuxeron impor penalidades cando ese procedimento xa estaba iniciado, e interpeláronme sobre a situación do servicio cando vostedes xa tiñan toda a información disponible, porque eu xa tiña comparecido a petición propia diante deste pleno. E a pesar de todo isto, a mí non me importa volver a tratar o tema, é o meu deber, e tampouco me importa refrescarlles a memoria e volver a repetirlles o xa falado aquí. Vai ter que descontar a alcaldesa, porque isto vai me levar un rato. Non me importa lembrarlles que cando o Concello tivo constancia oficial de 2 nóminas acumuladas, que é o que nos permite actuar, actuamos conforme a dereito, activamos os mecanismos previstos na lei de contratos, retendo as facturas pendentes a empresa Servinplus como garantía de pago dos salarios. Podo lembrarlles que as cantidades retidas superaban os 180.000 euros, cifra superior á propia débeda salarial que a empresa Eulen invocou no seu escrito de renuncia cando nos deixou tirados. Por certo, xa lles dixen nun pleno interior que quizáis vostedes tiveran máis información que a min sobre as razóns reais desa renuncia. En todo caso, a nosa actitud nunca foi pasiva, nunca. Podemos concordar, insisto, que o Concello podería ter sido máis veloz, pero de inacción ou abandono ou todos esos epítetos que lle gusta ao señor de la Fuente, eu quédome con manipuladores e mentirosos, con eso xa defino todo. Vostede utiliza moito máis epítetos, pois ao que vostede diga hai un abismo. Tamén tomamos a decisión tremendamente difícil de suspender a orden de continuidade do contrato para que o persoal non seguise acumulando nóminas impagadas. Fixémolo mantendo unha comunicación permanente co persoal afectado, dando contas públicamente neste pleno e incluso celebrando xuntanzas abertas á veciñanza como a que mantivemos no Centro Sociocultural de Conxo, unha xuntanza difícil, unha xuntanza moi complexa, pero fomos a dar explicacións por que a nosa obriga. E neste momento estamos a punto de realizar eses abonos ao persoal das cantidades retidas á empresa, con demora, sí, con lentitude, sí, pero non con pasividade. Tomamos decisións difíciles, con rigor, con transparencia e priorizando sempre a continuidade do servicio e a protección dos dereitos laborais das persoas traballadoras. O que pasa que eu teño a impresión de verdade de que a vostedes o único que lles preocupa é construir un relato negativo do goberno, que máis iso que contribuir a resolver problemas. E sobre isto, de verdade que me gustaría que vostedes me responderan se pode citarme casos análogos no que as administracións gobernadas polo PP facilitaran asesoramento legal individualizado a persoas afectados por impagos de servicios externalizados, por impagos de empresas que teñen relación laboral con esos traballadores, ou se dispoñen de informes xurídicos ou económicos sobre medidas extraordinarias de apoio en situacións similares, por exemplo, na Xunta de Galicia. De verdade que quedo á espera da súa resposta. Grazas, pois non precisou usar máis minutos dos que lle correspondían. Señora Val, sí. Señora Val, cando queira.
Moitas gracias, alcaldesa. A ver, vamos a votar a favor da proposición do Partido Popular. Sí que é verdade que algunhas cuestións poden dar lugar a determinadas dudas desde o punto de vista xurídico, pero iso xa o analizarían precisamente os servicios xurídicos. Efectivamente, porque a situación realmente é dramática. Desde o Grupo Municipal Socialista pois o vimos denunciando desde fai moito tempo. Compartimos o esencial desta proposición do Partido Popular, o apoio ás traballadoras e traballadores dos centros socioculturais, o recoñecemento da injusticia que están a sufrir porque a día de hoxe seguen sen cobrar as nóminas de outubro, novembro, decembro, paga extra de decembro, xaneiro e a parte proporcional de febreiro ata que se revocou a orde de continuidade e, nesta situación o certo é que o Concello ten que poñer todos os medios ao seu alcance pois para resolver esta situación. E apoiamos porque, como xa viñemos dicindo en reiteradas ocasións, é unha obriga do Concello, é unha obriga do Goberno Municipal resolver o que o propio Goberno Municipal provocou. Xa sabemos que a principal incumprindora inmediata é a empresa que non paga, eso é evidente, pero a responsabilidade e a responsabilidade directa do pagamento pois ninguén o discute, porque é unha obviedade, pero a situación a que se chegou pois é responsabilidade única e exclusivamente pois do Goberno Municipal, un Goberno municipal que deixou pasar os prazos, promoteu solucións que non eran xurídicamente encaixables e perdeu en consecuencia o tempo, prorrogou contratos cando xa existían advertencias e amenazas de impago de salarios e acabou dando orden de continuidade a unha empresa claramente incumpridora. E isto é o especialmente grave, porque unha cousa pois é prorrogar un contrato, aínda que daquela fose unha decisión equivocada, pero outra máis grave é dar unha orde de continuidade e permitir que o servicio continuase en precario cando existía pois un risco evidente de impago de salarios e cando o propio Goberno Municipal sabía que o contrato pois estaba nunha situación límite. Sabemos a raíz das resolucións que se publican semanalmente que acompañan as resolucións os acordos de Xunta de Goberno, que o Goberno Municipal, que o concelleiro delegado Xanduro, con data do 17 de xuño de 2026, pois activou unha proposta que me imagino, nos imaginamos que estará en fiscalización, non o sabemos a verdade, activou unha proposta precisamente pois para o pagamento dunha parte dos salarios correspondentes aos meses de outubro, novembro e decembro. Unha parte, de feito, a propia resolución fala de un 88% do que se pagaría, con lo cual, claro, chegados a este punto, insistindo que a preocupación é esencial, xa os antecedentes, é inevitable facer referencia aos mesmos, pero os antecedentes pois leváronos a esta situación esencial, a esta situación dramática. Por que dramática? Porque hai xente a que se lle debe máis de 4.000 euros. A preocupación, a pregunta que cabe facerse agora é cando se vai a pagar ese 78%, que pasa co 31% restante ata chegar ao mes de decembro e, sobre todo, e non menos importante, é que vai a pasar coa nómina correspondente ao mes de xaneiro e a parte proporcional do mes de febreiro, cando mientras seguía en vigor pois as órdenes de continuidade. Vamos a apoiar esta proposición e, solicitando tamén, sobre todo, ao Goberno Municipal, ao Concelleiro Delegado, neste caso, Xanduro, que nos procure dar pois datas, ou as datas máis aproximadas posibles do pagamento, insisto, deste 78%, pero, sobre todo, tamén que vai a pasar co resto da débeda que o Concello ten contraída precisamente con todas estas traballadoras e traballadores dos centros socioculturais. Grazas, señora Abal. Ten 2 minutos e 30 segundos, señor de la Fuente, cando queira.
Sí, eu xe o dixen na miña intervención, xe recoñecín que o goberno fixo todo o que puido e ese é o problema, é que non pode máis. Temos un goberno incapaz, insolvente, inoperativo e ineficiente. Ese é o verdadeiro problema, que non poden facer máis. Se o goberno municipal tivera feito o seu traballo, os traballadores non estarían hoxe nesta situación. Creo que iso é evidente. E esta é unha pregunta que non me fago eu, é unha pregunta que me fan os traballadores dos centros socioculturais cando vou a falar con eles. Donde está ou donde estivo a señora alcaldesa durante todo este tempo? Eles esperaban unha implicación, unha resposta, unha intervención, algunha empatía con eles, reunirse con traballadores e traballadoras dos centros socioculturais, deulles unha explicación. Xa sabemos que aquí no pleno non quixo facelo cando tuvo oportunidade. Díxolles personalmente que lamenta a súa situación, preocupouse personalmente de buscar unha solución. En fotos, en propaganda, en publicidade xa coñecemos as habilidades deste goberno, matrícula de honor, en xestión e resolución de problemas e, o que é máis importante, en empatía e respeto polos traballadores, moi deficiente. Sabe a señora alcaldesa que se presiona ahora mismo os traballadores para que acepten cobrar o 78% dos saleiros que se lles deben? Respalda esa presión. De verdade estamos nesta situación. Se presiona os traballadores para que acepten non cobrar a totalidade do que se lles debe. Sabe a señora alcaldesa que están facendo a declaración da renta e que teñen que tributar por unhas retribucións que non recibiron, que xa é o colmo? Sabe esa situación? Vai a facer algo? Se van a implicar de alguna maneira? É evidente que non poden corrixir o pasado, lamentablemente non podemos volver atrás, pero sí poden demostrar que están dispostos a asumir responsabilidades, e iso é o que pretendemos con esta moción. A empresa deixou de pagar, iso é certo, e o goberno deixou de vixiar e de preocuparse polos traballadores, e son eles os que pagan as consecuencias, e creo que son a parte débil de toda esta película, e merecen unha atención que non están recibindo nin do goberno nin da señora alcaldesa, e os grupos que amosan o voto favorable, gracias por votar favorablemente. Gracias, señor de la Fuente. Señora Rosón, cando que... Alégrome, señor Duro, que diga que a cuestión do pagamento desta débeda é cuestión de días, pero ben, teño que manifestar tamén o meu escepticismo ante os novos prazos. Desde logo, os antecedentes non dan credibilidade a ningunha palabra do goberno local. Ou allá me equivoque. Quero decir públicamente que a alcaldesa é bastante cobarde por non ser quen ela a que dé as explicacións sobre un asunto no que pois tamén ela ten moito que decir. En calquera caso, transparencia, diálogo e axilidade. Practiquen a máxima transparencia sobre este proceso, diálogo permanente co persoal, que me consta que en algúns dos casos pois xa ten acudido á xustiza. E a xilidade, paguen xa. Grazas. Grazas, señora Rosón. Señor Duro, cando queira. Ben, pois, señor de la Fuente, non me trouxo ningún exemplo práctico dos que lle pedín da administración do PP aplicando as medidas como as que hoxe propón na súa moción, porque ao final o que estamos debatindo é a súa moción. E ten unha serie de propostas aí. Pero, bueno, mirando así hemerotecas, pois a Xunta de Galicia tuvo impagos nas nóminas de empresas adjudicatarias dos servicios públicos de forma recorrente, empresas de ambulancias 061 de Lugo, máis casos de impago de soldos que puxeron en risco a seguridade de 17 centros de servicios sociais da Xunta, 17 centros nos que o personal non cobraba e a resposta foi un contrato de emerxencia para garantir a continuidade do servicio. Non sei, en algún desos casos a Xunta fixo todas as propostas que me pon aquí na moción. Podemos buscar máis casos, porque estou seguro que sai, pero non me quero entender. Eu sei que lles molesta moito que falemos da Xunta neste pleno, pero é difícil non facelo cando vostedes aplican permanente o de pedir aquí o que non fan cando gobernan. Entonces, decidan vostedes mesmos se o seu é a política de hipocresía ou simplemente incoherencia política. E remato xa explicando o noso sentido do voto e logo fago unha segunda aclaración se me dá tempo. Si permiten a votación dos puntos, nos apoyaríamos o primeiro punto de apoio ao persoal afectado, porque ese apoio lo vamos demostrando meses, e absteremos no segundo e no terceiro, porque seguirei esperando a que vostedes nos traigan exemplos de actuacións similares da Xunta de Galicia ou de outras institucións gobernadas polo Partido Popular. Cando os teñamos, falamos e volvan a presentar a moción. E se non se pode votar por puntos, pois absterémonos basicamente.
Señora Val e señora Rosón, no procedemento de retención de facturas, retuveronse as facturas de outubro, novembro e decembro, para as facturas de xaneiro e a parte correspondente de febreiro, presentáronse mal por parte da empresa, mandouse rectificar, volveron a presentar mal, e agora pois, xa parece que está encaminhado para as presentadoras, pero esas non están retidas, en esas hai que volver a facer o proceso. Entón a decisión que tomou este goberno, consensuado cos representantes sindicais dos traballadores, e había dúas opcións: ou pagábamos as débedas completas por orden de entrada das solicitudes e quedaría xente que non cobraría nada, ou facíamos un, chamémoslle prorrateo, do conxunto de cartos que hai disponibles entre todas as nóminas afectadas para que todo o mundo cobrara, neste caso, o 78%. E en consenso con esos traballadores acordamos facelo así para que todo o mundo pudera cobrar, porque é certo, hai débedas moi importantes, pero tamén hai débedas máis pequenas. E entón, niso estamos. E como dixo a señora Aval, pois está asinado a tramitación e esperemos que en vindeiros días estén pagados esa parte e estamos no proceso de facer o mesmo proceso que a factura de xaneiro e da parte alícuota de febreiro. Con eso quedará saldada a débeda. E non teño moito máis que explicarse neste asunto. Insisto, preocupación máxima, traballo máximo, diálogo máximo e tempos administrativos pois son os que son. Grazas. Grazas, señor Duro. Señora Aval, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bueno, a ver, vamos moi tarde. Esta resolución firmouse aínda o 17 deste mes. Estas persoas levan sen cobrar desde o mes de outubro. Señor Duro, son consciente de que lle preocupa, de verdade. Eu aí sí que non vou a facer comentarios demagóxicos nin nada. Son consciente que lle preocupa, pero realmente ante unha situación tan dramática non podemos estar aínda firmando esta proposta a 17 de xuño. Non se pode, porque, jolín, todos sabemos que os centros socioculturais son un servicio esencial, e non funcionan nin só con edificios, nin só con papel escrito, con unha programación escrita en papel, funcionan con persoas que teñen dereito polo menos o máis básico, que é a cobrar. Por iso, esperemos porque entendimos perfectamente o razoamento que se fai na proposta de resolución a que tivemos acceso. Esperemos que ese 78% se pague polo menos antes de que finalice o mes, o gallá, e bueno, e estamos preocupados por ese outro 21% e pola parte correspondente a xaneiro e a parte proporcional de febreiro na que estivo en vigor a orde de continuidade. Parece que hai facturas, e esa é unha boa noticia. Que teñamos facturas de por medio vai a permitir, en teoría, pois aplicar o mesmo procedemento que se estivo aplicando ata agora e permitiría que os traballadores cobrasen canto antes, pero o que lles pedimos é que axilicen ao máximo este procedemento, dende logo debería de ser unha prioridade para o goberno municipal, porque nunca na historia deste concello, nunca os servicios dos centros socioculturales estivo tan en precario. Sinceramente, pouco se fala do tema. Grazas, señora Aval. Non sei se aceptan a votación por puntos, explique iso, se quere intervir, só para ratificar ou rectificar cuestións da convocatoria, non para facer nova argumentación, que para iso non se pode utilizar un minuto. Diga. No vamos a aceptar la votación por puntos. Creemos que la moción merece ser, la proposición, merece ser votada en su conjunto. Y por otra parte, no deja de resultar patético la intervención del señor Duro. Ha puesto de manifiesto cuál es realmente el problema que pasa en el Concello. En vez de dedicarse a gestionar su departamento, se dedica a fiscalizar a otras administraciones públicas. Señor de la Fuente, non pode intervir. Dedíquese a gestionar su departamento y deje de mirar a ver qué hacen otras administraciones. Señor de la Fuente, non pode intervir. Pídolles, por favor, que respeten os procedementos. Están para o que está o minuto de silencio, non para outras cuestións. Eu, na liña do que comentou o concelleiro, saben perfectamente os traballadores e traballadoras cos que falamos non en unha nin en dúas, senón en máis ocasións, tanto individual como colectivamente, primeiro que nos solidarizamos con toda esta cuestión e que levamos tempo traballando para solucionala. Tamén que
solicitamos as nosas desculpas polas cuestións da demora do que isto pode supor, sabendo, como saben vostedes, que este é un problema complicado, difícil e que non foi xerado por nós, senón que foi xerado xustamente por unha empresa. En todo caso, xa digo, con esa solidariedade, petición de disculpas e tamén coa cuestión que saben de que a resolución agora está xa en marcha, ademais, segundo uns parámetros que coñecen e que os traballadores e traballadoras que nos comunicaron e que lle parecen razoáveis, con esa cuestión e ese compromiso pasamos á votación, señor secretario. Proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular de apoio aos traballadores dos centros socioculturais de Santiago de Compostela ante a situación de impago de nóminas que están sufrindo. Votos a favor, grupos municipais, Partido Popular, concelleiros e concelleiros non adscritos e Grupo Socialista. Votos en contra, non hai, abstencións, grupos municipais, BNG e Compostela Aberta. Apróbase a proposición. Vale, suspendemos agora a sesión até a 1:10. Ás 13:10 volvemos.
Ben, continuamos a sesión. Neste caso, imos coa proposición presentada pola concelleira non adscrita Milagros Castro Sánchez para a mellor e posta en valor dos espazos públicos da contorna de San Roque, cando queira. Moitas grazas, señora alcaldesa, e bo día a todas e a todos, con un saúdo especial para Alfonso e Manuela que interviron ao inicio deste pleno. Ben, a noite meiga de San Xoán deixounos, ademais de sardiñas, de cacharelas e de fume, bancos recentemente pintados na praciña de San Roque. Xa hai que ter bo ollo, despois de 2 anos, porque quero lembrar, e teño que lembrar aquí, que a necesidade de actuar na zona de San Roque trouxena xa este pleno en maio de 2024. Ben, pois elixiuse a véspera de San Xoán para pintar os bancos da praciña, o carón da Rúa do Hospitaliño. Iso é ter puntería, facelo nunha noite de esmorga, cunha fogueira xusto carón na praza da Algalia da Baixo, e con moitas rapazas e rapaces que evidentemente ían facer uso, e así o fixeron, desa praza. Como poden prever, a pintura que lle deron a só algún dos tabuleiros destes bancos, pois non quedou ben, pero máis aló de parches a última hora, que tamén hai que saber escoller a hora para facelo, o certo é que levamos 2 anos, repito, foi en maio de 2024 cando trouxemos este tema ao pleno. Ben, pois levamos 2 anos denunciando a existencia de losetas levantadas nesta praza, mobiliario urbano que está deteriorado, unha fonte que non ten ningún tipo de mantemento e unhas zonas axardinadas que non teñen visos de ter nin flores nin outra cousa que se lles pareza, só maleza. E antes de que o meu compañeiro e concelleiro señor Domínguez diga que xa fixeron estas actuacións, repito que un parche non é o que estamos pedindo aquí. O que pedimos é que se faga unha actuación integral para este espazo nas condicións que merece a cidadanía que vive e que pasa diariamente por esta zona. O mesmo ocorre co Parque Infantil de San Roque, xusto fronte ao Colexio da Salle, a escasos metros. Parte do cerramento da área de xogos leva xa demasiado tempo roto, con elementos provisionais de sinalización, e varios dos xogos infantís amosan signos de evidente desgaste. Compre reacondicionalos e reparar o peche. Pero é que parece ridículo ter que dicir que nun parque onde xogan nenas e nenos non pode estar durante semanas e meses un valado roto co perigo que isto pode supoñer. E ademais disto, se calquera de vostedes se pasa por esa zona ao mediodía ou á tarde, sobre todo cando fai bo tempo, pódense ver moitas rapazas e rapaces ou incluso persoas da contorna que realizan actividades de descanso e merendan ou xantan ao aire libre. Por iso propoñemos tamén a instalación de mesas de uso público que permitan ás persoas usuarias un maior aproveitamento social do parque. Estamos ante 2 espazos que constitúen unha das principais portas de entrada ao casco histórico, próximos a Bonaval, o CEGAC e o Panteón de Galegas e Galegos Ilustres, algo que fai que esta zona sexa transitada diariamente non só pola veciñanza, senón tamén pola xente que nos visita. Por iso, para abreviar, o que pedimos hoxe aquí, o que reiteramos hoxe aquí, é unha actuación integral que permita mellorar a Praza de San Roque e o Parque Infantil e que garanta unhas condicións adecuadas tanto de accesibilidade, de funcionalidade como de calidade urbana. Mais nada, grazas. Grazas polo señor Guinarte, cando queira. Sí, bueno, a Praza de San Roque é desde logo un dos espazos máis singulares e apreciados do barrio. É unha praza que poderíamos decir a escala humana, que ofrece tranquilidade e que ademais ten presenza de árbores, que é un ben escaso nas prazas do casco histórico. Iso converte en esta praza nun espazo de encontro e de descanso obviamente moi valorado. É verdade que o seu estado é de un deterioro moi considerable. É verdade que o pavimento precisa dunha reparación moi importante. Tamén a fonte, que é un elemento
moi singular, porque trátase ademais dunha fonte que tivo como outras moitas de Santiago un certo percorrido itinerante, porque estivo na Praza de Mazarelos primeiro, logo na Alameda e finalmente foi para a Praza de San Roque. Necesita unha intervención importante, non só de limpeza, sino unha intervención máis profunda seguramente, e hai outras intervencións que son necesarias tamén na praza, como o que ten que ver, por exemplo, coa iluminación, porque hai farois que carecen incluso de lámpadas, por tanto non poden cumplir a súa función básica, contribúen a unha sensación de descoido que obviamente pois non é nada positiva, non? Bueno, no que ten que ver logo co ámbito do parque infantil, é verdade que necesita tamén unha intervención. Supoño que nos dirán que xa se levará a cabo con cargo ao novo contrato de parques infantís, que, en fin, que está previsto precisamente para realizar esas obras de reacondicionamento e de reparación. En xeral coincidimos con esta proposición. É verdade que no que ten que ver coa reparación do pavimento e incluso coa limpeza, ou máis, diría eu, restauración da fonte, eu non sei se é algo que debe abordar directamente o goberno local ou debe instar ao consorcio da cidade a que leve a cabo esa actuación, porque ademais nos órganos do consorcio se está falando últimamente da necesidade de intervir máis no espazo público, no ámbito público da cidade histórica. A reparación de pavimento é algo que fai xa habitualmente, e tamén algunha intervención concreta nalgúnha fonte. É verdade que nos suscita algunha dúbida, imos votar a favor de toda a proposición, pero é verdade que nos suscita algunha dúbida o terceiro punto, non probablemente no sentido no que acaba de expoñer a propoñente, senón porque poida terminar sendo utilizado, tendo en conta que estamos frente a un estacionamento que é bastante utilizado por visitantes, que poida ser colonizado, digamos, ese espazo por visitantes que terminen utilizando para o seu xantar de excursionistas, máis que para o uso que poidan facer os veciños e veciñas. E é verdade que, en fin, todo o mundo di, aínda que obviamente Siza non estaba de acordo con eso, e así o plasmou na rehabilitación que se levou a cabo do espazo de San Domingos de Bonaval, que a instalación de bancos e mesas pois contribúe a integración social e a convivencia e a participación veciñal. Bueno, con todo, imos votar a favor da proposición, perdón. Grazas, señor Guinarte. Ten a palabra o señor Domínguez, cando queira. Grazas, alcaldesa. Moi bo día a todos e a todas. A Praza de San Roque, onde se atopaba unha das portas da muralla medieval, é unha das poucas prazas que conta con arboredo e tamén cun pavimento permeable, cunha chapa plana en todo o ámbito da améndoa, non? O que a converte pois nun espazo máis fresco e máis cómodo a nivel estancial, sobre todo pois nas vagas de calor, como estes días xa de comezo do verán. Estámolo a ver, pois como digo, estes días con esas temperaturas tan altas, non? Nos últimos anos foronse realizando labores de mantemento. No 24 pintáronse, se fixeron as labores de mantemento da praza, e está previsto neste momento a reposición dos elementos danados de madeira. É certo que se pintaron os bancos estes días, como se pintaron varios centos de bancos en toda a cidade, e tamén está previsto pois o mantemento puntual dese enlousado ali onde poida estar danado.
Mais concordamos de todos os xeitos en que hai marxe para repensar este espazo, que sen perder o seu valor patrimonial e ambiental pode mellorarse a súa calidade. E, de feito, é unha das partes incluídas no concurso do conector central. Nos pregos do concurso faise unha especial mención a que se deben establecer criterios de intervención en todos os espazos asociados á antigua muralla, mantendo as particularidades de cada un deles, garantindo unha coherencia en todo o ámbito e definindo os materiais, a xestión do ciclo da auga e o deseño a escala humana para cada espazo. Por tanto, teremos un plan mestre para actuar en toda a superficie do conector e garantir o cumprimento, ademais das normativas, das cautelas arqueolóxicas, xa que, como ben saben, encargamos un estudio histórico e arqueolóxico desde a Porta Faxeira ata Santa Clara como primeiro paso para definir actuacións de calado nun sitio de especial valor patrimonial. En canto coñezamos a proposta gañadora, avanzaremos coa definición dos proxectos. Mais, como dicía, no curto prazo reforzaremos o mantemento da Praza de San Roque, revisaremos a fonte, faremos a súa limpeza, como xa se ten feito en outras ocasións. En canto ao parque infantil e o mobiliario público que apuntan, pois está programada continuar coas reparacións do parque infantil, que xa comezaron o día 19 de maio, tamén se actuou o día 1 de xuño, e durante a semana pasada tamén nunha terceira ocasión, precisamente en repoñer os materiais de xogo, en axustar, en limpar en profundidade, e continuaremos con esas labores de mantemento e mellora, precisamente con ese contrato de mantemento dos parques infantiles que leva en vigor desde o mes de maio. Estudaremos a colocación dese novo mobiliario urbano, habrá que valorar os pros e os contras, e apuntar que no mesmo ámbito imos a executar nas próximas semanas unha actuación importante moi demandada pola AMPA da Escola Infantil de San Roque, que suporá unha mellora da mobilidade a pé precisamente desde Algalia ata o centro e ata o parque infantil. E como dicía, pois a concelleira ata equipamentos e zonas verdes moi importantes de Santiago, como son os que apuntaba nesta proposición. Esta actuación do paso de Pionil Seguro conta cun investimento que supera os 66.000 euros. Adiántoñes en calquera caso que votaremos a favor desta proposición. Grazas, señora Baleato, cando queira. Bo día, concelleiras e concelleiros. Con respecto a esta proposición da concelleira señora Castro relativa ao condicionamento da Praza de San Roque, debemos dicir que este grupo está de acordo en liñas xerais co seu contido, porque este espazo presenta un estado de deterioro e abandono importante, mais non é o único. E isto é algo que este grupo ven denunciando día tras día. É unha mágoa que a tónica habitual deste goberno sexa a da pouca atención e do pésimo estado de conservación e coidado dos nosos espazos. Con respecto á Praza de San Roque, desde o punto de vista do mobiliario público, lousas, fonte e xardíns, non debemos esquecer que lle corresponde ao Concello o mantemento do medio ambiente urbano, así como das infraestructuras viarias e dos seus equipamentos, e a día de hoxe o seu estado non é o máis axeitado. Xa sexa porque non estamos diante dunha prioridade para este goberno municipal, xa sexa porque lle gusta outro estilo, ou xa sexa porque non son quen de atender a todas as necesidades que xorden. Pero o certo é que o estado de conservación deste espazo é deficiente. Non chegan pequenos parches, se me permite a señora Castro que utiliza a súa expresión, teñen que facer unha actuación e unha intervención importante. Con respecto ao parque infantil, o peche e os elementos de estancia, tamén lle corresponde ao Concello as competencias en materia de medio ambiente urbano e o mantemento dos parques e xardíns públicos, e no momento actual tampouco están nas mellores condicións. Responderán que arranxaron moitos parques infantís o abeiro do contrato que licitaron para o seu mantemento e que este é un deles, mas non fixeron unha actuación integral, ninguna actuación completa, senón un adecentamento puntual. Non foron, utilicemos esta expresión, o fondo do asunto. E desde o punto de vista turístico e cultural patrimonial, correspondelle tamén ao Concello a información e promoción da actividade turística de interese de ámbito local, así como a promoción da cultura dos espazos culturais. A Rúa de San Roque, a Praza de San Roque, a Porta de San Roque, o antigo hospital e a igrexa, ademais da súa proximidade ao Parque de Bonaval, o Centro Galego de Arte Contemporánea e o Panteón de Galegas e Galegos Ilustres, fan deste espazo un marco incomparable para a súa promoción turística e para esa diversificación de fluxos que tanto anunciaron e prometeron.
Na porta de San Roque, que daba acceso á Algalia de Arriba, aínda se conserva a casa número 1, que foi unha torre defensiva no seu tempo, e a partir de aí, marchando pola Rúa da Atalaya, alcánzase o espazo onde se alzaba a Porta da Pena, a cal permitía o paso aos peregrinos que percorrían desde a Coruña o Camiño Inglés, por certo citada tamén no Códice Calistino. Polo que estamos diante dun lugar e dun itinerario arquitectónico de gran valor patrimonial e cultural e de importante interese turístico e artístico. Gustaríame engadir, ademais da cuestión relativa ao alumeado, un par de consideracións con respecto a este espazo. Foron varios os comerciantes da Rúa da Algalia de Arriba que se queixaron pola existencia de ratas e que se viron afectados no desenvolvemento das súas actividades pola presencia destes múridos, así que pediríamos tamén que vixilen a salubridade da zona de San Roque. E remato tamén dicíndolles que nunca é tarde para demandar melloras para a veciñanza e que o noso voto vai a ser a favor. Grazas, señora Castro. Nada, moi rapidamente, primeiro agradecer a todos os grupos o seu voto a favor, pero bueno, quedou de manifesto e innegable que todos os grupos municipais recoñecemos o deterioro que sufre esta zona, incluído o grupo de goberno. Entonces eu quedome cas boas palabras que dixo o concelleiro Domínguez. Dice, hai marxe para repensar este espazo. O que si lle pediría é que si temos que fiar que esta contorna se vexa arreglada, confortada ao colector central, pois vai ser que non. Eu pediríalle que sea un pouco máis áxil, que se repense a zona. É unha zona, como xa dixemos todos, unha zona moi transitada, non só pola xente que vive na contorna, sino por xente que nos visita. E, por outra banda, decir que ese contrato de mantemento de parques infantís, a verdade é que non sei si dará para todo o que decimos aquí. Cada vez que traemos algo dun parque infantil donde hai que xa non falamos de arreglar os elementos que ten o parque infantil, senón de poñer outros elementos novos, non sei se dará para todo. En fin, de todos os xeitos, eu confío en que esta zona, despois de 2 anos outra vez, non a teñamos que volver a traer a este pleno e que se arranxe non con parches, como dixen na primeira intervención, senón con unha rehabilitación integral. Mais nada, grazas. Grazas, señor Guinarte. Non sei se quere intervir. Non. Señor Domínguez. Contemplamos a praza como un espazo singular que ten, como decía, esa chapa plana cunhas limitacións tamén en canto aos alcoubes que teñen os pradairos donde non é posible poñer plantas porque non ten sentido, precisamente están as árbores. Como ben dixo, pois xa se está pintando, mantendo, hai que repoñer algún elemento de madeira en un dos bancos que estaba en malas condicións. Repuxéronse xa tamén os valados, parte dos valados do parque infantil, fixose unha limpeza integral, parte do pintado, estánse axustando e reparando os elementos de xogo, de feito algún incluso foi retirado para arranxalo en taller, e continuaremos pois coas labores de mantemento deste espazo. Grazas. Señora Baleato, sí. Sí, nada máis que 2 cuestións. Gustaríame facer uso neste momento da sabedoría popular e lembrar que quen non chora non mama. Contra o vicio de pedir está a virtude de non dar, e ao que no pedir abusa, a cambio recibe unha excusa. Pero este pedimento non é un abuso, ningún exceso, e creo que todos lo recoñecemos, é unha demanda necesaria e xusta para a veciñanza de Santiago e para o global do noso concello. Moitas grazas. Grazas, pasamos á votación, señor secretario. Proposición presentada pola concelleira non adscrita Milagros Castro Sánchez para a mellora e posta en valor dos espazos públicos da contorna de San Roque. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. A seguinte moción é presentada, a seguinte proposición, é presentada pola concelleira non adscrita Marta Álvarez Vázquez para a cobertura efectiva da enfermería no Colexio da Barcia para asegurar a atención educativa e sanitaria do alumnado. Cando queira. Muchas gracias, alcaldesa. Buenos días a todos y a todas. Bueno, pues explicar que el Centro
Centro de Educación Especial de Abarcia presta atención educativa a alumnado con necesidades de apoyo intensivo. Incluye esto menores y jóvenes de hasta 22 años que tienen elevados niveles de dependencia y necesidades sanitarias permanentes. Este es un centro público que forma parte de la red de centros de educación especial que hay en nuestra comunidad y que además desempeña pues una función esencial, ¿no?, al ser educativo especial, que es garantir el derecho a la educación inclusiva de alumnado que tiene una discapacidad o necesidades complejas de apoyo. A principios de mayo pues surge son dos las enfermeras que cubren la mañana y la tarde de este centro, y a principios de mayo pues una cursa una baja, y a finales de mayo la segunda enfermera cursa otra baja, con lo cual pues se encuentran sin personal sanitario de apoyo en el centro, lo que lleva a que 12 alumnos de un total de 61 matriculados se vean obligados pues a recluirse en casa ante la imposibilidad de recibir cuidados sanitarios básicos que precisan para llevar a cabo su jornada escolar. A mayores pues también nos encontramos con 5 estudiantes que están internos en este centro y que también tuvieron que volver para casa al no poder ser atendidos. Es la propia Xunta de Galicia la que reconoce la existencia de estas vacantes y las dificultades pues que se encontraron para una cobertura inmediata, indicando pues que se habían iniciado los procedimientos necesarios, aunque no se había podido llegar a una solución efectiva. Esto es lo que sucede pues a día de presentar esta proposición. A posteriori, pues a fecha de 15 de junio, sí es cubierta con una enfermera, y de manera que los 5 chavales que tuvieron que dejar de asistir pudieron retornar, aunque no pasa lo mismo con los niños que permanecen internos, porque no pueden permanecer internados tan solo al haber una enfermera que no da cubierto todo el tiempo necesario. La atención de enfermería en estos centros de educación especial no se trata de un servicio accesorio, sino que es un recurso imprescindible para que estos niños pues tengan un acceso efectivo a la educación con las necesidades sanitarias complejas que ellos precisan. La ausencia de estos profesionales no es solamente una dificultad organizativa, sino que quiero que se entienda que lo que hace es impedir un ejercicio efectivo del derecho a la educación, vulnerando principios básicos de igualdad de oportunidades, inclusión educativa y atención a la discapacidad. Si bien las competencias directas en educación competen a la Xunta de Galicia, pues creemos que desde el Concello de Santiago, como administración más próxima y más cercana a la ciudadanía, no podemos permanecer de manera ajena a esta situación que se presenta. Y es por todo esto y porque no existe un plan B para cuando esto sucede para estos chavales, por lo que presentamos esta proposición en pleno de corporación. Pretendemos que se lleguen a los siguientes acuerdos, que es manifestar el apoyo institucional del Concello de Santiago de Compostela a estas familias, alumnos y profesionales del Centro Educativo Especial de Abarcia para la situación que se ha generado por falta de cobertura de las plazas de enfermería. Instar también a la Consellería de Educación a cubrir de manera inmediata estas plazas de enfermería vacantes y que son adscritas a este Centro de Educación Especial mediante procedimientos extraordinarios lo que resulte necesario para garantizar la atención sanitaria y la escolarización efectiva del alumnado. Instar también a la Xunta de Galicia y al Sergas a establecer el protocolo específico de sustitución urgente de personal sanitario en centros de educación especial que permita cubrir bajas, ausencias o vacantes con la máxima celeridad para evitar interrupciones en la atención educativa de estos chicos. Y dar traslado también de este acuerdo a la Consellería de Educación, Consellería de Sanidad, Sergas, a la dirección del Centro Educativo Especial Abarcia y al Consello Escolar del centro y a las asociaciones de padres y madres afectadas. Muchas gracias. Gracias, señora Álvarez. Ten a palabra a señora Rozas, cando queira. Moi bo día a todas e a todos. Evidentemente apoiaremos dende o Goberno Municipal esta proposición presentada polas concelleiras non adscritas e manifestamos os dous grupos que formamos parte do Goberno o noso apoio institucional
a moción, todo o noso apoio ás familias e ás crianzas con necesidades especiais do Centro de Educación Especial da Barcia. Compartimos íntegramente a exposición de motivos, os puntos de acordo, e compartimos sobre todo a preocupación pola situación, non? As familias que teñen os seus fillos ou fillas no Centro de Educación Especial da Barcia son familias que teñen unha necesidade imperiosa e un dereito que non se está a cumplir nestes momentos, non? Eu podo entender que hai circunstancias que poden ser difíciles de prever, dúas baixas laborais de dúas enfermeiras de forma imprevista, pois pode ser unha circunstancia difícil de atender, pero estamos ante unha situación que non é unha circunstancia puntual. Falamos agora deste persoal de enfermería, pero creo que o problema ven de base, non é que non se limita só ni siquiera ao Centro de Educación Especial da Barcia. Eu creo que temos exemplos dabondos por todo o país de situacións similares. Aínda fai pouco lía o que aconteceu pois precisamente nun Centro de Educación Especial de Vilagarcía, onde tamén se tardou moitísimo en cubrir unha baixa nese momento de maternidade, o cal pois era algo máis sinxelo de prever con máis tempo, e de onde se deron pois chegaron a darse situacións sanitarias bastante graves. E, por tanto, eu creo que non estamos ante unha situación puntual, de carencia puntual de falta de enfermería, senón dunha carencia que é habitual, lamentablemente, que é ordinario e que se está convertindo en algo estrutural, todo o que ten que ver coa atención nos centros de educación especial ou a atención ás necesidades especiais tamén en calquer tipo de educación de centro educativo, non? Aí o vemos a diario, este curso non foi diferente, non hai cuidadores nin cuidadoras, non hai persoal de pedagogía terapéutica, non hai profesionais de audición nin de linguaxe nos diferentes centros educativos que temos en Santiago, e son dificultades e déficits que fan pois moi difícil que os nenos e nenas de necesidades especiais permanezan, por un lado, nos centros de ensino ordinario, ou, por outro, continúase incrementando as listas de agarda dos centros de educación especial, que é o último recurso, que é a única alternativa que teñen as familias e que se atopan con grandes déficits materiais tamén, non? Agora xa nos olvidamos porque estamos no bo tempo, pero este curso tamén vimos noticias de como o Centro de Educación Especial a Barcia pois sobreviviu este inverno durante meses sen calefacción. Non só é falta de recursos humanos, senón tamén falta de recursos materiais, non? E todas estas carencias de recursos sempre se suplen co esforzo das profesionais, co esforzo das familias, pero cando os nenos ou as nenas teñen que volver aos seus domicilios non existe alternativa, non? Por tanto, pois nós, como decía ao principio, apoiaremos esta proposición. Creo que a proposición e que a reflexión a temos que facer máis alá da situación que está a acontecer agora mesmo na Barcia, que por suposto nos preocupa porque é un centro de Santiago, pero creo que é un problema estrutural de como se están afrontando a atención ás necesidades especiais no noso país, non? E todo o noso apoio, por suposto, ao alumnado da Barcia, todo o noso apoio ás reivindicacións da familia e todo o noso apoio e exigencia á Xunta de Galicia para que afronte este problema de raíz. Gracias. Grazas, ausentan os minutos para asistir en nome do Concello a un acto a señora Louzao. Continuamos co Partido Socialista. Señora Val, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bueno, pois vamos a votar a favor, evidentemente, como non podía ser de outro xeito. Xa no pleno ordinario do pasado mes de decembro trouxemos precisamente unha proposición sobre o Centro de Educación Especial de Abarcia, que foi, por certo, aprobada por unanimidade. En ela pois reclamábamos melloras nas instalacións, melloras de accesibilidade, melloras de mobilidade, pero tamén reclamábamos pois algo que tamén é esencial, que a Xunta de Galicia, a administración competente na materia, pois dotase a este centro dos recursos humanos necesarios e imprescindibles para un funcionamento básico que este centro require para
en última instancia, unha atención digna e adecuada a todo o alumnado con necesidades educativas especiales. E iso é precisamente pois, o que a concelleira non adscrita Marta Álvarez pois, trae aquí agora a colación, a necesidade de que a Barcia pois, conte cos recursos humanos necesarios e de que as baixas, vacantes ou ausencias que se produzan pois se cubran de maneira inmediata. Si isto pois debera de ser en todos os centros educativos, como ben puxo de manifesto a tenente de alcaldesa María Rozas, nun centro de educación especial como é o caso da Barcia, pois debería de ser todavía pois máis inmediato, porque unha demora administrativa pois como acabamos de ver, pois ten consecuencias moi graves, xa que está supoñendo e supuxo na práctica que o alumnado non puidese acudir ao centro. E bueno, o certo é que todos somos conscientes, eu creo que aquí debería de haber unanimidade que o acontecido coa falta de cobertura áxil do persoal de enfermería en a Barcia pois é simplemente pois inadmisible. Como ben recordou a concelleira Marta Álvarez na súa intervención, pois 12 alumnos e alumnas tiveron que marchar aos seus domicilios e ademais 5 estudantes que estaban en réxime de internado pois tamén non pudo facer uso destas instalacións. Non é unha incidencia menor, a verdade é unha incidencia, insistimos, moi grave, porque hai alumnado que pode precisar e precisa alimentación por sonda, administración de medicamento, seguimento de tratamentos, supervisión sanitaria, atención ante posibles incidencias médicas, como dixo Marta Álvarez, pois nun centro como é o centro de Abarcia, a enfermería pois non é un reforzo nin un complemento, é unha condición básica e esencial para que o alumnado pois poida estar escolarizado en condicións mínimas de seguridade, un dereito básico e esencial. O que aconteceu, polo tanto, non debe repetirse, porque insistimos en enfermería, pois para unha parte do alumnado, por a meirande parte do alumnado no Centro de Educación Especial de Abarcia non hai escolarización efectiva. A Xunta de Galicia soupemos a través dos medios de comunicación que houbo dificultades para cubrir estas baixas, que non había persoal nas listas de educación, se sobreentende, e en consecuencia, bueno, tiveron que acudir, non sabemos se o persoal das listas dos Sergas, bueno, pero o que sí sabemos e o que temos claro é que esta situación non se pode producir, porque mecanismos legais para resolver esta situación hainos. E se o que nos está dicindo a Administración Autonómica é que o procedemento que teñen a día de hoxe non é o suficientemente áxil para dar cobertura a unha necesidade que pode darse, porque as baixas poden producirse, pois o que ten que facer a Administración Autonómica é automáticamente cambiar o procedemento. Pero esta proposición tamén debe de servir para recordar que a necesidade, como tamén dixo a tenente de alcaldesa María Rozas do Centro de Educación Especial da Barcia, a necesidade de persoal non se reduce solo ao persoal de enfermería. Todos sabemos que precisan persoal coidador, que non teñen persoal coidador suficiente. De feito, moito alumnado do Centro de Educación Especial da Barcia non pode sair as saídas habituais que se fan no entorno do centro porque non hai persoal cuidador suficiente que o poidan facer. Precisan máis fisioterapeutas, porque os nenos e nenas precisan recibir máis horas de fisioterapia, porque é unha medida asistencial que ten efectos inmediatos na súa mellora. Precisan, como tamén precisan moitos centros educativos de Santiago, persoal de pedagogía terapéutica, persoal de adición e lenguaxe, e precisan que este persoal estea estable, que permaneza no tempo, que permaneza curso tras curso. E xunto co reforzo de persoal, pois tampouco podemos esquecer, que teme da seguinte intervención, evidentemente a alcaldesa, non podemos esquecer pois outra demanda que ten o centro e que teñen as familias e que ten o persoal que presta servicio no centro e que tamén recordaba a tenente da alcaldesa María Rozas, precisase unha reforma integral
do centro. Reforma integral. Non sirven parches, somos conscientes que se acometeron pequenas actuacións na primeira planta, pero que estamos falando de que se precisa unha reforma integral, porque atender as nenas e nenos con necesidades educativas especiales non é unha opción, é unha obligación de todos os poderes públicos. Nada máis. Grazas, señor Rubio, cando queira. Bo día a todas e a todas, grazas, señora alcaldesa. Bueno, para non redundar, estamos todas e todos de acordo en que o Centro de Educación Especial de Abarcia atende a alumnado con unhas necesidades moi de apoio moi específicas, que o persoal de enfermería neste caso non é un mero accesorio ou algo que se poida prescindir, sino que é algo imprescindible para o bo funcionamento e a asistencia a aulas de parte do alumnado. Non vou entrar a valorar si gran parte, si pouca parte, é dicir, ainda que fora solo unha persoa a que está nese centro que precisa a enfermeira, está máis que xustificado que teña que ser así, non? É certo que a situación mudou dende que se registrou esta proposta a día de hoxe, non? Como dixo a propia concelleira que asinaba esta proposta, e que sí que se conseguiu realizar efectivamente a sustitución dunha das dúas prazas de enfermería, e se puido retomar en certo modo ou para certo alumnado a normalidade, non? O orixe do problema falouse, é dicir, son dúas baixas casi, bueno, de xeito simultáneo, con poucos días de diferencia, e ao final isto é un problema, porque nun servizo, nun centro que conta con 2 perfis de enfermería, e as dúas persoas deses perfis pois teñen algún imprevisto ou algún problema, teñen que ir a unha baixa, pois é o que fai que sexa unha situación especialmente complicada. Eu coido que tamén o importante é ver o que se fixo dende o momento no que se produciron estas baixas, porque puxéronse en marcha todos os mecanismos dos que ten man a Administración Autonómica neste caso, para poder realizar esas sustitucións, porque buscaronse por todas as vías disponibles. Creo que comentaba, non sei se era Marta Val ou María Rozas, que non solo a Consellería non só buscou nas listas de educación para sustituir estas vacantes, non estas dúas baixas, sino que buscou nas listas do Sergas e tamén no Servicio Público de Emprego. Entón, ao final, cando acudes ás listas e non hai profesionais nese momento para poder cubrir estas baixas, o que fai é que se demore no tempo coa situación agravada, neste caso en particular, que había alumnado que non podía acudir ao centro, non? Polas características propias. Gustaríame tamén salientar aquí pois o noso respeto e a nosa solidaridade con todas as familias que viron como tiñan que asumir certas cousas, como levar que quedaran sin aulas e rapaces, asumindo, bueno, pois estas cousas que complican moitísimo máis a conciliación e a vida laboral e a vida familiar, non? O importante, reitero, puxéronse os mecanismos cos que conta a Administración Autonómica con todas as listas disponibles para poder cubrir estas vacantes. De feito, efectuouse a contratación dunha persoa que sí que foi de listas e manterase durante todo o período non lectivo, precisamente para asegurarse que o inicio do vindeiro curso, que se espera que este a situación, obviamente, con este tempo de verán, que este subsanado o inicio do curso, manterase a esta persoa durante estes meses, precisamente para non volver a comezar de cero no caso de que en setembro se tivera que volver a cubrir estas baixas porque non houbera. No referente aos puntos de acordo, a min gustaríame facer unha proposta, unha emenda in voce á proposición, e porque analizándoos polo miúdo, vaya por diante que o noso voto, por suposto, vai a ser favorable, como non podería ser do outro xeito, pero o punto 3, é dicir, o punto 2 pídese a Consellería de Educación, que é realmente de quen depende o centro educativo, e a Consellería de Educación xa ten, pois como dixen fai un momento, xa tira, por así decirlo coloquialmente, das listas de educación e dos Sergas. Co cal o punto 3 entendemos que non é que se contradiga, pero que vai a outro lugar que non é realmente o que se debería ao ser un centro educativo, non? Entón, a emenda in voce, pois quedarnos co acordo 1, 2 e 4, e nada máis. Solo telegráficamente,
sí que se ten, xa falamos en decembro deste centro, as necesidades que ten, os orzamentos da Xunta de Galicia o que contaban este ano para poder facer remodelacións ou intervencións no propio centro, os cartos que levaba destinado nos últimos anos, a disposición ou habilitación de 2 unidades nos últimos anos para poder seguir mellorando o centro, e iso é pois a dinámica que coido que se ten que continuar. Moitísimas grazas. Grazas, señora Val, tempo para a réplica, se quere usar. Perdón, señora Álvarez. Estaba dicindo señora Álvarez. Bien, pues muchas gracias. Agradecer a toda la corporación la sensibilidad de respuesta ante una situación como esta. A día de hoy, y siendo conocedores de la solución que se ha puesto sobre la mesa, de que existen mecanismos, ¿no?, de comunicación, que es lo que más nos interesa, ¿no?, que si educación se queda sin recursos, que sepa tirar y que tiren del Servicio Gallego de Salud, que es quien dispone de una fuente, ¿no?, mayor de este tipo de recursos como es el personal, y atendiendo también a una condición de contrato que lo que pretende es garantizar y garantizar la permanencia de personal de enfermería, pues aceptamos esta enmienda. Nos interesa muchísimo que sea un voto a favor y que sea unánime, y por otro lado pues también hay cuestiones aquí que se despiertan, ¿no?, a raíz de esta proposición, que ahora no vienen al caso a lo mejor, pero que sí creo que debemos investigar y debemos estar atentos, ¿no?, por la buena asistencia a este colectivo, que son en qué condiciones pues puede estar prestando el personal sanitario esta asistencia, y por qué la tanta dificultad que pueda haber para la cobertura de estas plazas. Es algo en lo que queremos mis compañeros y yo estar atentos y seguir, y bueno, de nuevo pues agradecer esta postura. Gracias. Gracias, señora Álvarez. Ten a palabra a señora Rozas, cando queira. De forma moi breve, porque eu tamén considero que é moi boa noticia que teñamos unha unanimidade nesta corporación nun tema tan sensible como é a atención digna e de calidade nas crianzas con necesidades especiais. Eu insistía na miña intervención en facer unha reflexión máis alá do problema puntual ou do persoal de enfermería do centro, porque creo que merece que fagamos unha reflexión no conxunto de como estamos atendendo a día de hoxe as necesidades especiais, ben nos centros de educación especial ou ben nos nosos centros educativos, e os apoios ou a falta de apoios máis ben que se atopan as familias día sí, día tamén. Ten que ser moi difícil verse na situación destas familias cando faltan alternativas, porque o falamos case a diario, non? Entón, a isto tamén engado esa reflexión que facía a concelleira non escrita, Marta Álvarez, de que está a acontecer para que non teñamos a capacidade ou para que non se teña a capacidade de cubrir prazas nestes centros como poden ser as prazas de enfermería. Tal vez haxa tamén que revisar pois esas condicións laborais, non? Bueno, nada máis, e alégrome de que todos esteamos de acordo. Señora Val, ten 2 minutos e 3 segundos cando queira. Sí, nada, tamén evidentemente é unha alegría e unha satisfacción que estemos todos de acordo, todos temos que poñer da nosa parte para que estas cousas non volvan a resolver. Pero eu sí que, bueno, eu vía bastante acaído o punto 3 da proposta da concelleira non escrita Marta Álvarez, porque realmente este foi a situación, é dicir, o procedimento existente fallou, é dicir, hai unhas listas de educación, supón que non había persoal nas listas de educación, e segundo se me trasladou, a aceptación destes postos por parte das listas do Sergas pois é voluntario, quero dicir, non ten as mesmas consecuencias, pero non ten as mesmas consecuencias que poida ter nun sistema xeral de cobertura de listas. Quero dicir, isto é anecdótico, pero o que trato de decir é que realmente hai que revisar o procedimento, hai que revisar o protocolo ou facer un protocolo específico, porque claro, alegrámonos profundamente, non
E realmente non dubidamos que o persoal técnico da Xunta de Galicia fixo todo o posible cos instrumentos que dispón para a cobertura inmediata deste persoal, segurísimo que sí. Pero que se a cobertura inmediata non foi posible e ten que ser inmediata, porque senón as consecuencias xa sabemos cales son terribles, a conclusión eu creo que é bastante clara. Hai que revisar o procedemento, porque o procedemento, dende logo, non funcionou neste caso, e se non se varía, igual volve a pasar, porque as baixas podense producir, evidentemente. Señor Rubio. Grazas pola aceptación da emenda. Nos entendemos, como o comentei na miña primeira intervención, que ao final sí que os técnicos e técnicas da Xunta de Galicia, por suposto que son os primeiros interesados e interesadas en cubrir calqueira vacante, e máis podería decir, atrevereme a decir, neste tipo de situacións, non? Para iso reitero que se buscaron todas as fórmulas posibles, pois indo de forma casi simultáneas a todas as listas ou opcións de contratación que había por parte da Administración. Que o de unha lista sexa voluntario e outra, todas as listas a quen se lle chama pode aceptar ou non aceptar o chamamento, é dicir, non hai unha obligatoriedade, poderíamos falar de si ten a mesma repercusión se acepta ou non acepta, pero obligatoriedade non ten ningunha lista para aceptar o chamamento que lle fan. Señora Val, discúlpeme que lle diga. Quero aproveitar en 15 segundos solo, convidar a alcaldesa neste caso en que pase polo exterior do centro, porque precisamente en decembro do 25 falábamos do acondicionamento dos exteriores deste centro. Creo que o seu goberno fixo algunha actuación nas últimas datas e son desastrosas, absolutamente desastrosas. É dicir, sí que se rebaixaron os pasos de peóns, pero non se asfaltou de novo a rúa. A beirarrúa sigue presentando defectos e deixaron pois gravilla ou incluso zonas con terra, e falamos de persoas con mobilidade reducida en moitos casos, non? Convidais, por favor, a que intenten darlle unha voltiña para poder adecualo, que estou convencido de que o farán sen ningún tipo de problema. Moitas grazas. Ben, grazas. Houve unha actuación ali que sí que me consta que foi unha boa actuación, pero todo é mellorable, pasaremos por ali a revisar o que faga falta. En todo caso, entendo que sometemos a consideración a votación os acordos desta proposición, pero como lóxica retirada do punto 3 tamén se retirará do punto 4 a Consellería de Sanidade e os Sergas, porque non ten sentido darlle traslado cando o resto, os puntos non se refiren a elas. Non? Entendo que dáselle traslado á Consellería de Educación, á Dirección do Colexio e ao Consello Escolar e ás nais e as asociacións de nais e pais afectadas, porque tras trasladarlo á Sanidade e aos Sergas era en relación ao punto 3 que se retira. Correcto. ¿No? Vale, pois con esta cuestión procedemos á votación, señor secretario. Proposición presentada pola concelleira non adscrita Marta Álvarez Vázquez para a cobertura efectiva da enfermería no Centro de Ensinanza Especial A Barcia para asegurar a atención educativa e sanitaria do alumnado. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos á seguinte proposición do Grupo Municipal Socialista relativa ao estado de mantemento e conservación da Alameda de Santiago, unha proposición que ten unha emenda do Partido Popular. Señor Guinarte, cando queira. Gracias, alcaldesa. O estado de mantemento e conservación da Alameda ven preocupando de xeito crecente a moitos veciños e veciñas de Compostela. O conxunto da Alameda, integrado polo Campo da Estrela, a Carballeira de Santa Susana, o Paseo da Ferradura e a Esplanada de San Clemente, é, sen dúbida, un dos espazos máis emblemáticos de Santiago, un espazo declarado BIC, un lugar cunha forte carga identitaria e empregado a diario por persoas de todas as cidades e tamén por as persoas que nos visitan, porque é unha das imaxes máis recoñecibles da cidade e un punto dende o que se ven algunhas das imaxes máis recoñecibles da cidade, non? Sen embargo, nos últimos anos cada vez son máis frecuentes as queixas pola falta de mantemento e a sensación de perda de esplendor dun espazo que debería ser, sen dúbida, un espazo de orgullo colectivo. Temos a impresión de que pode estar instalándose a idea de que non se pode facer nada na Alameda en tanto non se aprobe definitivamente o seu plan director. Por suposto, iso non é certo, porque o plan director é unha ferramenta fundamental para definir
actuacións de futuro, establece as liñas de intervención sobre o patrimonio cultural, medidas para a regeneración do patrimonio natural e criterios para regular os usos do espazo existente. En definitiva, obviamente deseña a Alameda do futuro, pero iso ten que compaxinarse coas tarefas do día a día. E o que estamos a comprobar é que non se están executando todas as tarefas de mantemento e de conservación que xa son posibles e que ademais son exixibles a través do contrato municipal do Servizo de Mantemento, Conservación, Mellora dos Espazos Verdes e do Arborado do Concello de Santiago de Compostela. Contrato que, por certo, remata o 31 de agosto deste ano, despois dunha prórroga de 2 anos, e do que aínda non temos ningunha noticia sobre a licitación do novo. É certo que existe, sen dúbida, un mantemento básico nas zonas máis transitadas, pero en canto nos afastamos de percorridos principais e accedemos aos sendeiros máis periféricos, atopamos unha realidade ben diferente. Maleza que invade camiños, escaleiras e noiros, vegetación sen controlar e unha evidente sensación de abandono que vai moito máis alá do necesario respecto polos hábitats vegetais. Por poñer algúns exemplos. As escaleiras preto do Paseo da Ferradura próximo ao Pombal, o contrato ao que me refería recolle expresamente a súa limpeza e mantemento, pero a realidade é que en moitos casos a vegetación invade os chanzos e as zonas de tránsito. No miradoiro sobre o campus repítese a mesma situación, maleza nos noiros, vegetación medrando entre as barandas e falta de coidado en elementos que forman parte do percorrido habitual de moitas persoas. Outro exemplo especialmente preocupante é o estado dos estanques e das fontes. Encontramos suciedade, lixo acumulado, presenza de verdín e mesmo chafarices que non funcionan. Unha vez máis, estamos diante de elementos cuxa limpeza e mantemento están contemplados nas obrigas do contrato municipal. Un exemplo especialmente chamativo podémolo ver fai uns días coa acumulación, porque eran varias, de pombas mortas sen retirar no plinto, na base da estatua de Méndez Núñez no estanque próximo á avenida Xoán Carlos I. Non ás 5 da mañán ou ás 6 da mañán, sino a media mañán, ás 11 e pico da mañán. Faltan cartéis explicativos das especies vegetais que existen na Alameda, en algún momento desapareceron e nunca máis se repuñeron. Tamén se podría falar do palco da música, do quiosco próximo á avenida Xoán Carlos I, etc. Por tanto, hai moitos elementos con un deterioro acusado. Os leóns que dan nome ao Paseo dos Leóns están envoltos en silveiras. En fin, é evidente que fai falta un incremento, unha actuación real de mantemento que non se está a levar a cabo e que, como decimos, o goberno municipal ten que exixir a quen ten ese contrato de mantemento que se leve a cabo. Por iso propoñemos esta proposición, valga a redundancia, na que pedimos precisamente esas actuacións. Aceptamos a emenda que nos propón o Partido Popular e confiamos en que reciba o apoio unánime da Corporación Municipal. Grazas, señor Guinarte. Señora Castro, cando queira. Grazas, señora alcaldesa. Non sei se de facernos un reconto levaremos adicado máis horas a debater o estado de mantemento e conservación da Alameda neste pleno que o goberno local, precisamente a fiscalizar o traballo das concesionarias responsables dese mantemento. E isto, a verdade, é que pensar nisto que é así é bastante grave.
Levámolo dito moitas veces, é preciso reforzar o control sobre as concesionarias, traballar da man co persoal responsable do mantemento das zonas verdes e exercer unha dirección política sobre os servicios básicos, que está claro que amosan unha deficiencia notable. Sobre todo porque temos que garantir os cartos que se invisten neses contratos e queremos que eses cartos revertan nuns espazos de calidade para a veciñanza de Compostela, e iso non se está facendo. Ou se o concelleiro responsable me vai decir que sí que se está a facer, pois a verdade é que os resultados non se ven. Falamos tanto do contrato da limpeza viaria e recollida de lixo como o de mantemento das zonas verdes. Preguntamos e falamos aquí moitas veces, eu mesma preguntei tantas veces por aquel plan director da Alameda. Pois ben, o plan director da Alameda existe, é un documento, unha estrategia que permite dirixir o mantemento deste espazo, pero claro, haberá que dotalo do crédito necesario, hai que asumilo como un mapa de acción e efectivamente hai que leválo á práctica, e iso pois tampouco se está facendo. Polo tanto, detrás desta falta de mantemento e conservación do corazón verde de Santiago, a nós parecenos que hai un desleixo importante, hai unha falta de traballo e desentendemento, e as ferramentas están aí e se poden utilizar, pero non as están empregando vostedes. Fíxose no seu momento, quero recordar que foi unha das primeiras intervencións do goberno anterior, un esforzo moi importante por recuperar o funcionamento das fontes da Alameda, e agora o certo é que se están deixando outra vez deteriorar. Traballouse tamén activamente para aumentar o capital artístico da Alameda con novas pezas escultóricas que completasen as que xa existían, e agora resulta que a contorna na que se atopan estas pezas pois está necesitada de limpeza e de roza. Engadir que isto non é un problema localizado nesta zona verde, sí que hai que decir que é a zona verde do noso concello por excelencia, pero xa digo, non é un problema localizado solo nesta zona, é un problema generalizado en moitos espazos públicos que requiren dun maior esforzo de mantemento, e isto non é un falar por falar, é algo evidente, algo do que se queixa a nosa veciñanza e que todas e todos nos podemos apreciar co paso dos días, das semanas e dos meses. E nada, como xa dixen ao inicio da miña intervención, temos falado tanto deste tema que o único que queda, igual que noutras cousas, é que o goberno pois pase a acción, falar menos e facer máis. Máis nada, grazas. Grazas, señora Castro. Señor Domínguez, cando queira. Grazas de novo. Que a Alameda é un espazo verde de extraordinaria importancia, pois na nosa cidade é evidente, non? O seu tratamento analízase con detalle en 3 documentos estratégicos recentes ou en proceso. O primeiro, o Plan Director da Alameda, a folla de ruta para que as actuacións no parque sexan coherentes, do que hai que decir que se enviou a Dirección Xeral de Patrimonio o 9 de outubro do 25 e que recibimos a contestación o 17 de abril, e que agora pois foi remitido ao consorcio pois para que se encargue da redacción de recoller as enmendas requeridas pola Dirección Xeral. Outro documento é a Estrategia de Infraestructura Verde, elaborado coa Universidade, co IBADER, que establece directrices para o mantemento e para a restauración ecolóxica dun espazo que, aínda que é verde, está completamente antropizado e pode aumentarse o seu grado de naturalidade, como reflexa o documento. E, por último, o concurso do Conector Central, que convoca a repensar a relación deste espazo coa cidade histórica, que mudará por completo a conectividade urbana. Por tanto, hai traballo feito, hai coñecemento, hai talento na elaboración de directrices para a protección e a mellora do parque. Mais tamén hai traballo no mantemento, por moito que intenten instalar pois unha narrativa destructiva e de abandono e falta de mantemento. E vai por diante que concordamos en que hai marxen de mellora. É un espazo que precisa precisamente moito traballo, e aí estamos donde o estamos facendo máis intensamente. Nos pasados meses reparamos 190 bancos de madeira e forxa en todo o parque, tanto a parte de madeira, que foi pintada, que se saneou, que se pintou,
que se apretaron todas as estructuras e se pintaron tamén a parte estructural de forxa. Acabamos de acondicionar os 24 bancos históricos de Sargadelos, de fundición e pedra, onde hubo que repoñer as partes de fundición que se perderan, hubo que facer un molde e fundilos, soldáronse, pintáronse todas as estructuras metálicas e restaurouse a pedra tamén onde foi necesario. No marco do Plan de Turismo Sustentable implantáronse tótems informativos con accesibilidade universal. Estáse traballando tamén nos proxectos para mellorar a iluminación dos monumentos tanto de Rosalía como de Castelao. En 2025 impermeabilizouse e limpouse o estanque central. Neste mes de xullo, nunhas semanas, como cada ano, volverase a baleirar e volverase a limpar o estanque. E isto xúntase cos labores habituais de inspección, de poda das árbores, de mantemento de toda a vegetación e da plantación de 4.000 plantas de tempada nestes últimos meses. Continuaremos este ano con máis actuación, xa anunciamos que grazas ao imposto de estadía se van a cometer outras melloras no Parque da Alameda, actuarase nos pavimentos dos paseos, no palco da música e outras necesidades. Poden utilizar este feito puntual como a morte de dúas aves para facer demagoxia, parece que ese era o problema, foron retiradas, mas a realidade é que se traballa tanto no plano estratégico e normativo como no mantemento da Alameda, e que o espazo está a mellorar en termos ornamentais e ambientais. Sobre a emenda presentada polo PP para que se inclúa a Igrexa de Santa Susana, lembramos o que xa se explicou aquí, foi explicado polo Concelleiro de Urbanismo en marzo. Non hai ningún título que determine con claridade a propiedade da Igrexa de Santa Susana, pero na memoria do Plan Especial 1 a Igrexa e a totalidade do adro figuran cualificados como equipamento privado eclesiástico e de uso religioso. O arcebispo presentou unha alegación en que solicitaba que se admitise, ademais, o uso sociocultural. Se o arzobispo alegou pedindo ampliar o seu uso no planeamento é porque considera que iso lle pertence, non? E se a Igrexa é do arcebispado, pois non lle corresponde ao Concello conservala nin mantela. Son os propietarios dos inmobles os responsables da súa conservación e mantemento. Por tanto, pois volvemos ás mesmas que xa se falou varias veces neste pleno. Si queren destinar cartos públicos do Concello ao mantemento do patrimonio da Igrexa. E con respecto a unha pregunta que facían, pois estamos rematando cos pregos da licitación do concurso do contrato de mantemento de parques e xardíns. Grazas. Grazas, señor Constenla, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bueno, pues yo no quiero empezar sin enviar un fuerte abrazo al pueblo venezolano en estos momentos tan complicados que está viviendo después de 2 terribles terremotos que parece que tienen muy mal desenlace y que va a causar un buen número de víctimas. Por tanto, un fuerte abrazo a Venezuela. Señor Guinarte, muchas gracias por aceptar la enmienda. Demuestra usted bastante más sentido que la persona que ocupa el escaño delante del suyo, ¿no? Mire, hay una cosa que se me defendía interesante, que existe una preocupación por el estado de mantenimiento y conservación de la Alameda, uno de los espacios verdaderamente más emblemáticos de nuestra ciudad y sin duda uno de los lugares más queridos por los compostelanos, pues no solo es de sentido común, es desde luego, bueno, pues una justa reivindicación, por cuanto, como hemos dicho en otras ocasiones, es un espacio cargado de historia, de memoria colectiva, de simbolismo, forma parte de la imagen de la vida cotidiana de miles de vecinos y de la experiencia de quienes visitan esta ciudad. Por tanto, es un lugar que ayuda en buena medida a definir lo que somos. Es un conjunto que integra, bueno, pues unos espacios singulares, entre ellos, desde luego, la iglesia de Santa Susana. Por eso, cuando hablamos de la Alameda, no hablamos únicamente de jardinería o de mantenimiento, estamos hablando de patrimonio, de calidad urbana, de conservación del paisaje y, en definitiva, de respeto hacia una parte fundamental de nuestra identidad como ciudad. Por tanto, no se entiende, señor concejal, la absoluta desidia en la que vive el mantenimiento, como digo, de este espacio tan absolutamente singular, señor Domínguez. La exposición de motivos de esta iniciativa recoge una serie de problemas que son evidentes para cualquiera que recorra, bueno, pues esa zona, como digo, tan singular de la ciudad. Zonas con falta de mantenimiento, vegetación que invade caminos y escaleras, elementos deteriorados, fuentes en mal estado o problemas que afectan, pues, a distintos bienes patrimoniales presentes en el parque.
Podemos discutir sobre la gravedad de cada uno de esos problemas o sobre el tiempo que llevan produciéndose, pero resulta verdaderamente difícil negar que no exista un margen de mejora, pues, como digo, ese espacio merece estar a una altura que no ocupa en la actualidad. Pero también queremos aprovechar este debate para recordar que, como bien decía también la señora Castro, pues no es la primera vez que este tema se trae a esta sala, porque, bueno, de manera reiterada se les ha ido diciendo por parte de la oposición, señor Domínguez, que el estado de conservación de la Alameda es verdaderamente calamitoso. Como decía antes, agradezco que el señor Guinarte acepte la enmienda de incluya en su texto una referencia explícita a la iglesia de Santa Susana, por cuanto entendemos que en el conjunto del Parque de la Alameda es un elemento verdaderamente singular, por cuanto, como también decíamos antes, supone un elemento importante en la historia de nuestra ciudad. No quiero dejar de citar un aspecto que me parece que merece la pena detenerse en él brevemente. En la exposición de motivos se decía que, bueno, pues que existe, o se hacía una referencia al plan director de la Alameda. Evidentemente el plan director es un buen elemento, es un buen instrumento para hacer una buena diagnosis, es un buen instrumento para establecer, bueno, pues una hoja de ruta a la hora de mantener, conservar y mejorar, como digo, esa instalación, pero bueno, es un elemento que, bueno, lo que nos puede servir es de coartada para la ineficiencia y la ineficacia en el mantenimiento ordinario. Decía el señor Domínguez hace un momento, pues de manera así muy ufana, ¿no?, que existen varios documentos y por tanto que, bueno, con eso ya parece que está todo arreglado. Es verdad que existen varios documentos, le citaba concretamente 3 y por tanto estamos de acuerdo que la diagnosis es correcta, señor Domínguez. Lo que pasa es que de la diagnosis a la acción media su ineficacia, que es la cuestión que evidentemente tapa esa transformación, ¿no? Miren, los planes directores no están para decorar estanterías, señor Domínguez, están ni para ser citados únicamente en presentaciones o documentos institucionales, están para ser cumplidos, están para ser materializados, están para que no sirvan de coartada, como digo, a la ineficiencia, a la ineficacia y, desde luego, a la absoluta falta de ocupación por este espacio tan, como decía antes, singular. Es perfectamente compatible planificar el futuro de la Alameda y al mismo tiempo garantizar, pues, que hoy que las fuentes funcionen, que las vías estén limpias, que, como decía el señor Guinarte, bueno, pues que se puedan borrar las pintadas. Es una pena que el Banco de los Enamorados, pues una estructura arquitectónica tan singular, bueno, pues parezca cualquier cosa menos eso. Bueno, pues sin querer con ello acabar sin decirles algo que me parece que es especialmente importante. Votaremos a favor. No puede ser de otra manera, porque entendemos que la identidad de la ciudad, pese a su constante ineficacia, no puede ser puesta en tela de juicio. Gracias. Gracias, señor Constenla. Ten 2 minutos e 5 segundos, señor Guinarte. Sí, bueno, o señor Domínguez empezou a súa intervención facendo referencia a determinados documentos. Eu fixen tamén referencia a un deles, o plan director da Alameda. El fixo referencia a ese e a outros dous que son moi importantes, pero eu tamén dixen na miña intervención que a realidade non pode esperar a aprobación deses documentos para facer intervencións que son urxentes. Seguramente me permitirá que recorde esa frase que popularizou John Lennon, de que a vida é iso que pasa mentras estás ocupado facendo plans. Pois aquí pasa un pouco o mesmo. A Alameda estálle pasando o tempo e non estamos facendo o que temos que facer para mantela e conservala mentras nos dedicamos a facer plans. Hai que facer as dúas cousas, evidentemente, pero hai que actuar sobre a realidade. Estamos todos de acordo en que ese é un espazo dunha extraordinaria importancia, como ten recoñecida oficialmente, e, en fin, como vostede tamén dicía, eu creo que é un mantra deste goberno que eu creo que, en fin, empeza a ter un cuño xa importante, hai marxe de mellora. Pois, efectivamente, hai marxe de mellora, pois utilicemos ese marxe de mellora. Nos o único que pedimos aquí é que se utilicen os instrumentos que o Concello ten para actuar sobre ese espazo. Vaise vostede as escaleiras que hai desde a Alameda hasta o campus e verá cal é a situación na que se atopa.
E respecto do tema das pombas mortas no plinto da estatua, decir que iso é demagoxia cando hai ali 4 ou 5 pombas mortas ás 11:30 da mañán, eu creo que demagoxia non é, pero bueno, cada un pode velo como que. O tempo, señor Rinarte. Señora Castro, cando queira. Non vai a intervir. Señor Domínguez, entón. A parte dos plans que xa falamos deles, demos conta de todas as actuacións en todos os bancos de madeira, nos bancos de sargadelos que hai que poñer, eu creo que hai que poñer en a xusta medida unhas pezas que foron rehabilitadas, que levaban pois moitos anos non deste mandato sin facelo, os tótems informativos, as melloras de iluminación que están previstas en algunhas esculturas, a actuación de impermeabilización do estanque, as 4.000 plantas de temporada, os criterios de actuación e de mantemento de un espazo singular de decenas de miles de metros cadrados. Seguiremos traballando nelo, o noso voto vai a ser de abstención. Grazas. Señor Constenla, cando queira. De nuevo, muchas gracias. Señor Domínguez, desde luego yo coincido con usted en el diagnóstico. Si todo está tan bien, casi tendríamos que pedirle perdón por hablar en el pleno, ¿no? Porque que la oposición venga aquí y sistemáticamente le estén diciendo a diversos concejales que esto es un desastre, que no tiene más que recorrer esos espacios de la Alameda para descubrir que lo que le están diciendo estos concejales es absolutamente verdad. Bueno, escuchándole a usted, pues uno tiene que pensar que o bien le falla la vista, en mi caso puede ser eso, o bien que, bueno, pues que está faltando la verdad usted o que está haciendo un ejercicio de demagogia política, ¿no? Pero mire, yo no querría perderme en lo anecdótico e ir a lo importante. Yo querría pedir amparo moral a la alcaldesa de esta corporación, a la señora San Martín, pedir amparo para que, bueno, pues que ante la ineficacia de su concejal en materia de gestión del Parque de la Alameda, en último término, ella es la responsable, yo le pido amparo moral en nombre y representación de las personas que utilizan la Alameda como espacio de recreo, como espacio de encuentro, como espacio de socialización, para que o bien ponga usted a alguien más eficaz a gestionar este espacio o lo haga directamente usted, aunque quizás con eso se corre el peligro de que todos comprobemos que es igual de inútil que sus concejales. Muchas gracias. Pasamos á votación da proposición incorporando a emenda do Partido Popular. Cando queira, señor secretario. Proposición presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa ao estado de mantemento e conservación da Alameda de Santiago. Votos a favor, grupos municipais, Socialista, Partido Popular e concelleiro non escrito. Votos en contra, non hai. Abstencións, grupos municipais, BNG e Compostela Aberta. Apróbase a proposición. Vale, a seguinte proposición a instancias do Partido Popular retira o Grupo Municipal Socialista e debaterase no seguinte pleno. Pasaríamos logo ao apartado, ao punto número 13, coñecemento das resolucións da Alcaldía, das Concellarías Delegadas e dos acordos da Xunta do Goberno Local. E ao punto 14, toma de coñecemento da aprobación definitiva do regulamento do Foro de Turismo Sustentable do Concello de Santiago de Compostela e ao capítulo de rogos. O primeiro deles presentado polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE para a colocación dun espello de seguridade viaria na Rúa das Fontiñas á altura da Rúa Cotaredo. Gracias, alcaldesa. Bueno, a Rúa Cotaredo é unha vía de único sentido que desemboca na Rúa das Fontiñas. A incorporación dos vehículos desde esta rúa, da Rúa Cotaredo, presenta dificultades debido á escasa visibilidade existente provocada principalmente pola disposición das plazas de estacionamento en batería situadas na Rúa das Fontiñas. Esta circunstancia obriga aos condutores a avanzar máis alá do sinal de ceda ao paso, facendo inevitable invadir o paso de peóns e parte do carril de circulación para comprobar se é seguro realizar a manobra. Esta situación supón un risco para os vehículos que se incorporan, os vehículos que circulan pola vía principal, así como para os peóns que transitan pola zona. Un espello de seguridade viaria situado na Rúa das Fontiñas permitiría poder facer a manobra con máis seguridade sen a necesidade de expoñer a riscos a viandantes e condutores. Polo exposto, pois, rogamos ao Goberno Municipal que proceda á instalación dun espello de seguridade viaria na Rúa das Fontiñas, na súa intersección coa Rúa Cotaredo, co obxectivo de mellorar a visibilidade e reforzar a seguridade de condutores e peóns.
Grazas, responde o señor Duro, cando queira. Xa está dada a orden para que vayan a comprobar que é así para instalar o espello. Ben, e o seguinte rogo é tamén do Grupo Municipal Socialista relativo á limpeza de parcelas na rúa Amor Ruibal. Señor Guinarte, cando queira. Sí, nos números 12 e 14 de Amor Ruibal hai dúas parcelas sin edificar, como seguramente todos se dan perfecta conta, que están cheas de maleza, de silvas, de hedras, vegetación que invade tanto un edificio de vivendas situado na rúa Pintor Juan Luis como o inmoble abandonado en estado ruinoso existente no número 10. Agora que están a piques de rematar as obras de Amor Ruibal e que esa zona pois terá sen dúbida unha nova imaxe, pois rogamos ao Goberno Municipal que adopte as medidas necesarias para garantir a limpeza inmediata desas parcelas que entendo que son privadas, situadas nos números 12 e 14 de Amor Ruibal. Responde o señor Domínguez, cando queira. Grazas de novo. Sí, recentemente pois limpouse o camiño e concordamos co rogo en que as parcelas libres non están nas condicións adecuadas. Nunha delas, na número 12, pois o Concello ten unha parte da propiedade e en outras ocasións tense coordinado co resto da propiedade a súa limpeza. Nesta ocasión demos xa as instruccións para que nesta fase final das obras do Barrio Verde de Pontepedriña pois sexa o Concello quen arroce e acondicione correctamente. Grazas. Pasamos xa ao último rogo, tamén do Grupo Municipal Socialista relativo á revisión dos tempos de espera nos semáforos do Camiño Francés. Señora Val, cando queira. Gracias, alcaldesa. Na avenida do Camiño Francés, a altura do seu cruzamento coa rúa do Valiño e a rúa de París, están habilitados dous pasos de peóns regulados por semáforos con botón para viandantes. Trátase pois dun traxecto moi transitado diariamente por persoas residentes na zona e por familias que se desplazan ao Centro de Educación Infantil e Primaria de Monte dos Postes, que nos trasladan que os tempos de espera para que se poña a luz en verde son moi longos en comparación con outros cruces semafóricos similares que existen na cidade. Uns tempos de espera excesivos poden desembocar en conductas de risco, cruzando cos semáforos en vermello ou por puntos inadecuados, poñendo en perigo a seguridade viaria. Por eso, pois, trasladamos ao Goberno Municipal que estuden e revisen os tempos de espera dos semáforos situados na avenida do Camiño Francés próximo ao cruzamento coa rúa do Valiño e a rúa de París, valorando a súa adaptación, especialmente pois nos horarios de entrada e de saída do Centro de Educación Infantil e Primaria de Monte dos Postes. Grazas, contesta o señor Duro. Si, esos semáforos en concreto controlanse desde a sala de control da Policía Local e xogan cos tempos pois, en función das circunstancias do tráfico. De calquera xeito xa se lles pasou o aviso para que estuveran máis atentos nos horarios de entrada e saída. Ben, pasamos ao apartado de preguntas. A primeira delas é presentada polo concelleiro non escrito don Gonzalo Muiños Sánchez polo atraso na renovación do céspede do campo de fútbol Suso Conde de Villestro, cando queira. Sí, bo día de novo. Non sei se entrar xa na exposición de motivos, porque realmente témola todo diantes e sabemos pois co que está a ocorrer e o estado en que se atopa pois o campo de fútbol de Villestro. Dai que un pouco pois a pregunta, despois de transcurrir xa máis de 2 anos, ese compromiso adquirido por parte do goberno municipal de que se iba a renovar o céspede, o trouxemos aquí tamén outra vez a pleno e que iba a ser algo pois inminente. Entonces a nosa pregunta é que calendario concreto manexa o goberno municipal para a licitación, adxudicación e execución das obras da renovación do céspede artificial do campo de fútbol Suso Conde de Villestro. Ben, responde a señora Lueiro cando queira. Ben, bo día a todos e a todas. Non lle podo responder con concreción a esa pregunta porque logo de ser aprobado o proxecto no mes de xaneiro foi pasando as fases que xa todo o mundo coñece. Nestes momentos está o expediente na asesoría xurídica e non sei as datas concretas de cando se vai poder licitar, adxudicar e executar. Dependerá de varios factores e non terei que explicarles eu a quen tivo responsables de goberno como van os plazos nesta casa. Ainda así tamén quero dicirles que nas últimas horas tivemos coñecemento dunha solicitude da Asociación de Clubs Deportivos desta cidade que solicitan
que para non interromper o, bueno, non interceder nos entrenamentos dos clubs que ali fan deporte, que pospoñamos a obra a maio, xuño e xullo do ano 27. Veremos como vai o expediente e tomaremos as decisións que sexan necesarias. Tempo para a réplica, se quere, señor Muiños. Sí, esta resposta que me dá hai que lle fago outra pregunta. Vostede, como máxima responsable do Departamento de Deportes, considera que no estado actual que se atopa esa instalación é segura, e volvo a decir, é segura para a práctica deportiva e que se pode iniciar a mesma no mes de agosto? Sí, espere, tempo para a réplica, señora Lueiro. Sí. Eu, como máxima responsable, digo que se non estuvera en condicións de practicarse deporte ali, estaría pechada a instalación. Teño visitado campos en peores condicións. Tamén, vou aproveitar, segundo o regulamento do Pleno, eu a vostede xa lle contestei a esta pregunta no mes de xaneiro. Entón, segundo o regulamento do Pleno, non debería estarlle contestando a esta pregunta. Artigo 102.2. Pasamos á seguinte pregunta. É unha pregunta presentada polo Partido Popular sobre a limpeza e mantemento do río Sarela ao seu paso polo Parque de Galeras. Señora Otero, cando queira. Bo día a todos e a todas. Hoxe traemos aquí a este pleno unha vez máis, un ano máis, a inquedanza, a preocupación da veciñanza que vive na contorna do río Sarela no Parque de Galeras. O río dos Sapos, como tamén é coñecido coloquialmente, o río Sarela na contorna de Santa Isabel e Galeras, presenta esta imaxe. Sí, non é a selva amazónica, é o río Sarela en Galeras. Como se pode comprobar, a vegetación cubre o leito do río que se converte en invisible. Pero hai que engadir que a vegetación non só cobre o leito do río, senón que no campo de Santa Isabel incluso invada a varanda, unha varanda á beira, nunha beira rúa. Vemos que a varanda tamén se está convertindo en invisible. Por suposto que o río ten vida, ten dereito á vida e á súa existencia como ecosistema, pero ten que haber un equilibrio co benestar da veciñanza. Esta semana, na tertulia radiofónica, varios compañeiros desta corporación foron testemunhas directas das queixas da veciñanza desta zona. Por tanto, os veciños e veciñas están preocupados. Despois da choiva, despois do verán, ven a choiva, despois do verán ven o inverno. E se cando chegan as choivas o inverno, a vegetación segue medrando, o risco de obstrucción pola vegetación e da inundación por desbordamento é maior. O ano pasado, os veciños da zona de Galeras formularon unha petición a través de Change.org dirixida ao Concello de Santiago para pedir accións positivas e proactivas. Agardemos que este ano non teñan que volver a repetir esta petición. A vegetación hai que engadir a presencia de ratas a carón deste río ao seu descorrer polo Carmen de Abaixo, tal como se comentou a semana pasada na Comisión Especial de Suxestións e Reclamacións. Os veciños queren e, sobre todo, merecen respostas claras. Non pasamos o aviso, tomamos nota. Merecen solucións, non unha lección filosófica, unha lección teórica sobre vegetación riparia, natural ou vegetación acuática. Así, ante a inquedanza da veciñanza desta contorna, formulamos a seguinte pregunta. O Goberno Municipal ten previsto realizar labores de limpeza e mantemento do tramo urbano do río Sarela ao seu paso polo Parque Municipal de Galeras ante a chegada do inverno e as fortes choivas? Moitas gracias. Grazas, señora Otero. Contesta o señor Domínguez, cando queira. Grazas de novo. En xuño do 2025, hai un ano, o Grupo Popular presentou unha moción neste pleno completamente catastrofista sobre o estado do río Sarela a seu paso polo Parque de Galeras. Este ano presentan esta pregunta eliminando esa visión tan pesimista, un pouco menos, mais copiando e pegando daquel texto único parágrafo que consta na exposición de motivos. Os traballos de limpeza do río Sarela están programados e realízanse cada ano, e este ano xa comenzaron. Como saben, desta limpeza tanto do río Sar como do Sarela está encomendada a empresa concesionaria do Servizo Municipal de Augas, que a ven realizando do mesmo xeito desde o inicio do contrato.
Antes de actuar en calquera zona do río é necesario contar coa autorización de Augas de Galicia e os traballos teñen que adaptarse estrictamente ás súas determinacións. Neste caso, está autorizada a limpeza de residuos e a retirada de maleza morta do cauce do río. Como cada ano, estánse eliminando todos os elementos que poidan obstruir o curso do río, como restos de vegetación morta no leito ou nas marxes e as árbores en mal estado de saúde, deixando o cauce despexado de cara ao inverno. Consérvase a vegetación de ribeira e fanse as tarefas respectando a sedimentación natural dos leitos, como corresponde de acordo coas directrices ambientais e de seguridade. Nas imaxes que inclúe, que nos estaba mostrando, como doitan facer, poñen o foco na vegetación, que cumpre unha función natural de diverso tipo tamén de retención das augas ante as enchentas. Obvian, non obstante, o que sí é un verdadeiro problema, os residuos que merman, que minguan a calidade ambiental dos ríos e que supoñen un risco para a biodiversidade. Esa morea de residuos sólidos, como trapos, papéis, plásticos, envases, toalliñas que non poden mostrar nas fotografías porque están eliminados. Elimínanse en cada campaña de limpeza e sería desexable aumentar a conciencia ambiental de toda a poboación para que non acabasen nas canles fluviais, que non os boten moitas veces as toalliñas pois polos retretes. Neste obxectivo é onde me gustaría atopalo, senón considerando a vegetación como suciedade. Non o é. Como conclusión, dígoñes rotundamente que sí, que xa estamos a actuar e que, por suposto, seguiremos facendo antes de que chegue o inverno. Acaba de comezar o verán, fai escasos días. E as choivas, pois por sorte, tamén, porque o problema de que non se vexa a auga do río, precisamente esa, que non hai auga, fai máis de 3 meses que non chovía. E o que caeu foi moi pouquiño. Grazas. Sí, señora Otero, cando queira. Nada, se isto lle chama a vostede visión catastrofística, en fin, nada máis que dicir, posto que unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Como dixen, o río ten dereito á vida, pero debe convivir ca veciñanza. A veciñanza trasládanos a súa preocupación. Debaixo desta vegetación é imposible ver se hai residuos ou non. Agardemos que os veciños de Galeras non teñan que facer como o veciño do río Súas Rivas, que tuvo que facer el o que non fixo o goberno municipal. Esperemos que os veciños desta zona de Galeras non teñan que coller a fouce e facer eles a limpeza que lle corresponde ao Concello. Moitas gracias. Grazas, señor Domínguez. Como lle decía, xa comezaron as labores de limpeza no río Sarela. Teremos a información detallada de todo o que se saque de aí. Daremos conta, como xa fixemos en outras ocasións, a empresa de ratización cada vez que haya unha presencia de algunha rata. E se nos pon como exemplo de limpeza as obras que a AXI está cometendo no tramo de Súas Rivas Ponte Pereda, realmente é grave, porque aí o que se está facendo é unha escolleira de miles de metros cúbicos invadindo a zona de inundación do río que nos vai a traer moitos problemas, se non ao tempo. Grazas. Pasamos a derradeira pregunta de pola mañá, da sesión de mañá, continuaremos despois na sesión da tarde. Está presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre a situación do pago das subvencións nominativas concedidas ás asociacións de comerciantes de Santiago de Compostela correspondentes ao ano 2025. Señora Otero, cando queira. Sí, bo día a todo o mundo. O pasado mes de maio traíamos a pleno unha cuestión relacionada co sector comercial. En concreto, unha pregunta sobre o motivo polo cal non se tiña resolto aínda o concurso de escaparatismo do Nadal do ano 2025. Hoxe, aínda que os premios deste concurso continúan sen abonarse, polo menos, unha vez que nos preguntamos, tiveron vostedes a deferencia de comunicar aos gañadores, aos establecementos gañadores, a súa condición disto de gañadores, xa é un paso. E hoxe temos que volver a falar de comercio. En esta ocasión, seguramente, a cuestión sexa aínda máis importante e máis preocupante, porque que, segundo puidemos saber, as subvencións dirixidas ás asociacións comerciantes correspondentes ao ano 2025 están a día de hoxe, 25 de xuño de 2026, é dicir, ás portas do mes de xullo, aínda sen pagar. O obxectivo destas subvencións é levar a cabo a dinamización do comercio de proximidade, financiar actividades de promoción e favorecer e fortalecer
a competitividade do noso tecido comercial, que, como tantas veces repetimos, traballa nun entorno cada vez máis complexo. Pero claro, acadar dito obxectivo é algo que se antolla bastante complicado se ditos recursos económicos non chegan aos seus destinatarios. Cando as axudas se conceden, pero como neste caso non se fan efectivas, pasan de ser unha axuda, un apoio, a convertirse nun problema. Porque a ninguén se lle escapa que mentres que ditas axudas non chegan ás contas das asociacións, estas teñen que continuar levando a cabo as actuacións e actividades para que ditas axudas foron concedidas. Cando se producen retrasos neste tipo de cuestións, debilítase a eficacia das axudas e, polo tanto, frease tamén o fortalecemento e impulso da actividade do comercio local. É por isto que, dende o Partido Popular, temos que preguntar cales son os motivos concretos que xustifican que as subvencións outorgadas ás asociacións de comerciantes correspondentes ao exercicio 2025 aínda non se teñan abonado, en que situación administrativa se encontran os correspondentes expedientes de pago e en que data prevé o Goberno local que se faga efectivo o pago de ditas axudas. Grazas, contesta a señora Rozas, cando queira. Moi boa tarde a todos e a todas. Na súa pregunta escrita, e creo que tamén o acaba de decir na súa intervención, fala das subvencións nominativas concedidas ás asociacións de comerciantes. Penso que non se quere referir vostede ás subvencións nominativas, senón ás competitivas. As nominativas son os convenios que aparecen no orzamento co nome da entidade, CIF e un obxecto determinado, e as competitivas é a convocatoria que se fai aberta para a dinamización comercial para calquera entidade, que son precisamente as que están pendentes de pago. Non se aprobou a súa xustificación a final do ano 2025, non foi posible, debido á xustificación mal presentada dunha das entidades beneficiadas. De feito, intentouse que se susanara esa documentación da xustificación ata os últimos días de decembro do 2025, prevendo e intentando evitar o que sabíamos que iba a acontecer se había un cambio de anualidade, pero esa documentación non foi susanada, a pesar que me consta dos intentos repetitivos e insistentes por parte do Departamento da Técnica que estaba naquel momento. Decía que se intentou de forma moi insistente porque sabíamos que ao pasar de ano non se poderían tramitar esas subvencións ata que a liquidación do orzamento estivera aprobada e, por tanto, a incorporación deses fondos cos que se financian esas subvencións incorporadas ao orzamento. A min constame por diferentes comunicacións que se teñen trasladado por parte da Consellería de Facenda que ese proceso de liquidación do orzamento e de incorporación dese crédito pois será dentro de pouco, será en breve. En canto teñamos eses fondos, pois tramitaremos dentro do Departamento de Comercio estas subvencións pendentes. De feito, en previsión de que os fondos van a estar dentro de pouco incorporados, a semana pasada, fai 2 semanas, empezouse a requirir a documentación necesaria ás asociacións de comerciantes para poder tramitar a cargo do orzamento incorporado. De todo isto é coñecedor ou son coñecedoras as diferentes asociacións de comerciantes, porque así yo ten trasladado o departamento, eu mesma con quen teño falado, non? Nada máis. Grazas, señora Otero. Sí, nada. Bueno, vou pasar algunha cuestión por encima, pero bueno, a semana pasada empezaron a requerir, ou casualidade tamén, unha vez máis, que empezan a traballar nun tema cando dende a oposición formulamos unha pregunta ou registramos unha proposición e demais. Isto que me comenta hoxe a min non yo puido comentar as asociacións de comerciantes, señora Rozas, porque vostede di que son que están o tanto, pero debe ser o día de hoxe, porque senón non nos terían preguntado a nós. Sendo o motivo do retraso que unha asociación tiña pendente, hubo que requerirlle documentación ou había algún erro, non yo puido trasladar para quitalos do desasosego, porque se veñen a oposición a preguntarnos por isto, eu pediríalle que o axilicen todo canto poidan, principalmente polos comerciantes e tamén por vostede, porque, home, supoño que non será de gusto que teña que verse vostede na tesitura na que tivo que verse hai uns anos unha compañeira súa, na que precisamente a compañeira Marta Lois, precisamente por non ter pagado en prazo unhas axudas, e creo que tamén o comercio, tivo que, cito palabras textuais, pedir desculpas e asumir toda a responsabilidade. Responsabilidade que para ela non tivo moitas consecuencias, pero que causou problemas serios ao comercio compostelán. Grazas.
Grazas, señora Rozas. Señora Otero, eu lamento dicirlle que as xestións que se fan desde o Concello de Santiago non comezan cando vostede fai unha proposta. Probablemente esas xestións que fan os departamentos técnicos comezaran moito antes e de feito neste caso así foi, non? Que estaba pendente da xustificación dunha entidade foi trasladado pola miña parte, foi trasladado polo Departamento de Comercio e mesmo lle digo, hai correos electrónicos que así o demostran. Entón, eu non sei se estou mal entendido, se a vostede lle trasladaron información porque ao mellor pois houve algún tipo de malentendido, ou entendo perfectamente que as asociacións de comerciantes estamos en suño queran cobrar a concesión que se fixo o ano pasado, entendo perfectamente, e como decía na miña anterior intervención, en canto o Departamento de Comercio teña ese crédito incorporado, será a súa prioridade primeira trasladar ese expediente. Nada máis. Grazas, pois rematamos por agora a sesión plenaria, volveremos ás 5 da tarde e recomezamos. Mostrando toda a solidariedade do conxunto da Corporación de Compostela co pobo de Venezuela nestes momentos tan duros, toda a nosa solidariedade, todo o noso afecto e tamén toda a posibilidade de axuda que desde o Estado e outros niveis seguramente se acabará facendo con Venezuela tras este suceso tan terrible do que comentaba antes José Antonio Constenla, se facía eco máis do que non tiveramos tempo de ver pois as noticias detalladas até agora a hora do descanso. Imos comezar, falta Olalla, pero entendo que se incorpora agora, non? Non pode estar pola tarde, vale. Pois entón continuamos continuidade, estábamos na pregunta número 4, presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular en relación ao Café Bar Estilo e sobre os incidentes que se producen na súa contorna. José Antonio, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bueno, pues traemos hoy a este pleno una cuestión que preocupa desde hace años a numerosos vecinos de la zona, en la que se encuentra el Café Bar Estilo. Por cierto, un lugar donde se vende de todo, quizás lo que no se vende es café. No estamos hablando de un problema reciente ni de episodios aislados. Las quejas vecinales son conocidas, hacen referencia a molestias derivadas de la actividad que se desarrolla en ese entorno del establecimiento, especialmente durante la noche y la madrugada. Hablamos de ruidos, gritos, concentraciones de personas en la vía pública, consumo de alcohol y drogas, peleas, altercados y comportamientos incívicos, etcétera, etcétera, etcétera. Lo preocupante es que estas denuncias se repiten año tras año y cuando un problema se prolonga tanto tiempo, la pregunta ya no es únicamente qué está ocurriendo, sino quizás más bien qué hace el ayuntamiento para que pueda resolverse. Creemos que los vecinos tienen derecho a conocer qué actuaciones se han realizado y también tienen derecho a saber si el gobierno municipal considera que la situación actual es aceptable o si por el contrario entiende que es necesario reforzar las medidas de control, vigilancia y prevención en esa zona de la ciudad. Clarificando un poco la pregunta que les hemos formulado, pues yo me atrevería pues a extenderla un poco en 3 ítems, aunque no cambiaría el contenido, ¿no? Una es cuántas denuncias o reclamaciones se han registrado en los últimos años, cuántos expedientes sancionadores se han incoado como consecuencia de esas denuncias, en caso de haberse impuesto sanciones, pues cuántas han sido, por qué conceptos y qué cuantías, si existen en la actualidad expedientes de inspección o sancionadores abiertos al respecto de alguna infracción de este establecimiento y, por último, y quizás a mi juicio lo más importante, qué medidas han adoptado o tienen previsto adoptar desde el ayuntamiento para garantizar la adecuada convivencia vecinal en ese entorno. Miren, yo creo que esta pregunta va de muchas cosas, entre ellas la de transparencia. Yo creo que los vecinos necesitan saber qué está pasando en ese entorno, algo que ellos lo sufren y lo conocen muy bien, pero sobre todo lo que desean saber es qué se puede hacer desde esta instancia municipal. Muchas gracias. Gracias, señor Constenla. Contesta yo, señor Duro, cando queira. Gracias, alcaldesa. Boa tarde. A actividade do Café Bar Estilo está incluída no identificativo 2.5.2 Cafetería do Catálogo de Espectáculos Públicos e Actividades Recreativas da Comunidade Autónoma. É un local con licencia desde o ano, estou falando de memoria, como 2009-2010, con unha renovación, un cambio de titularidade no 2016, polo que pasou por todos os informes necesarios para otorgar a licencia,
foron todos positivos, ten recoñecido un aforo de 35 persoas, non pode dispoñer de aparatos de música ou de videomusicais, nin instrumentos de amplificación ou altofalantes distintos ao que pode ser unha radio ou unha televisión, e pois a Policía Local ten realizado diversas inspeccións no local, a última delas que foi parte dunha redada que se fixo tanto no Estilo como no TNT no mes de novembro deste ano. A incidencia que se detectou foi a ausencia de cartéis informativos da presencia de videocámaras, polo que se lle fixo o correspondente requerimento de subsanación, e a partir de aí ten todo en regla, cumple todas as medidas que ten que cumplir, e en ese aspecto non hai nada que reprocharlle o Estilo. Sobre actuacións no contorna, pois xa falamos ao longo deste pleno e os plenos anteriores sobre este tema. Hai un aumento de patrullaxe, unha atención especial tanto da Policía Local como da Policía Nacional alrededor desa contorna, e estamos pendentes de intentar minimizar os incidentes que poida haber. Grazas. Grazas. Tempo para a réplica, señor Constenla. Señor Duro, don Xan, deduzco de sus palabras que entonces ha habido una sola actuación de la que se ha deducido que faltan unos carteles indicando que hay una videograbación, ¿no? Porque la pregunta era muy concreta, es cuántas intervenciones se podían haber realizado, de qué cuantía, por qué concepto. Entonces, según lo que me responde, habrá que decir a los vecinos que solo ha habido una, por una cuestión menor, que es la ausencia de información sobre que un vídeo graba, ¿no? Pero mire, yo tengo el recuerdo, en algún momento, quizás es una noticia de prensa, de que se han hecho algunas redadas dentro del local también, con incautación de drogas, ¿no? Hay una alteración del orden público constantemente, es verdad, en el entorno del bar Estilo. En el entorno es tan entorno como es la puerta de delante del bar, del café bar. Dice que no hay música. No hay más que preguntar a los vecinos que viven en el mismo edificio, en plantas superiores, si se escucha algo más allá que el recitado de poesía, porque te cuentan que aparte del recitado de poesía, pues hay música que les impide dormir. Esta mañana les decía nuestro portavoz, con un enorme acierto, que les emplazaban a usted y a la señora alcaldesa a pasarse por ese entorno. Remato solo por acabar la frase, si le parece, ¿no? Que les invitaba a pasarse a usted y a la señora alcaldesa por ese entorno a las 10 de la mañana un domingo. 10 de la mañana no son las 4 de la mañana, no son las 5, son una hora, bueno, pues razonable, ¿no? Yo agradezco que me concrete un poco más la respuesta, señor Duro, gracias. Señor Duro, cando queira. Señor Constenla, don José Antonio, nun estado de dereito como que estamos, para actuar contra un local hai uns pasos moi pautados, e insisto, a min o que me piden as actuacións que tuveron consecuencia, ou eso interpretei da pregunta, e a única actuación da Policía Local que tuvo consecuencia que yo estou narrando, evidentemente pasan por ali moitas veces, pero o local como local non infrinxe absolutamente nada. Do que se fai de portas afora o local non yo discuto, é verdad, existen incidentes, por iso insisto no da patrullase, pero dentro do local non hai nada detectable que poda permitir abrir un expediente urbanístico e actuar contra ese local, porque cumpla absolutamente toda a legalidade a día de hoxe. Seguiremos pendentes, seguiremos atentos, preocúpanos igual que a vostedes o tema, pero bueno, nós estamos marcados por unhas disposicións legais que creo que debemos respetar todos. Grazas. Grazas, pasamos á seguinte pregunta da concelleira non adscrita Milagros Castro Sánchez relativo ao contrato de formación de bombeiros e bombeiras do Servizo de Extinción de Incendios. Cando queira, señora Castro. Grazas, señora alcaldesa, e boa tarde, compañeiras e compañeiros da corporación. O Concello de Santiago mantén vacantes un número relevante de prazas de bombeiros e bombeiras de xestión operativa e preventiva, correspondentes á escala de administración especial dos subgrupos C2 e C1. Do mesmo xeito, as 12 persoas aspirantes que superen os procesos selectivos derivados das ofertas de emprego público dos anos 22, 23 e 24 deben realizar un curso de formación obrigatorio de 287 horas como requisito previo para a súa incorporación efectiva ao servizo. Actualmente, atópase aberto o prazo de presentación de solicitudes. Ante esta situación e coa finalidade de coñecer a planificación que ten o Goberno Municipal para reforzar o cadro de persoal do Servizo de Extinción de Incendios e Salvamento, preguntamos hoxe en que estado se atopa o procedemento de licitación e contratación do curso de formación obrigatorio desas 287 horas que deben realizar os bombeiros,
cal é a previsión do Goberno Municipal respecto do inicio do procedimento selectivo para a cobertura das 7 prazas de bombeiro ou bombeira de xestión operativa e preventiva incluídas na oferta de emprego público de 2026, e se existe unha planificación temporal estimada para a incorporación efectiva destas persoas ao servizo e para a cobertura das restantes vacantes existentes no Corpo de Bombeiros Municipal. Moitas grazas. Grazas, contesta o señor César, cando queira. Boa tarde. A verdade é que vou responder as 3 preguntas, non é unha, e creo que algunhas que necesitan algunha precisión visto o texto da pregunta. O expediente para a contratación do curso de formación, que en realidade son 2 cursos, un de 203 horas para o que sería o subgrupo C2 e unha de 287 horas para o que sería o subgrupo C1, pois xa está iniciado e vaise licitar mediante un procedimento aberto simplificado. Son cursos que teñen 12 módulos de docencia e, como digo, un é de 203 horas e outro é de 287 horas. Canto eu creo que aquí tamén na segunda pregunta pois tamén pois non sei se era consciente, estábase referindo á oferta de emprego público de 2026. As prazas que se ofertan son de bombeiro condutor especialista e non de bombeiro de xestión operativa preventiva. Entón aquí estamos pendentes de incluílas na RPT para poder proceder á súa convocatoria. E canto á terceira pregunta, pois a respecto dos trámites para a oposición das ofertas de emprego de 2023 e 2025, pois como sabe, rematou o prazo de presentación de instancias o 22 de xuño. Entón esperamos nas próximas semanas pois proceder á elaboración das listaxes de admitidos e excluídos e seguir co procedimento habitual pois da oposición, non? Que, como sabe tamén, inclúen varias probas. Moitas grazas. Non sei se quere usar o minuto de réplica, señora. Non, solo por concluir. Entonces, o curso de formación de 287 horas, que entendo que para o grupo C1, e que eu dixen que estaba actualmente aberto, usted díceme que xa está iniciado o procedimento aberto, eso xa o sei, pero xa rematou, xa vai rematar, cando vai rematar? Solamente esa especificación, vale? Vale, señor César, cando queira. Grazas. Nada, como decía, vaise licitar mediante un procedimento aberto simplificado, polo tanto, está aberto o expediente en contratación, simplemente iso. Obrigado. Pasamos á derradeira pregunta presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa á renovación do campo de fútbol Suso Conde de Villestro. Señora Val, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bueno, esta pregunta realmente ten como dúas partes. A primeira parte xa foi contestada pola mañá pola concelleira de Deportes, Pilar Lueiro, que non nos pode dar unha data exacta para a licitación e, en consecuencia, para a execución das obras de renovación do céspede artificial do campo de fútbol de Villestro, e o certo é que, bueno, como sabe perfectamente tamén a concelleira, pois existe unha profunda preocupación porque é un campo que, bueno, que é moi utilizado por diferentes clubes da cidade, en particular pois polo clube da Sociedade Deportiva de Villestro. E, bueno, tratase de un proxecto que está aprobado desde principios de ano. Podemos ver que o expediente de licitación se iniciou, deus acorde o inicio o día 19 de maio, pero, bueno, a día de hoxe non consta todavía aprobada a licitación formalmente e aberto o prazo de presentación na plataforma de contratos. Todos tivemos coñecemento do comunicado que fixo a Asociación de Clubes Deportivos de Compostela o 18 de xuño deste ano, porque, bueno, realmente están preocupados porque a obra pois lles interrompa a tempada. Entonces, de aí a nosa pregunta.
Que medidas adoptarán, esta é a segunda parte, porque a primeira parte xa non la contestou a mañá, ou non la contestou, máis ben dito, que medidas adoptará o goberno municipal para evitar que interrompa a tempada de Liga, ou no caso de que esta coincidencia resulte inevitable, como parece que vai a pasar, para garantir alternativas axeitadas aos clubs e entidades que empreguen estas instalacións, pois nomeadamente, como acabamos de decir, o Villestro Club de Fútbol. Grazas, contesta a señora Lueiro, cando queira. Ben, pois moi boa tarde. É certo que esta pregunta, que son dúas preguntas, o cando e o como, o cando e o que, sí que contestei. Outra cosa é que a contestación non sexa satisfactoria para todo o mundo, nin para mí mesma. A min gustaríame poder dar unha data, e non a teño. E tamén estou preocupada pola situación. O que imos a facer, que alternativas? Estamos falando con algunha entidade privada, mirando algún campo de concello limítrofe para buscar alternativa aos 4 clubs que ali entrenan. É certo que o club máis numeroso, o Villestro, con 20 equipos, en caso de que a obra se tivese que facer interrompendo a temporada, pois buscarlles alternativa, é o que estamos facendo. Non sei se quero usar o minuto cando queira. O único que pido é que se é previsible e inevitable que a obra pois vaya a interrumpir a tempada, e que esa alternativa pois xa se busque desde inicio, de modo que pois os clubs estén xa reubicados onde teñan que estar reubicados desde o inicio da tempada, sabendo que non é o que desexan, pero bueno, hai que conciliar todos os factores que temos aquí en xogo. Entonces, tendo en conta que hai un retraso, porque a verdade é que se houvese licitado pois, a obra en febreiro, pois a día de hoxe probablemente xa se podía estar executando esta obra, que creo que ten un prazo de execución de menos de 2 meses, pero bueno, non foi así, e en consecuencia o que pedimos, tamén facéndonos eco un pouco do comunicado da Asociación de Clubes, é que se actúe coa máxima dilixencia posible e non se interrompa a temporada, é dicir, non se adoten as decisións unha vez que a tempada está iniciada ou avanzada. Sí, señora Lueiro. Ben, pois pasamos daquela ao capítulo de mocións. A primeira das mocións é presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular, relativa á situación do Servizo de Transporte Público e as necesarias e urxentes actualizacións que hai que levar a cabo mentres non entre en vigor o novo contrato. Señor Villa, cando queira. Boa tarde. Bueno, pois presentada esta moción para o pleno do mes anterior, que tiñamos a ausencia do concelleiro responsable, pois xa coñecimos esta mesma semana que tiñamos en riba da mesa a adxudicación dese contrato de servizo ao de transporte público. Inda así, mantemos esta moción por unha razón moi sinxela, porque durante todo o proceso de elaboración das novas rutas, das novas liñas, dos novos horarios na cidade, todos somos conscientes das numerosas queixas que houbo por parte da veciñanza. Por certo, fago un inciso, queixas que houbo por parte da veciñanza que é coñecedora ou que ten maior interés en saber cales eran esas novas rutas, esas liñas. E puntualizo isto porque todavía hai moitas persoas que non son conscientes do que vai alterar o anterior contrato co contrato actual. En ese momento, pois todavía se incrementará máis todo isto. E por que pasou? Pois pasou porque despois de 10 anos agardando por este tan ansiado contrato de transporte, o actual goberno nacionalista que tanto presume de transparencia e diálogo, pois esqueceuse destas dúas palabras, e con ninguén falou, con ninguén dialogou, con ninguén se reuniu, e entón, pois, chegamos a este punto. O señor Duro xa está bufando, bufe, que lle queda moito que bufar todavía, daqui a que... Entón, bueno, as queixas de... Vostede un chisquiño de humildade non lle viña nada mal tampouco, porque leva un día sembrado. Non vou dialogar con vostede. Xa vostede fala por sí mesmo, e hoxe xa vostede se definiu a sí mesmo en todo, e non lle queda competencia na que definirse máis. Entón, bueno, dito isto, entre outros, pois o rural norte da cidade, o rural sur, Busto,
que hai por aí un compromiso, apareceu tamén un escrito da Asociación de Verdía, apareceu tamén un escrito da zona de Villestro e Roxos, porque pois eles solicitaron unha rectificación por parte do goberno en canto a rutas e os horarios, que de momento en nada quedou. En nada quedou. E polo tanto, pois existe unha preocupación importante. Polo tanto, hoxe, con esta moción, pois o que pretendemos é coñecer os prazos, e o sabemos, máis ou menos, polo que puidemos ver na prensa a presente semana. Sabemos que vamos a ter a adxudicación do novo contrato, pero agora a insistencia é saber se vostedes van a facer algún tipo de modificación atendendo a todas estas demandas por parte da veciñanza que, ao fin e ao cabo, son os usuarios e usuarias e os principais afectados da incorporación das novas liñas, das novas rutas, dos novos horarios. Polo momento, nada máis, moitas grazas. Ten a palabra o señor Muiño, supoño, cando queira. Boa tarde. Hai moitas cousas que nos preocupan do novo contrato do transporte para o transporte urbano. E quero ser sincero. A primeira é o impacto que a fórmula escollida vai ter nas arcas municipais. Está por ver aínda como o contrato de servizos en lugar da concesión condiciona a disponibilidade orzamentaria do Concello na configuración de próximas contas municipais. Incrementan vostedes con esta fórmula os gastos fixos e iso limitará a marxe nun futuro próximo para poder acometer investimentos e melloras no noso Concello. Por certo, unha decisión que tomaron de costas a corporación, sin os informes que solicitamos para acreditar a sustentabilidade económica e financiera desta operación e hipotecando pois o futuro do Concello para os vindeiros 13 anos. Aquí mesmo trouxemos pois unha moción para crear esa comisión para que realmente se poida analizar, non? Saindo co voto favorable da maioría da corporación, pero bueno, seguiron para adiante. En calquera caso, como mal menor, admito que me consola o feito de saber que se vai a adxudicar, e o digo sinceramente, que se vai a adxudicar próximamente o contrato e que isto suporá nun prazo de 3 meses en da asinatura do contrato, cunha renovación parcial da flota de autobuses. É unha boa nova, eu digo de verdade, porque sei o traballo que lle custou e que a nós nos custou por distintas circunstancias que agora non toca pois explicar. A pesar, pois, xa digo, de que haberá distintos efectos pois que aínda por coñecer. Ante iso, nós xa non podíamos pois aprobar a moción do Partido Popular porque pedía ou pide cousas imposibles como facer unha modificación dos pregos que estaban en proceso de licitación no punto 3º. Entonces, son algo que totalmente pois legalmente pois é imposible. En calquer caso, sí que pedimos horas a que coñecemos por fin a través dos medios de comunicación como quedou o informe, os distintos prazos que hai, si que axilicen ao máximo pois os prazos, poñan en marcha pois o contrato, o tempo pois dirá as consecuencias que poida ter. E tamén pois sí que me gustaría saber que diría a alcaldesa ou concelleiro de mobilidades, un proceso pois semellante a este, coas mesmas garantías que este, pois tiver un resultado como deste, non vou ser eu pois quen cuestione agora nada, ao contrario, xo dixen antes que eu estou contento de que realmente vaya adiante o contrato do transporte porque era unha necesidade, pero penso que teríamos que telo visto se hoxe estivesen na oposición, non? Solo por curiosidade. Grazas. Ten a palabra o señor Duro, cando queira. Quedou moi acaído. Ten a palabra, señor Duro. Pois vou pedir disculpas por ter que intervir. Non quero molestarlle con meus bufidos. Señor Villa, pero chámase democracia. Me está acusando de non dialogar, pero me acaba de dicir vostede que non quere dialogar comigo. Pois vamos mal encamiñaos. Pero tamén sei que con vostedes teño que ler entre liñas. E vou collendo certa práctica. Non son fáciles, pero vou collendo certa práctica. E polo menos, a vista dos seus argumentos, entendo que por fin son conscientes de que o novo contrato cumpre as expectativas de mobilidade do extenso territorio municipal que ten o Concello e que debemos congratularnos de que os recursos presentados diante no TACAL non se tiveran en conta e poidéramos continuar co proceso de adxudicación tal como está indo. Eu xa sei, ao mesmo tempo,
que xa llo dixen varias veces neste pleno, que a vos todo isto lles interesa en función do ruido que podan facer con el, pero vostede é consciente que na súa moción estalle pedindo explicacións a este grupo de goberno porque non sabe nada en 2 meses, que pasaron desde a última vez que falamos? En 2 meses, señor Villa. Mire, nestes 2 meses, e gracias ao traballo da xente deste Concello, fomos quen de celebrar 3 mesas de contratación, facer os informes de valorización das ofertas subjetivas e obxectivas, dun prego moi complexo, e, ademais, propor unha empresa adjudicataria. E é certo, non hai cambios de calqueira tipo na vida de quen que non xeren protestas e axustes. Nunca. Ora, o que é rotundamente falso, é que non houbera comunicación. Falouse inicialmente hai uns meses no Pacto Local de Mobilidade. Tuvemos xuntanzas con Ferusa, entregando copia das liñas para que se estudaran e fixeran achegas, recibindo as súas propostas. Tuvemos outra xuntanza na Peregrina con todas as asociacións, en Cornes coa plataforma de asociacións veciñais, individualmente con múltiples asociacións que un dos temas cada vez que pedían unha xuntanza eran as liñas de transporte. Falouse con todas e, gracias a ese diálogo, eles van presentando as súas achegas e as súas propostas. Sobre adiantar rutas, frecuencias do novo contrato, eu de verdad que non sabría por onde empezar. Só dicirlle que debemos respetar o actual contrato e tamén explicarlle, porque ben o sabe, que o actual contrato non conta nin cos medios materiais ni de persoal para atender o incremento que está previsto no novo contrato. Pero, bueno, vamos ir entrar punto a punto na adopción dos acordos que propón. O primeiro, informe sobre o actual estado do procedimento licitando un novo contrato de transporte público. Eu informo, non teño problema, pero dame certo apuro, de verdade. Explicarlle un punto que creo que non pode ser máis transparente, dado que está todo na plataforma de contratos do Estado. Mira, favorezolle a busca. Facilitolle o número do expediente con 2025 000075. Aí ten toda a información, vostede e calqueira cidadán do Estado español pode acceder a información, calqueira. Pero de calqueira xeito, voulle facer un breve resumo. 22 de decembro de 2025, iníciase o proceso de contratación coa publicación dos pregos e coméndase a atender as distintas preguntas que foron achegando os empresos. A inicio do mes de febreiro preséntanse recursos diante o TACGAL. Por un principio de prudencia, e creo que é unha decisión correcta, decidimos paralizar o proceso para dotar este das maiores garantías posibles hasta ter unha resposta TACGAL. Unha vez que resolveron favorablemente todos os recursos, continuamos co proceso. O 2 de marzo. O 20 de marzo celebramos a primeira das mesas de contratación, abrindo primeiro dos sobres relativo ás cuestións técnicas con criterios de xuizo de valor. 12 de maio celebramos nova mesa de contratación, onde se dá conta deste informe e se abre o último dos sobres para a súa valorización. E finalmente, o 22 de xuño, celebrase a penúltima mesa, onde se solicita documentación pertinente sobre solvencia a empresa mellor valorada para que, en breve, da Xunta de Goberno podamos adxudicar ese contrato. Segundo punto que plantexa, establece os prazos para o contrato de transporte público sexa cumprido na súa totalidade na nosa cidade. Pois novamente vou intentar explicarlle por encima o que din as leis que determinan os procesos deste tipo de licitacións. Porque debemos ter en conta os posibles recursos e os prazos que iso conleva. Dende a última mesa de contratación, por exemplo, a empresa proposta para a adxudicación ten 10 días hábiles para justificar a solvencia. Si se justifica, o sea, celebrase unha nova mesa de contratación, se acepta a justificación de solvencia e vai á Xunta de Goberno. Despois de adxudicar en a Xunta de Goberno hai 15 días hábiles para a presentación de posibles recursos especiais de concentración. Superado ese prazo, e se non hai recursos, porque entón cambia todo, a empresa adxudicataria ten 5 días para asinar o contrato e a partir de aí, tal como recollen os pregos de condicións, a nova licitadora contará cun período máximo, enténdeme ben, non obligatorio, sino un máximo de 3 meses para a posta en marcha do servicio. Terceiro punto, leve a cabo as modificacións e actualizacións precisas atendendo as queixas e propostas dos veciños. E cuarto, deixe de lado a inacción e a excusa do novo contrato e, mentres non entre en vigor, leve a cabo as modificacións pertinentes para garantir este servicio público aos veciños. Eu quedo, pero abrallado, de verdad que quedo abrallado. Voulle contestar os dous xuntos. En primeiro lugar, xa recibimos as subvencias presentadas polos colectivos veciñais a raíz das nosas xuntanzas cos mesmos, das xuntanzas que mantivemos cos mesmos,
e, por suposto, estudiaránse e executaránse que a aplicación do novo contrato, deixeme, entro na seguinte. Acabo xa, entón. E en se Lugo non logro entender como pretenden que apliquemos novas liñas, frecuencias, buses novos, máis persoal no actual contrato, é de pura lógica que non hai capacidade para facer iso, nin sería legal, nin por número de buses, nin por plantulla, nin polas condicións do novo contrato. Podemos facer eses mínimos axustes, podemos facer uns mínimos axustes, e xa se fixeron. E agora voulle propor outra cousa, pídolle unha votación por puntos. O punto 1 e 2 poderíamos votar a favor, evidentemente o 3 o canta en contra porque non é legal, e se non hai votación por puntos imos votar todo en contra, porque esta moción non se sostén por ningún lado. Gracias. Gracias, rematou todo o tempo das dúas intervencións. Señor Guinarte, cando queira. Gracias, alcaldesa, boas tardes. Bueno, é evidente que dispoñer dun bo servizo de transporte público ten efectos transformadores para a cidadanía, para os veciños e veciñas. En un concello como Santiago, cun rural tan extenso, pois eses efectos transformadores poden ser especialmente relevantes porque permite acceder aos servizos básicos e reducir a brecha, por exemplo, entre quen ten coche e quen non ten coche, e frear o despoboamento e mellorar, en resumo, a calidade de vida das persoas, insisto, moi especialmente das persoas que viven no rural. Bueno, polo feito de que esta moción foi adiada un mes por, en fin, motivos que todos consideramos justificados, pois igual resulta algún dos puntos agora un pouco anacrónico, non? Porque é verdade que o que ten que ver co punto 1, agora sabemos que coñecemos todos que esta semana a mesa de contratación propuxo a adxudicataria deste contrato. Nós pensamos que é unha moi boa nova. Entramos na recta final deste procedimento de licitación que renovará un servizo fundamental. Agardamos que non aparezan novos atrancos e que todo transcurra con normalidade. Bueno, tamén o punto 2, no que se fai referencia aos prazos, bueno, hai que decir que os prazos veñen claramente establecidos nos pregos, prazos totais, prazos parciais, por tanto, os prazos non son o problema. Nos pensamos que o problema pode ser que o goberno local sexa capaz de xestionar e de supervisar correctamente o contrato e facer cumprir eses prazos, porque a experiencia de outros contratos, xa se falou ao longo do día de hoxe tamén deste tema, pois fai albergar algunhas dúbidas. Bueno, o punto 3, referido ás modificacións e actualizacións precisas, claro, eu entendo que trae causa dunha realidade que tamén todos coñecimos, que, en fin, foi ese conato de referendo que houbo na parroquia de Busto, por entender que quedaban a marxe do transporte público, e que logo, bueno, pois eso non foi un caso illado, porque ese descontento replicouse en algunhas outras parroquias. É certo que o contrato permite modificacións, pero tamén establece unha estimación anual de quilometraxe que condiciona a capacidade de ampliar os servizos. Claro, a pregunta entonces tamén é evidente, claro, esas modificacións van poder atender, por exemplo, a demanda reiterada por boa parte do rural de que se dispoña de transporte os fins de semana, os sábados pola tarde, os domingos, os festivos. Non é unha cuestión sen importancia, evidentemente, non? Bueno, evidentemente a entrada en vigor do novo contrato e dos servizos que vai prestar non vai ser inmediata, como os plazos dos propios pregos establecen. Mentras tanto, obviamente, o goberno local ten que atender a que se siga prestando un servizo de transporte público coa máxima, ou quizás habría que decir coa mínima dignidade
que o servizo require, non? Grazas, señor Guinarte. Tempo para a réplica para o señor Villa, cando queira. Bueno, para ir por partes. É curioso que lle pregunten polo contrato habitualmente, todo está en proceso, non dá ninguna explicación, ahora chega ao pleno e aquí dá todas as explicacións oportunas, máis do mesmo. Pero bueno, vostede, como non quere ir ao fondo da cuestión, pois xa vou eu. Vostedes como viven no mundo de piruleta, xa yo digo eu, no mundo de piruleta. Eu, a última reunión que tiveron foi en Cornes. Eu, como ven, este grupo nutrido de 11 concelleiros e concelleiras, falamos coas asociacións e falamos coas veciños e veciñas de Santiago. Eles mesmos nos relatan o que falan con vostedes ou o que vostedes non responden. En Cornes, a alcaldesa soltou unha chapa de 10 minutos para vanagloriarse ali e despois vostede pasou o turno a Tusa e esa non respostou a nada. Eu repito que o sentido da moción, e ben no punto 3 e no punto 4, é claro, axustes puntuais de rutas e horarios. Non hai máis, axustes puntuais. Ninguén está falando de cambiar unha liña inteira, ninguén dixo iso aquí. O que se fala é de reaxustes por entradas aos colexios, porque unha parada, outra parada que non entra o autobús, que vostedes dixeron ali na reunión, que bueno, se entra ben, se non entra, pois parará na anterior. Este tipo de comentarios que, como comprenderán, pois a veciñanza queda moi tranquila escoitando este tipo de cousas, tranquilísima. Entón, bueno, eu, miren, o único que vou retirar é o punto primeiro, porque evidentemente xa está adxudicado. O resto vou deixar tal cual. E alá cada un, se vostedes votan en contra, tamén lles vou dicir unha cousa, cando entre en vigor o novo contrato, isto vai para todos os grupos, para o Partido Socialista, para as non adscritas, para o BNG e Compostela Aberta, entendo que non. Espero que non veña aquí despois unha moción, unha proposición, unha pregunta oral para modificar algún tipo de ruta, porque se vostedes agora ven que non se pode facer nada, que todo ten que quedar así, pois logo non veñan vostedes aquí a pedir nada. Aí queda o recordatorio. Ten a palabra o señor Muiños, cando queira. Pero bueno, primeiro, vostede, señor Villa, non é quen para decir o que o grupo de non adscritas pode traer ou deixar de traer este pleno. Eso que quede aí en acta por parte do señor secretario. O único que pido é que, unha vez asinado por parte da este contrato, por parte da empresa adxudicataria, pois que por parte do Concello, non sei se será por parte do Concello ou por parte da empresa municipal de Tusa, pois que se controle e que se fiscalice ao máximo o contido pois do mesmo, non? O cal pois redundará no beneficio das veciñas e veciños da nosa cidade e tamén é moi importante dos traballadores, porque todos sabemos os distintos problemas que ten o actual concesión cos traballadores. Por iso digo que realmente, que por sorte, ademais, eu digo sinceramente, estou contento de que se poida sair adiante pois este contrato, porque era unha necesidade básica para nós, non? Ter un transporte pois como Dios manda na nosa cidade. O que si digo tamén é que se fiscalice ata o máximo, porque xa digo, redundará no beneficio das veciñas e, repito, sobre todo dos traballadores que xa a día de hoxe están ca mosca detrás da orella. Grazas. Grazas, señor Muiños. O señor Duro acabou todo o seu tempo. O señor Guinarte ten 10 segundos menos. Sí, a ver, hai que recordar que os pregos técnicos e os pregos administrativos deste contrato de servizos din que o Concello poderá, por causa justificada, ordenar a modificación permanente do itinerario dunha liña e a modificación poderá consistir na creación, eliminación ou fusión de liñas existentes, variación de frecuencias, etc. etc. É certo que nos pregos administrativos establece como límite un número estimado de kilómetros totais desas rutas, con algúns engadidos que son obviamente o condicionante a esa capacidade que vai ter o Concello de facer modificacións. Bueno, en fin, quizais agora a urxencia ou digamos que o máis importante é a posta en marcha
deste contrato de servizos, e evidentemente haberá que ver como está funcionando e haberá que ver si se poden ou si hai ou si se deben reclamar esas modificacións. Eu estou seguro de que todos os concelleiros e todos os grupos aquí presentes se reservan o dereito de pedir esas modificacións. Estou seguro de que o Grupo Popular tamén en ámbitos, en liñas concretas, dun modo xenérico como aquí se plantexa. Nos imos absternos nesta moción. Ben. Entendo que non permite a votación por puntos, non? Polo que dixo. Non, o único é retirar o primeiro, nada máis. Vale, pero non a votación por puntos, vale. De acordo. Ben, eu creo que hoxe o que corresponde, aínda que correspondería pois cando isto definitivamente, esperemos que todo o proceso acabe ben como debe ser nunha adxudicación próxima na Xunta de Goberno con toda a documentación entregada, e hoxe o que corresponde é o que fixeron, e tamén eu quero agradecer ao señor Muiños e ao señor Guinarte, que é alegrarse de que isto saia ben, porque é ben para o conxunto da veciñanza, non para este goberno. Evidentemente sería mellor que tivese saído con anterioridade, non puido ser así por cuestións diferentes, por cuestións complicadas que non cabe agora explicar, pero o certo é que por fin imos ter unha auténtica revolución a nivel de transporte a respecto do que supoñía un contrato en precario en estas condicións. Estamos nunha nova etapa, nuns novos pregos, cunhas melloras sustanciais, e o que hai que facer é recoñecelo. E eu quero recoñecer ademais e parabenizar ao Servizo de Mobilidade, ao concelleiro ademais de tráfico encargado de levalo, pero tamén aos servizos de intervención, de contratación, de asesoría xurídica, porque, insisto, isto hai un antes e un despois. Por suposto que, como dixemos e como nos comprometemos, non foi a última reunión a de Cornes, non houbo máis reunións, unha concretamente só coas asociacións de rural pedidas por elas, esa non foi a última, e distintas xa tamén xuntanzas bilaterais. En todo caso, nós unha vez adxudicado miraremos as posibilidades de algunhas das melloras con que, polo menos, algunhas asociacións, como saben, nos fixeron chegar, pero as cousas teñen que ir por tempo, paso a paso. Unha vez que isto sexa adxudicado, onde, insisto, que será un antes e un despois no que é a mobilidade en Santiago de Compostela, miraremos esas opcións de modificacións tal e como nos comprometemos, falando e dialogando coa veciñanza. Eu simplemente creo que o que non me parece de recibo é que xuse unha linguaxe pouco apropiada para o pleno, ofensiva, intentando única e exclusivamente provocar, humillar. Entramos nunha serie de consideracións, creo que non ten sentido a linguaxe ofensiva e ameazante, e disculpe que yo diga así, que usou o señor Villa en toda a súa intervención desde o principio até o final. Eu pidolles un mínimo de decoro, porque se o único que queren transmitirlle ao resto da xente é que teñan desafección política e que entendan que isto é un sitio onde resulta que nos alegramos de que as cousas vayan mal e non nos alegramos de cando van ben, para o conxunto da poboación malimos, pero se o único que facemos é usar unha linguaxe que eu non quero aquí reproducir de novo, pero creo que a verdade que non é de recibo. Entón, entendendo que non se admite a votación por puntos, imos votar a moción tal cal está. Diga, señor Berea. Quixera defender o meu compañeiro Adrián Villa, porque o mesmo vocabulario ofensivo utilizou no vostede conmigo cando falou de ruindade neste mesmo pleno. Por tanto, pídolle que vostede sexa igual de educada cando pide educación aos demais, e que utilizou unha linguaxe ofensiva foi vostede esta mañá. Non imos entrar nun debate a ese respecto. Quero tamén dicirlle que vostede, en todo caso, utilizou e decidiu falar cando non lle correspondía, como ben sabía. Pasamos a votación, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular relativa á situación do Servizo de Transporte Público e as necesarias e urxentes actualizacións que hai que levar a cabo mentres non entre en vigor o novo contrato. Votos a favor, Grupo Municipal do Partido Popular. Votos en contra, Grupos Municipais, BNG e Compostela Aberta. Abstencións, Grupos Municipais Socialista e máis concelleiras e concelleiros non escrito. Apróbase a moción. Pasamos á seguinte moción do Partido Popular en relación ao conflito no servizo de conserxería, limpeza e vixilancia dos centros públicos de educación infantil e primaria e dos seus pabillóns polideportivos.
O señor Rubio, cando queira. Boa tarde a todas e a todas. Coido que temos todos e todas a moción diante, en defendías, é algo moi fácil, moi sinxelo. O subliño de entrada porque simplemente vimos a pedir ao goberno que exerza pois o papel que entendemos corresponde ante un conflito que está a afectar a un servicio público esencial para a nosa cidade. Como sabemos todos e todas, o persoal adscrito ao servizo de conserxería e limpeza dos nosos colexios, dos nosos centros educativos, secundou unha folga de 2 xornadas a comezos de mes e unha terceira ao pasado día 16. Os centros quedaron sen servizo de limpeza e houve que suspender actividades en pabillóns, coa conseguinte afectación á comunidade educativa e ás familias, obviamente. O que máis nos preocupa é que o conflicto lonxe de resolverse, pois ameaza cunha folga indefinida a volta do período estival das vacacións se non se chega a un acordo. Estamos, polo tanto, ante un problema que afecta de cheo o funcionamento dos centros educativos da nosa cidade. É importante ter claro unha cousa: a competencia deste servizo é única e exclusivamente municipal. É o Concello quen licitou e axudicou o contrato e é o Concello o titular do servizo público. A responsabilidade de velar porque funcione correspóndelle, por tanto, ao Concello, a Administración local. Sei que a resposta habitual que escoitamos durante este tempo é que se trata dun conflito entre a empresa e os seus traballadores, as traballadoras, que o Concello non pode intervir. Personalmente, quero ser xusto, é certo que o Concello non entra a derimir e impoñer as condicións laborais que poden ter a día de hoxe, pero sí que podría ter previstos outros mecanismos, e o que sí que pode facer o Concello é sentar nunha mesa as partes, que é o que acabamos pedindo, algo faciliño, como decía ao inicio, as dúas partes nunha mesa de diálogo, non? Polo momento nada máis. Moitas grazas. Grazas. Non sei se a señora Rosón, sí, cando queira. Moi boa tarde. Esta proposición vai de dereitos e deberes. O persoal do contrato de limpeza e conserxería dos centros escolares de Santiago teñen o dereito de denunciar a precariedade que sofren polos incumprimentos da nova empresa concesionaria, a quen acusan de non implementar as melloras laborais previstas no novo contrato. Non están en folga por intereses puramente persoais, que tamén é lexítimo, e que a calidade dun servizo tamén se mide polas condicións dos seus traballadores. E nós creemos que para exixir calidade nun servicio tan importante como este, debemos traballar activamente para que estes dereitos se cumpran. E se non se fai, como servizo público que é, o Concello terá que facer o posible para blindar ese servizo. Por outra banda, efectivamente, a empresa adxudicataria ten a obriga de garantir a continuidade do servizo. É gravísimo que os centros escolares estivesen sen servizo de limpeza durante eses 3 días. Moi grave. E que diría a señora San Martín neste punto? O que dixo sempre. O Concello non pode escudarse en que a relación dos traballadores é unha relación laboral coa empresa. O Concello debe actuar, debe ser o interlocutor principal, debe mediar neste conflito laboral e solucionalo. E que vai dicir agora a señora San Martín? Nada, gardará silencio para que a súa portavoz diga que se trata dunha relación entre persoal e empresa, unha relación laboral na que o Concello nin debe nin pode meterse. Estou segura de que esta moción levaría a sinatura de Goretti San Martín Reis se non fose alcaldesa, pero resulta que o que antes pedía que se solucionara desde a oposición agora non é capaz de facelo dende a alcaldía. Interésense por este asunto, procuren tender pontes de diálogo entre ambas partes e, na medida do posible, interveñan con prudencia neste contexto para velar por unhas condicións favorables para as traballadoras e traballadores que dependen deste contrato. En calquera caso, como nós non somos como vostedes, afortunadamente, por coherencia votaremos a abstención, sabendo que a capacidade de acción do Concello neste tipo de conflictos é limitada. Unha limitación que vostede nunca soubo ver como cambiou o conto. Grazas. Ten a palabra a señora Val, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bueno, desde o Grupo Municipal Socialista vamos a votar a favor, e vamos a votar a favor porque, bueno, o que pedimos é exactamente de algún modo o que pedía tamén a actual alcaldesa Goretti San Martín. Por exemplo, en maio de 2023, Goretti San Martín reclama que o alcalde non se poña de costas nin de perfil ante as convocatorias de folga de Urbaser e de OSAF. Pois neste caso tamén o mesmo.
somos conscientes de que son a veces moitas as dificultades neste tipo de relacións laborais, pero o que non se pode facer e o que non se pode decir é nós xo temos todo feito e este non é un problema que nos incumbe, non. O Concello, tal e como, insisto, decía a alcaldesa no ano 2023, debe mediar e intermediar para evitar o que creo que todos queremos evitar, que o curso 2026-2027 comece con unha folga. Estamos ante un contrato que foi formalizado o 4 de maio, pasado 4 de maio, por un período de 2 anos e un custo total, un importe da adxudicación IVA incluído de máis de 3,5 millóns de euros. E comezou mal xa con folga o día 1 e 2 de xullo, o 16 de xullo, disculpade. E as demandas son de todos e por todos coñecidas. Non tivemos tempo de revisar os pregos, yo recoñezo, pero moitas demandas son susceptibles de incluílas como condicións especiais de execución e entendemos que na boa vontade do goberno municipal así o habería feito, porque insistimos, é un servicio esencial, é un servicio pois para garantir o correcto funcionamento dos centros, é un servizo para garantir a conciliación das familias e é un servicio que non pode fallar, ten que funcionar desde o minuto 1 do inicio do curso, polo que, bueno, vamos a apoiar evidentemente esta moción do Partido Popular porque insistimos e sendo conscientes, a verdade, porque sí, somos conscientes de moitas dificultades, pero tamén somos conscientes do esencial, que o Concello de Santiago non pode poñerse de costas a un conflito laboral de un servicio que acaba de adxudicar cuantas demandas, insistimos, eran de sobra coñecidos por todos e por todas. Ten a palabra a continuación a señora Louzao, cando queira. Moi boa tarde. Antes de nada, quería decir que desde este goberno respetamos profundamente o dereito á reivindicación laboral e o dereito á folga. Coñecemos, efectivamente, as demandas do persoal desde o principio do mandato, porque a interlocución con eles mantívose durante estes anos pola nosa preocupación na boa prestación do servizo e tamén porque creemos no diálogo de verdade. Moi necesario en todos os casos, pero máis aínda cando falamos dun contrato que levaba tantos anos en precario. É importante falar do contexto. Este contrato asinárase no 2014 e o servizo estaba prestándose sen contrato dende o 1 de xaneiro de 2017. Para nós, por tanto, era un obxectivo deste mandato regularizar esta situación dun contrato en precario desde facía moito tempo, con moitas cuestións mellorables e tamén con demandas laborais coas que nos solidarizamos. Polo tanto, para poder cambiar esta situación, elaboramos uns pregos reflexionados e contrastados e licitamos o contrato por un importe moito máis alto para poder atender correctamente as necesidades actuais do servizo. Dedicábase a este servizo 1.083.000 euros aproximadamente, coas novas prestacións ímonos a 2.314.000, bastante máis do dobre, e licitado por prezo unitario, non con un canon mensual, co cal todo aforro nas baixas revirte en mellorar o propio servizo. Temos, por tanto, un novo contrato asinado 7 de maio con melloras moi sustanciais para o persoal e para a prestación do propio servizo. As horas de limpeza pasan a ser máis do dobre das que había, ofrecendo un servizo moito mellor, incluindo limpeza pola mañá nas escolas e unha ampla bolsa para atender imprevistos. Isto era unha das demandas do persoal, xa que, por un lado, mellora o servizo e, por outro, ofrece ao mesmo tempo a posibilidade de completar as horas dos seus contratos na súa maioría parciais. Incluímos un condutor limpador máis porque facía falta, mais tamén era unha demanda do persoal, e engadimos o servizo de limpeza nos pabillóns que a toda agora non existía, facía o persoal de conserxería. Aumentamos as horas de conserxería, co cal se vai poder dar resposta á demanda dos horarios de descanso e da conciliación do persoal, e os conserxes das escolas pasarán a partir de setembro a traballar de 8 a 3 e traballando só pola tarde o día de titorías. Modificáronse tamén as categorías profesionais previstas para darlle unha maior profesionalidade ao servizo e froito disto, desde o primeiro día deste novo contrato, todos os conserxes dos colexios teñen a categoría de oficial de segunda, xa non hai ordenanzas. Esta era, sábeno, unha das principais demandas laborais, incluso había varias denuncias por este asunto. E melloramos tamén na proposta de organización, incluindo un app para incidencias e comunicación centros-departamento para facilitar a xestión do servizo e, en definitiva, o control do contrato. Unha mellora moi sustancial nun servizo esencial,
un esforzo orzamentario por parte deste goberno que está facendo unha aposta absoluta pola área social e un esforzo enorme por parte do persoal do Concello que reflexionou e traballou moito estes pregos para que desen resposta á caída ao servizo. Un esforzo no que contamos coa colaboración das direccións dos centros, das AMPAs e tamén, e é de xustiza dicilo, coa da representación do persoal, que é quen está no día a día do servizo e que coñecen moi ben, polo tanto, as melloras necesarias. As demandas do persoal que teñen que ver cos pregos están todas asumidas e desenvolvéndose. Xa as fun relatando todo rápido que puiden. As principais. As demandas que están por riba do convenio, sendo lexítimas, teñen que ser negociadas entre persoal e empresa. O Concello pode, debe dialogar con ambas as partes e así o facemos. E pode, debe inspeccionar e controlar a execución do contrato e así o facemos. E pode, como indican na súa moción, promover a interlocución entre as partes, ademais de falar con ambas partes, e así o facemos. Poñer o contrato como unha prioridade, facer uns bons pregos que recollan todas as necesidades, apostar polo servizo dotando económicamente e controlar que se cumpra o que recollen os pregos. A partir de aí, escoitar e dialogar. Insisto, xa o fixemos. Isto era o que tiña que facer o Concello e isto foi exactamente o que fixo o Concello. Moitas grazas. Ben, pasamos a réplica, señor Rubio, cando queira. Non o entendo, entón. Falose con todo o mundo, a licitación estaba perfecta e inmaculada, os pregos son os mellores que se podían ter ata o momento e realmente, segundo vostede, recollan todas as reivindicacións que éramos conscientes todos os grupos municipais da corporación. Si fora así, non entendo por qué menos dun mes despois da adxudicación hai unha folga. Non o entendo. Cóstame entendelo. Vostede di que dialogan e eu non escoitei ninguna declaración pública ata este momento, neste pleno, de alguén do goberno deste Concello que non fora que era un problema entre persoal e empresa. E que o Concello non podía facer absolutamente nada. Foron as declaracións que escotei ata o momento, non unha nin dúas, e non só pola súa banda, señora Louzao, senón tamén en boca da alcaldesa. Traía tamén a colección, o recordatorio do que decía a señora San Martín cando estaba na oposición e agora no goberno, porque na oposición ela sí que decía que o Concello tiña que mediar e tiña que estar aí nunha mesa de negociación. Señora Rosón, teño que decir que cólleme moi por sorpresa o tema da abstención, non? Porque ao final pedimos simplemente iso, crear unha mesa de diálogo entre goberno, o sea, que o goberno capitanea unha mesa de diálogo entre empresa e persoal. Porque o problema é que se chega a setembro e non hai acordo, que sucederá? Que pasará cando comecen as aulas? Porque se dende o Concello non se capitanea ou non se facilita chegar a este acordo, despois teremos problemas. E a verdade é que empeza a ser un pouco estrano isto, porque non é o primeiro servizo municipal neste mandato que ten un conflicto laboral. E sempre sucede o mesmo. O primeiro que pasa é que o Concello di que non pasa nada, que eles non teñen nada que facer que entre persoal e empresa, e podemos falar, creo que se falou algunha vez aquí de centros socioculturais, do servizo de limpeza de instalacións deportivas, etcétera, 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 e ao final sempre acaban mediando. O que pedimos é que dende un primeiro momento capitanen esta negociación. Moitas grazas. Señora Rosón, se quere usar a quenda. Realmente estou completamente convencida de que sí que se fixo un esforzo tanto do servizo como en este prego e en resolver en tempo e forma este concurso que efectivamente pois no mandato anterior non se pudo facer polas razóns que fora. En todo caso, non podemos comezar o curso 2026-27 cunha folga indefinida porque sería realmente un fracaso para todas e todos, fundamentalmente para o goberno, que creo que por moito que se diga que se dialoga, pois evidentemente parece, todo indica que non é así. Dende logo, os concursos tamén se gañan polas melloras e por determinadas cuestións, e se se ganan polas melloras, pois hai que cumplir esas melloras, nada máis. Señora Val. Sí, pois si comeza o curso con unha declaración de folga indefinida, pois todos sabemos o que vai a pasar. Colexios sin limpar axeitadamente, suspensión de actividades extraescolares,
é unha incidencia directa, polo tanto, na vida diaria de toda a comunidade educativa e os máis perxudicados, evidentemente, as traballadoras e traballadores, porque eles non queren ir á folga, evidentemente, son, bueno, quizáis dos máis perxudicados, pero tamén a comunidade educativa. Entonces, o único que pedimos, pois, parafraseando a alcaldesa, é que non se poñan nin de costas, nin de perfil. Remánguense, póñanse mans á obra e eviten que o vindeiro curso, pois, comece con unha folga indefinida neste servicio esencial para Santiago. Señora Louzao. Señor Rubio, igual o entendía se falase cos traballadores e traballadoras. Se falase con eles e lle explicasen cales eran as súas demandas, se podía comprobar que non estamos falando de demandas que poideran recoller o prego porque están por riba do convenio. A única que me pediu información foi a señora Rosón e dinlla, pero nin do PSOE nin do PP quixeron pedir ningunha información. E saben que eu estou á súa disposición para falar cando faga falta, pero esa é a realidade. Nin me poño de costas nin de perfil, señora Val, é que non o fago. Eu tiven múltiples reunións tanto coa empresa como coa representación sindical. Múltiples reunións. E digo yo mesmo a vostede, igual se senta vostede cos traballadores, contanlle esas reunións. Diálogo, por suposto, e con todas as partes. Eu non dixen públicamente que non había que dialogar. De feito, as miñas declaracións públicas foron precisamente que o único que podía facer o Concello neste caso era falar con uns, falar con outros e reclamarlle a ambas partes a mellora das disposicións para poder chegar a un acordo. Evidentemente, non queremos chegar ao inicio do curso escolar cunha folga. Comprenderán que somos o goberno os menos interesados en que iso suceda cando ademais fixemos un esforzo enorme para licitar este contrato que lle lembro a señora Val que nos 4 anos do seu mandato non foron capaces de licitalo e que ela mesma nun pleno municipal nos deu os parabéns por poder facelo. E ademais un contrato que cando poida vostede ver os pregos verá que está moi reflexionado, moi pensado, por iso tamén saiu máis tarde, por iso e porque estaban na negociación do convenio e que mellora moitísimo o servizo. Agora, os traballadores teñen unha serie de melloras e consideran que queren ter máis comparándose con outros contratos do Concello. É perfectamente lexítimo e nós respetamos iso profundamente, pero non é algo que sexa que se incumpre no prego. É unha cuestión que teñen que ir a unha negociación entre empresa e traballadores. E nós estaremos aí para intentar mediar, evidentemente, para falar coas dúas partes e intentar mediar para que se poñan de acordo, pero non podemos facer nada máis que iso, é unha realidade que coñecen vostedes perfectamente. Pasamos á votación, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular en relación ao conflito no Servizo de Conserxería, Limpeza e Vixilancia dos centros públicos de educación infantil e primaria dos seus pabillóns deportivos. Votos a favor, grupos municipais, Partido Popular e Socialista. Votos en contra, non hai. Abstencións, grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e concelleiras e concelleiro non adscrito. Apróbase a moción. Pasamos á seguinte moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para a creación do Consello Municipal de Inclusión Social. Señor Otero, cando queira. Boas tardes a todos e a todas. Esta moción lévanos a reflexionar sobre un piar importante da sociedade actual, a inclusión social. A coñecida estratega en diversidade e inclusión Berna Myers, vicepresidenta de Netflix, afirma: a diversidade é que te conviden á festa, a inclusión é que te saquen a bailar. O Parlamento Europeo, o Consello e a Comisión Europea proclamaron o Piar Europeo de Dereitos Sociais no 2017 no Cúmulo de Gotemburgo, en Suecia. Este Piar establece 20 principios e dereitos esenciais para o funcionamento axeitado e xusto dos mercados laborais e dos sistemas de protección social en Europa. Este Piar estructúrase en 3 capítulos, o último referido á protección e inclusión social. O termo inclusión social refírese ás políticas destinadas a asegurar a igualdade de oportunidades para participar plenamente na vida política, social e económica da sociedade. Hai que partir sempre dun concepto que inclusión e exclusión son conceptos, termos contrarios e irreconciliables. A inclusión abre oportunidades, abre portas, mentras que a exclusión pecha portas. Inicialmente, o concepto de inclusión social enfocouse en evitar a exclusión social, pero co paso do tempo adoptouse unha visión máis positiva e proactiva, centrada en asegurar que todas as persoas teñan as mesmas oportunidades na sociedade.
A Axenda 2030 para o desenvolvemento sostible das Nacións Unidas ten entre os seus obxectivos a promoción da inclusión social de todas as persoas con independencia de religión, raza, etnia, discapacidade, religión, orixe e situación económica. Así mesmo, busca que teñan as mesmas oportunidades e recursos para participar na vida social, cultural, económica e política. Por que é importante a inclusión social? Porque non é o mesmo estar que conten contigo. A inclusión social é unha das bases do desenvolvemento económico, social, político e cultural dunha sociedade. Cando falamos de inclusión social, podemos referirnos a inclusión social nun abano moi amplo. Persoas con discapacidade, persoas maiores, persoas migrantes, inclusión social de mulleres, inclusión educativa, inclusión digital, é un largo, etcétera, etcétera, etcétera. Neste contexto, en aras a avanzar cara a un Santiago inclusivo, traemos a este pleno esta moción para a creación do Consello Municipal de Inclusión Social, un órgano de participación, de diálogo, de traballo en rede e análise compartida, un instrumento que axude a dar resposta ás necesidades do benestar social da veciñanza de Compostela, un instrumento que recolla proxectos, ideas, experiencias para a construcción dunha sociedade inclusiva, para avanzar cara a un Compostela máis inclusivo. Polo tanto, propoñemos a creación dunha estructura de participación que permitirá unir esforzos, pois Santiago conta cun tercer sector moi forte e entidades moi proactivas, coñecedoras de primeira man da realidade social da nosa cidade. Non traemos aquí esta moción como unha proposta empática, senón como unha proposta operativa, proactiva, pois cada paso cara a unha sociedade máis inclusiva construíse co compromiso e con traballo conxunto. Moitas gracias. Gracias, señora Otero. Señora Álvarez, supoño. Hola, buenas tardes, muchas gracias. Pues compartimos el objetivo de reforzar cualquier política de inclusión social y favorecer la participación de entidades y colectivos que trabajan diariamente con las personas más vulnerables de nuestra ciudad. Santiago de Compostela cuenta actualmente con diferentes consellos, mesas y espacios de participación sectorial, en los que están representados pues entidades sociales, asociaciones, agrupaciones vecinales, agentes vinculados a ámbitos como son los servicios sociales, discapacidad, igualdad, salud comunitaria, participación, etcétera. Contamos con sellos como el de personas mayores, igualdad, cooperación, solidaridad, servicios sociales, relaciones veciñais, consellos de saúde, que revisando los objetivos de cada uno de estos consellos, pues también se entrelazan y manejan problemáticas como son la inclusión social, cada uno dentro de su ámbito. Antes de crear un nuevo órgano consultivo, pues creemos que sería conveniente analizar los objetivos que se pretenden alcanzar para que puedan desarrollarse a través de estructuras ya existentes o reforzar el funcionamiento y coordinación de las entidades de los consellos que ya están operativas. Nos preguntamos si realmente con la creación de un nuevo consello municipal se sufre una duplicidad en las funciones, algo que puede hacer mucho más tórpido la evolución de estos asuntos. La multiplicación de consellos pues no siempre implica una mayor participación ni mejora los resultados, todo lo contrario, en ocasiones incluso puede provocar que las mismas entidades tengan que acudir a múltiples foros para tratar temas que son muy parecidos. Es por esto que, compartiendo la finalidad, por el momento pues vamos a manifestar una abstención, porque nos preocupa que la creación de diferentes órganos puedan generar fragmentación de participación, la dispersión de esfuerzos y en algunos casos pues que se superpongan las competencias que dificulten para poder mejorar la política pública y para poder mejorar la situación por la que aquí se plantea. Por responsabilidad en la gestión de los recursos, pues creemos que a lo mejor el enfoque oportuno pues sería un análisis más detallado del encaje que podría tener la estructura de este consello propio de inclusión social dentro de todos los otros consellos que también están tocando esta temática, cuáles serían sus funciones específicas y a lo mejor el valor añadido que pueda aportar respecto a lo que ya tenemos. No sé si me expliqué bien. Muchas gracias. Perfectamente, señora Álvarez. Ten a palabra a señora Rozas, cando queira.
Moi boa tarde a todos e a todas. Eu quero comezar trasladando que dende este goberno municipal somos partidarios, como creo que así temos demostrado durante estes 3 anos, de impulsar órganos de participación veciñais e sectoriais. A nosa proposta neste sentido é máis que clara, máis que contundente, quedou de manifesto pois ao longo de todo este mandato, non? Porque neste tempo creamos novos consellos locais de participación, reactivamos algúns que levaban anos en actividade e mantivemos pois reunións frecuentes de outros que xa estaban creados, non? A lista é moi longa. Temos o Consello Municipal de Xuventude, o Consello de Persoas Maiores, o Consello Local da Infancia crearase e pasará o regulamento por este pleno dentro de pouco, Consello Municipal de Cooperación e Solidaridade, Consello de Relacións Veciñais, Consello de Saúde, Consello Municipal de Igualdade, Consello Municipal de Educación, que tamén creouse neste mandato, Consello Económico e Social. Temos, creo, un listado de consellos municipais, moitos deles creados neste mandato, pois bastante amplo, non? E a participación non queda só na creación destes consellos de participación, senón que tamén temos outros mecanismos, como poden ser os orzamentos participativos de xuventude, diferentes estrategias que se fixeron en diferentes ámbitos, non só no social, de forma participada, ou, como non pode ser de outra forma, pois un diálogo ou mesas ou reunións específicas permanentes co terceiro sector vinculadas tamén ao eido social. Por que traslado todo isto? Porque eu creo que crear un consello agora mesmo de inclusión social, que ademais, como ben trasladou a señora Otero, é unha temática bastante transversal, non sei se sería operativo tendo en conta que moitas das entidades do terceiro sector que traballan en inclusión social están tamén representadas no Consello de Maiores. De feito, vostede mesma dixo e falou da inclusión social nas persoas maiores, están no Consello de Saúde e están no Consello de Igualdade. Eu creo que nestes momentos é mellor reforzar o que temos, é mellor nese sentido pois tratar desde unha óptica máis transversal estas temáticas e creo que será pois máis operativo realmente, tal e como está agora mismo. Isto non quita que siga habendo pois ese diálogo que xa hai, que as mesas específicas o mellor para determinadas temáticas ou determinadas cuestións que sexan de interese e que sexa necesario unha coordinación entre as diferentes entidades, e tampouco quita o compromiso que tamén creo que demostramos durante este mandato no que ten que ver coa inclusión social e coas políticas públicas desde o local con esa inclusión, non? Están aí o traballo que se realiza coas persoas que están nunha situación de exclusión social, que persoas que están nas rúas, sen fogar, co programas que impulsa o Concello, pero que tamén o fai en colaboración con entidades do terceiro sector e, por tanto, o diálogo aí é continuo, como pode ser os convenios con Cruz Vermella para atender os EMUS, ou convenios con FEAFES e Cáritas para a xestión das vivendas de transición, ou co albergue de Xoán 23 ou a cociña económica. Falo destas por ser a situación pois tal vez máis vulnerable, pero a inclusión está incorporada case en calquera das propostas que se fai desde o ámbito social e dende moitas outras concellerías, non? Podemos falar de inclusión cando facemos propostas para maiores ou cando facemos cuestión de igualdade de oportunidades para as crianzas. Temos convenios con máis de 20 entidades, as que destinamos, e remato xa, un orzamento de preto de 800.000 euros, cando no ano 2023 serán 600.000. Por tanto, apoio á participación e apoio, por suposto, ás políticas públicas de inclusión social, pero eu creo que este formato, nestes momentos, non o nego no futuro, pero nestes momentos non é o máis acaído nin o máis operativo. Grazas, señor Guinarte, cando queira. Sí, dentro do Grupo Municipal Socialista consideramos que sempre é positivo crear espazos de diálogo, de coordinación, de participación que permitan incorporar a experiencia e o coñecemento das entidades do terceiro sector ao deseño das políticas públicas, especialmente nun ámbito tan sensible como é o da inclusión social. Tamén é certo que o Concello de Santiago mantén xa unha relación fluida e permanente de moitos anos
co tecido asociativo e coas entidades sociais a través dos servizos municipais en primeiro lugar, pero tamén das convocatorias de subvencións, dos programas de colaboración e dos distintos mecanismos de coordinación existentes. Ademais, moitas destas entidades, tamén xa se dixo, participan activamente noutros órganos de participación municipal, como o Consello Municipal de Persoas Maiores ou o Consello de Saúde, non? Por tanto, esta é unha idea novidosa, a creación dun Consello Municipal de Inclusión Social, digo unha idea novidosa no Concello de Santiago, porque existe en moitos concellos galegos e españoles en xerais. É unha idea nova, pero sí que ten algún precedente. Eu querería recordar que o proxecto do Plan Integral de Atención ás Persoas en Situación de Senfogarismo elaborado no ano 2018, que non chegou a ser aprobado, recollía a necesidade de fortalecer os mecanismos de coordinación entre as administracións e as entidades sociais. Entre as súas propostas figuraba unha proposta concreta que era a creación dunha, non se chamaba Consello, chamábase Comisión Local de Coordinación integrada polo Concello de Santiago, a Xunta de Galicia e as organizacións do terceiro sector, precisamente co obxecto de mellorar a eficacia da rede de atención e favorecer o intercambio de información e impulsar actuacións conxuntas, non? Este documento, obviamente, é o antecedente do actual plan de abordaxe do senfogarismo. Nos valoramos positivamente a existencia dun foro de participación e debate no que se poidan compartir experiencias, identificar necesidades emerxentes e formular propostas que contribúan a mellorar as políticas municipais de inclusión social. Eso sí, tamén se dixo, sempre que se configure como un órgano útil e operativo, evitando duplicidades con outros espazos de participación xa existentes. Nese sentido, nós imos apoiar esta proposta, tendo en conta, como decía tamén, que hai moitos concellos da nosa contorno, o Concello da Coruña, por exemplo, pero outros moitos que xa ten creados consellos locais de inclusión social, así denominados, ademais, como espazos de participación, debate e traballo en rede coas entidades do sector. Grazas, señor Guinarte. Pasamos á quenda de réplicas, señora Otero, cando queira. Gracias ao Partido Socialista por o apoio a esta moción. Non podemos esquecer que a inclusión social é un dos piares fundamentais da nosa sociedade actual, pois é unha inclusión que precisa un traballo conxunto en continuo, posto que non estamos a falar dun concepto teórico, non falamos dun ideal, un concepto idealista. A inclusión social beneficia a toda a sociedade, garante a igualdade de oportunidades, reduce a pobreza e a exclusión, fortaleza a convivencia, en definitiva, enriquécenos como sociedade. Moitas gracias. Señora Álvarez, non sei se quere intervir, non? Ten, señora Rozas, 1 minuto 40 segundos. Eu creo que ninguén que estamos aquí representados e ninguén dos que falamos nesta intervención poñemos en cuestión a importancia das políticas públicas de inclusión social. Vaya iso por diante. O que estamos a falar é cal é o modo, cal é a mellor metodoloxía nestes momentos para vehiculizar esas propostas de inclusión social, se é un novo Consello de Participación de Inclusión Social, se é a utilización de outros consellos que xa existen, que por certo non existen en outras cidades que sí que teñen o Consello de Participación de Inclusión Social, ou se son pois outros mecanismos como poden ser mesas ou coordinacións coas entidades do terceiro sector. Esa proposta que falaba o señor Sindo Guinarte do plan que non se chegou a aprobar, pero que se que había un borrador moi riguroso
o feito do desenfogarismo, onde se incluía esa proposta continúa estando no plan de desenfogarismo aprobado en xaneiro deste ano por este goberno, na Xunta de Goberno, porque, bueno, pois bebe e a súa orixen é elaborado pois no mandato de Compostela Aberta, pero non é un consello de participación o que está contemplado, senón unha mesa de desenfogarismo na que estean representadas as diferentes entidades do terceiro sector que efectivamente traballan no seu día a día coas persoas sen fogar, e así está falado precisamente con esas entidades de que ese é o mellor formato. Nos vámonos a abster, pero insistindo en que facemos unha aposta pola inclusión social e tamén, como non podía ser de outra forma, pola participación. Señor Guinarte, tamén pois pasamos a votación, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para a creación do Consello Municipal de Inclusión Social. Votos a favor, grupos municipais, Partido Popular e Socialista. Votos en contra, non hai. Abstencións, grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e concelleiras e concelleiro non adscrito. Apróbase a moción. A seguinte moción é presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE para o acondicionamento das pistas de tenis de Rodríguez de Biguri. Señora Abal, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bueno, pois traemos hoxe a este pleno unha moción pois para reclamar o acondicionamento das pistas de tenis municipais de Rodríguez de Biguri. Falamos dunha instalación que se atopa nun estado moi deficiente, que maila iso sigue sendo utilizada polas veciñas e veciños porque apenas existen alternativas públicas para practicar tenis en Santiago. Na cidade hai unha clara falta de pistas públicas disponibles. As instalacións de SAR e da Universidade están moi demandadas e as pistas de Rodríguez de Biguri, que deberían de ser unha opción para a cidadanía, están prácticamente inutilizables. Actualmente hai un cartel que proíbe o acceso polo risco existente, pero a xente sigue entrando para xogar e isto demostra que hai unha demanda e que tamén é necesario actuar canto antes pois para evitar accidentes. Xa sabemos que a comezos do ano 2023 aprobouse en Xunta de Goberno Local un proxecto para o acondicionamento das pistas de tenis de Rodríguez de Biguri, estruturado en dúas fases, mais só se chegou a actuar parcialmente nunha delas que presenta pois unha superficie irregular con fochancas gretas e restos do encofrado de madeira da pista. As outras dúas pistas amosan un estado de abandono total, cunha superficie desnivelada, con malas ervas, sen redes e sin iluminación. A segunda fase do proxecto, que contaba cun orzamento base de licitación de máis de 168.000 euros, nunca chegou a ser licitada, quedando paralizada a recuperación integral destas instalacións deportivas. Esta situación, como sabemos, pois está a afectar aos clubs da cidade. Sen ir máis lonxe, o Club de Tenis Camiño Estelae ten que desplazarse fora de Santiago para poder adestrar. Non parece razoable que un club compostelán teña que marchar a outros concellos por falta de instalacións na propia cidade. Tamén solicitan, ademais, que no marco do acondicionamento integral das pistas de tenis se estude a posibilidade de instalar unha coberta total ou parcial sobre as mesmas, que permitiría, pois, garantir a práctica deportiva durante todo o ano con independencia das condicións meteorolóxicas e facilitaría a organización de torneos deportivos de tenis, competicións federadas e actividades de promoción do deporte de base. Por todos estes motivos, pois, propoñemos ao Pleno Municipal pois a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, que instar ao Goberno local a impulsar o acondicionamento das 3 pistas de tenis deportivas de Rodríguez de Biguri e da súa contorna, tomando como base o proxecto do ano 2023, pero incorporando as actualizacións técnicas, funcionais e orzamentarias que resulten necesarias, de maneira que a intervención sexa compatible cunha futura cubrición total ou parcial das instalacións. En segundo lugar, tamén instamos ao Goberno local a elaborar un estudo técnico e económico para garantizar a viabilidade da instalación dunha coberta total ou parcial sobre as pistas deportivas, co obxecto de favorecer a práctica deportiva durante todo o ano e garantir un mellor aproveitamento destas instalacións pola veciñanza, clubs e entidades e usuarias. E, por último, no caso de que non existan recursos municipais suficientes para acometer tanto o acondicionamento das pistas como a súa cubrición total ou parcial, pois instar ao Goberno local a elaborar e actualizar toda a documentación técnica e económica necesaria pois para concorrer ás axudas doutras administracións públicas. Grazas. Tempo para o señor Muiños. Sí, cando queira.
moi breve. Penso que esta moción xa o Partido Popular, non igual, pero non sei se a través del señor José Ramón de la Fuente, non sei el plazo, porque a lo mejor ya non nos contesta según esos artículos a los que hizo referencia a concelleira anteriormente. Non sei se podrá ser contestada por esta moción, pero sí que me acuerdo que non sei se a través de una moción, una proposición, pues fue aquí presentada y fue aquí aprobada, lo que demuestra pues ese desleixo, ¿no? Por realmente pues hacer caso a los acuerdos adoptados en este foro. Estamos completamente de acuerdo, todo lo que sea, y si así lo hicimos en nuestro grupo, siempre que sea tanto mejoras en las zonas de instalaciones deportivas, como así también todas las mejoras que puedan ser a los vecinos y vecinas, siempre se va a contar con nuestro apoyo. Y esto, sobre todo eso. Y también me preocupa otra cosa, que se estaba comentando aquí en la proposición, que hay un cartel donde pone que está prohibido la utilización de ellas, y sin embargo se siguen utilizando. Si ocurre algo, ¿de quién es responsabilidad? De la persona que realmente está ahí. Por eso esas cosas o realmente se cierran, y se cierran de verdad, para que no puedan ser utilizadas, no vaya a ser que haya un accidente y después nos estemos todos lamentando. Gracias. Grazas, señor Muiños. Ten a palabra a señora Lueiro. Ben, pois sí que vou contestar, porque a moción do señor do concelleiro do PP era o 2024, e ademais falamos de preguntas, non de moción, señor Gonzalo Muiños. Debería saber o regulamento mellor que a mí. Ben, pois somos conscientes da necesidade de mellora de instalacións existentes e construción de novas para a práctica deportiva no noso concello, así como de que os recursos destinados non cobren, como noutras áreas, o déficit de investimentos de mandatos anteriores, nin satisfán expectativas de moita parte da veciñanza. Que as pistas de Rodríguez de Biguri están nun estado grave de deterioración, coincidimos todos e todas, non podemos negar o evidente, nin eludir ninguna responsabilidade, mas compre botar a vista atrás e non perder a perspectiva. Nese pleno xa se debateu, neste mandato, ainda que hai tempo, unha iniciativa sobre o ranxo das pistas de Rodríguez de Biguri, e hoxe teño que dicir case o mesmo que dixen daquela. A actuación de acondicionamento das pistas deportivas foi concibida desde o Departamento de Deportes como unha intervención integral, mas ante a chegada das eleccións municipais do 2023, o equipo de goberno, o PSOE, decidiu dividilo en dúas fases para ter acondicionada unha pista o antes posible. Esta obra, executada en período electoral, como ben saben, desenvolveuse para acondicionar unha das pistas, sen reserva de orzamento para acometer a totalidade do proxecto, que inclúe non só a actuación no cambio do pavimento, tamén nos peches, na instalación da iluminación das pistas e no acondicionamento da contorna. Para nós foi e é un compromiso acondicionar as pistas deportivas de Rodríguez de Biguri, que desexamos sexan utilizadas por moitísimas persoas, non só por un club. Non foi posible neste tempo porque foron xurdindo necesidades noutras instalacións as que tivemos que facer fronte, inundacións, roturas. Nestes momentos, a posta a punto para os xogos do Eixo, as instalacións son antigas e non podemos deixalas caer. Gobernar e tomar decisións, e neste caso, a prioridade é a seguridade dos e das usuarias, e arranxar aquilo que afecte a un número maior de persoas. Algúns dos temas reflectidos na exposición de motivos, xa os temos falado co Club Camiño Estela, co que nos reunimos en varias ocasións e cos que se colaborou dentro do departamento cando así foi requerido. Pois para a organización de torneos tratamos de proporcionarlle a instalación ao club que o solicita. Se nos centramos nos acordos da moción, nos últimos tempos estivemos consultando opcións, mas hai cuestións que non podo, por prudencia, facer públicas polo momento. Aínda que espero que si sexa o antes posible. E respecto do punto terceiro, saben vostedes cales son os recursos municipais. Das axudas de outras administracións xa non me vou nin pronunciar. Mais nada polo momento. Señor de la Fuente, supoño, ou... Sí, cando queira. Repito. Boas tardes a todos de novo. Efectivamente, xa vexo que o señor Muiños sigue en redes sociales as publicacións que facemos ao Partido Popular. A moción fala dunha realidade evidente, o estado lamentable das pistas de tenis de Rodríguez de Biguri e a necesidade urxente de recuperalas para o uso da veciñanza e de clubes deportivos da cidade. Estamos, como xa se dixo aquí, ante as únicas pistas municipais de acceso libre para a práctica do tenis, e o seu deterioro é incompatible cun servicio público de calidade. Casi podemos decir que agora mesmo é incompatible cun servizo. Coñecemos ben
efectivamente, xa se mencionou aquí, o estado das pistas, porque tivemos oportunidade de debatir unha moción no pleno de xuño de 2024, unha moción do Partido Popular sobre esta mesma cuestión na que efectivamente denunciábamos o estado das pistas e a deplorable execución dunha primeira fase, como acaba de denunciar a señora Alueiro, que a día de hoxe, denunciábamos entonces, e a día de hoxe sigue sin reparar. Sabemos ademais que o BNG coñece esta realidade porque hai algún rogo xa no mandato anterior presentado pola propia alcaldesa poñendo de manifesto o deterioro destas pistas de tenis. Primeira fase de dúas esbozada, todo hai que dicilo, xa anunciou a Concelleira de Deportes polo goberno do Partido Socialista. Cutre foi o PSOE planteando esa lamentable intervención, hai que dicilo, e cutre foi o BNG aceptándoa sin máis e executándoa sin tomarse a molestia de revisala e analizar a conveniencia de facer as cousas mellor. Un BNG sin proxecto para o deporte na cidade, xa o temos dito en máis dunha ocasión, non quixo, ou quizás non puido, ou quizás a Concellería de Deportes non ten no goberno o peso necesario para sacar adiante un proxecto ou unha intervención máis potente, se conformou cunha intervención cutre cara. E digo cara porque a pesar de que foron 50.000 euros, foron 50.000 euros tirados ao lixo, porque hoxe a pista supostamente reparada é todavía máis perigosa que as que non se fixo ninguna intervención. Denunciamos varias veces no pleno o estado das pistas por perigoso para a práctica deportiva, denuncia que obtivo como única resposta por parte do goberno poñer aos poucos días de denuncialo un carteliño advertindo de que as pistas estaban fora de servicio. Non está prohibido o acceso, están fora de servicio. E claro, a pregunta é inevitable: se non están en uso, por que non se pechan? Ou mellor, se non están en uso porque non se poden usar, por que non priorizan en orzamentos a súa urxente reparación? Estamos falando de 300 e pico mil, 400.000 euros. Segundo o informe de xaneiro de 2023 do Servicio de Proxectos e Obras, as pistas de tenis presentan mal estado de conservación, unha deficiente planimetría, peches e redes en mal estado, unha iluminación insuficiente e é, en xeral, necesario mellorar a accesibilidade. Desde entón, as cousas siguen exactamente igual. E desde xuño de 2024, a única intervención feita nas pistas foi poñer o mencionado carteliño: pista deportiva fora de servicio. Desculpen as molestias. Sentímolo moito, pero non podemos aceptar as disculpas, porque as pistas non apareceron de un día para outro nese estado, ou non apareceron así por culpa dun accidente ou dun fenómeno meteorolóxico imprevisible. Están así por un abandono continuo e prolongado no tempo, por unha falta evidente de mantemento desas instalacións deportivas e polo evidente falta de interese en arranxalas. Esa responsabilidade corresponde hoxe, despois de 3 anos gobernando, ao BNG. É inevitable. 3 anos tivo para executar unha reparación necesaria, urxente e diagnosticada polos servicios municipais, e o único que fixo foi poñer un carteliño e pedir disculpas. 3 anos despois, a primeira fase quedou executada deficientemente e a segunda nin siquiera chegou a licitarse, a pesar de que en aquela moción da que falamos xa anteriormente, a propia concelleira manifestou o seu interese ou o seu propósito de facer algún tipo de intervención. Isto non é unha falta de diagnosi, é unha falta de xestión, ou simplemente falta de interese en que esa instalación estea operativa. O Partido Popular denunciamos hai 2 anos... Leva consumido bastante tempo, non acabou aínda, pero da segunda intervención. Estou na segunda xa. Sí. Canto levo da segunda? Canto me queda? Vaya por Dios. Bueno, pois acabo e xa me como a segunda intervención. Si me permite, si nos permite a propoñente, collemos esta moción con cariño, incluso vamos a facer como si fora idea nosa e vamos a apoiala, porque creemos que os composteláns merecen unhas pistas de tenis en condicións
e merecen que a práctica deportiva sexa unha prioridade. Pero tamén queremos deixar claro que esta situación non é consecuencia de falta de recursos, o Concello presume de que lle sobran cartos, é consecuencia directa de falta de xestión e de ausencia dun proxecto serio para o deporte por parte do BNG. O que fai falta é menos propaganda, menos política de titulares, menos o indisimulado intento de apropiarse dos éxitos deportivos que perteñecen en exclusiva a deportistas afeccionados e directivas. Remato o tempo. E cumplir compromisos. Votaremos a favor da moción. Señora Aval, gracias, alcaldesa. Bueno, agradezco os votos a favor de esta moción. Con cariño tamén lle digo ao señor de la Fuente que esta moción é lixeiramente diferente a que vostedes propoñen, porque ademais de o necesario e inevitable arranxo que hai que facer das pistas de tenis de Rodríguez de Biguri, e este goberno tuvo tempo de sobra de executalas, de facer esas melloras, levan máis de 3 anos gobernando, e se a primeira fase esa obra se executou mal, pois haberá que executala ben, porque a veces pasan esas cousas na administración. Propoñemos unha cuestión a maiores, ou por decirlo así, dúas cuestións a maiores. Propoñemos que se analice a cubrición total ou parcial das pistas, porque é posible. Temos o exemplo recente no Concello de Lugo, no ano 2021, que se cubriron 2 pistas deportivas do complexo deportivo de Frixa, en torno a 300.000 euros. Non é un importe excesivamente descabellado, é posible, é viable. E despois tamén, ademais do que propoñemos, porque sí, somos conscientes que os recursos do Concello son limitados a pesar da capacidade imaginativa do Concello de Santiago para xerar ingresos, porque incluso, pues, bueno, xa sabemos agora que os 700.000 euros estos dos aparcadoiros municipais pois non van a chegar directamente ao orzamento municipal, pero bueno, sabemos desa capacidade que teñen para xerar ingresos, pero somos conscientes das limitacións, pero tamén somos conscientes de que hai axudas públicas, hai axudas, e en consecuencia hai que estar preparado, e como estar preparado? Pois bueno, un bo paso sería pois elaborar dunha vez por todas o plan director de instalacións e de infraestructuras deportivas. Esa é a clave para saber o que temos, como temos, o rendemento que temos e as necesidades que temos. Unha desas necesidades, evidentemente, son as pistas de tenis de Rodríguez de Biguri, porque sin planificación, pois é difícil tomar decisións e o que máis importante é difícil estar preparados cando esas axudas xorden, porque hai que estar preparados coa documentación preparada precisamente para absorber todas esas axudas que existen e que son tan necesarias para mellorar as instalacións deportivas da nosa cidade. Señor Muiños. Sí, muy breve, porque añadir más así en esta moción ya es, como quien dice, pues imposible. Sí que me preocupa el tema de la seguridad, y lo digo muy seriamente, que realmente solamente esté eso con un cartelillo, lo digo por lo que pueda pasar. La ley de Murphy a veces funciona, entonces basta que estemos hablando hoy de estos temas, de que si ocurre un accidente, de quién es responsabilidad. Después, a lo mejor, a quién se dictamina la responsabilidad por no tener una instalación municipal debidamente cerrada, a lo mejor es muy fácil aquí decir, no, es responsable del que la esté usando, por tener solamente un cartel fuera de uso, pero que realmente la instalación no esté bien cerrada para que realmente no se pueda acceder, es lo que más me preocupa. Después, en lo que es el contenido de la moción, totalmente de acuerdo que no deja de ser una mejora, una instalación deportiva. Gracias. Gracias, señora Alueiro. Pois que as pistas de Rodríguez de Biguri estean no estado en que están, eu xa dixen na miña primeira intervención que non nego o evidente, nin boto balóns fora. Tamén insisto en que nós estamos consultando opcións, mas de momento non podo, por prudencia, decir o que estamos negociando. De todos os xeitos, xa digo, non é nin falta de interese, nin falta de xestión, nin falta de planificación, nin falta de proxecto. As pistas de Rodríguez de Biguri, nós levamos 3 anos gobernando, as pistas de Rodríguez de Biguri levan máis de 3 anos en mal estado. Nós non renunciamos á nova construción sen deixar de manter o que temos, e lembro aos señores do PSOE que revisando peticións súas no que levamos de mandato e de acordos para apoios puntuais deste goberno, nunca se lembraron dunhas pistas nin dun proxecto que nin a medias deixaron. E o noso voto vai ser a abstención, e non porque non esteñamos de acordo con arranxar as pistas de Rodríguez de Biguri. Moitas grazas.
Pasamos á votación, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE para o acondicionamento das pistas de tenis de Rodríguez de Viguri. Votos a favor, grupos municipais, socialistas, popular e concelleiras e concelleiro non escrito. Votos en contra, non hai. Abstencións. Grupos municipais, BNG e Compostela Aberta. Apróbase a moción. Pois coa retirada do Grupo Municipal do Partido Popular da última moción que será debatida no pleno ordinario do mes de xullo, rematamos esta sesión.